Moi boas tardes a todos e a todas. Damos comenzo da convocatoria e a sesión plenaria ordinaria con data 19 de setembro do 2019, sendo as 20 horas do Auditorio Lois Tobío. Ca seguinte orden do día. Punto número 1, aprobación da acta anterior da sesión 9-2019. Sí. Era para preguntar por que non está a efigie do Rei, porque según o Real Decreto 2568 de 1986, no artículo 85.2 pon que en lugar preferente del salón de sesiones estará colocada la efigie de Su Majestad el Rey. Entonces... Sí, vale, recollida a cuestión de orden, moitas gracias. Votos a prol da acta. Queda aprobada. Punto número 2, renuncia acta de conselleiro de Simón Domínguez González. Damos conta, simplemente non hai votación este punto da súa renuncia. Pedímoslle que abandone a sesión plenaria, señor concelleiro. Se me permite, alcalde, me quería decir unhas palabras. Sí, ten a palabra, sin problema. Gracias, alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Quería agradecer en primer lugar ao meu grupo político pola confianza depositada na miña persona. Tamén quería agradecer aos veciños e veciñas de Gondomar polo apoio prestado antes do 26 de maio e despois do 26 de maio. E para finalizar, tamén comentar que foi un placer e un honor participar nesta corporación municipal. Para min é unha satisfacción e os desexo sorte a todos polo ben de Gondomar, xa que Gondomar somos todos. Gracias. Gracias. Pasamos ao punto número 3, expediente 1544 do 2019, contratación do servicio de axuda do fogar. Teñen aí a proposta de alcaldía, como saben, con informes técnicos favorable, informe do 13 do 9 do 2019, informe de secretaría, e o informe de intervención da mesma data. Os dous son... Sí? Sí, perdón. Gracias, Simón. Perdón, me había visto. Gracias. Como lles decía, a proposta da alcaldía axuda o contrato de servicio de axuda ao fogar, un contrato de 2 anos prorrogable por un ano máis, os informes favorables dos servicios xurídicos de secretaría e de intervención municipal, por unha cuantía determinada que aparece do propio contrato, como poden ver, un importe de 1.227.929 euros. E se queren paso a leer brevemente a proposta, que versa da seguinte maneira. Punto número 1 é único: aprobar o expediente para o contrato de servicio de axuda ao fogar, axudicar por procedimento aberto con pluralidade de criterios de axudicación, mediante a aprobación dos pregos de cláusulas administrativas e de prescripcións técnicas que rexerán a contratación e a aprobación do gasto, que ascende a cantidade de 1.298.671 euros con 66 céntimos, IVA incluído, 4%, e, segundo e último, dispor a apertura do procedimento aberto mediante a publicación do correspondente anuncio do perfil de contratante do DEU e nos boletíns oficiais pertinentes para a presentación de ofertas. Isto que recolle
a proposta. Aí non paso a ler máis documentación, os informes teñenos vostedes a súa disposición do expediente, e se non hai algunha ou ningunha intervención ao respecto. Sí, ten a palabra a señora Rodríguez. Así está aberto ahora? Sí. Ben, quería pido a palabra, grazas por concederme, para facer unhas consideracións ao respecto desta contratación. Me vou a centrar basicamente no valor da hora de servicio, que está fixado en 12,70 euros e que está moi por debaixo do custe real de unha hora. Non podemos, logo, non vamos a poder exixir as normas e condicións en materia laboral tal como se recolle na cláusula 31 do prego, na sección terceira, obrigas laborais, sociais e de transparencia, cando o prezo que propomos de saída non cubre os mínimos legais. Está para a correcta valoración do prezo real dunha hora de servicio de axuda no fogar. Eu fixen aquí unha pequena táboa na que se contemplan desde o prezo hora bruto por convenio, que están 8,40, máis poñendo un custe empresarial, unha serie de parámetros que hai que ter en conta: asentismo, roupa, coordinación, gastos de administración, kilometraxe, tempo entre servicios, que se estima aquí en 7,5 minutos. Daría unha estimación de valor dunha hora normal de 14,55 euros, que evidentemente xa está por riba do prezo que se contempla nesta proposta. Entón, non está incluído nesta cálculo que se fixo pola nosa parte nin o custe estrutural da empresa, nin o beneficio empresarial, nin o prezo dos servicios complementarios que se ofertan, etc. Concluímos, polo tanto, que non podemos aprobar unha oferta que non valora con mínimo rigor o traballo de coidados que neste caso realizan as traballadoras, todas mulleres, sobre as que cae, como é habitual, o peso do estado do benestar. Eso en canto ao que vai a ser a percepción que as mulleres que prestan ese servicio van a ter. Entre toda a documentación hai un documento, por exemplo, que é máis ou menos os prezos que hai nos concellos próximos, limítrofes, pero bueno, se puxeron algúns que están por riba, que non sei por que non nos temos que parecer máis a ese, e se deixaron outros que están moi por riba, como por exemplo pode estar o Concello de Porriño, que neste momento xa está en, creo recordar, 17 euros a hora. Entón, obviamente, se o prezo xa está por debaixo do que dice incluso o convenio, pois evidentemente, se logo hai que quitar o beneficio empresarial e outros custes, pois donde vai a residir a retirada por riba van a ter as horas, as mulleres, que son todas mulleres as que están neste momento, pode haber homes, pero neste caso son todas mulleres, do servicio de axuda no fogar, van a ver reducido o seu salario porque a empresa non vai perder, co cal quen vai perder son as mulleres que traballan, non? E ademais, logo incluso o propio proposta de contrato di que se poden incluir, incluso se pode baixar, ou incluso no mesmo precio se podría ofertar outros servicios tipo podoloxía ou outro tipo de axudas, pero obviamente se a empresa mete máis servicios terá que reducir de algún sitio e volver a salir do salario das traballadoras e da súa inestabilidade. Entón, o que creemos é que o prezo debería ser maior, o sea, debe estar mellor valorada ahora para que laboralmente e tamén para que non repercuta, obviamente, no servicio prestado ás persoas usuarias. E logo, outros factores que tamén estaría ben incluir na valoración de ofertas, tanto as persoas usuarias como as traballadoras teñen un alto risco psicosocial e por eso deberían, dende a administración, teríamos que promover a maior profesionalización do sector e unha correcta vixianza da saúde das traballadoras e usuarias, tendo en conta factores como os que a seguir nomearei, que sen supor incrementos no prezo do servicio supoñen unha mellora considerable da súa calidade, que serían horas de formación ofrecidas ás traballadoras, plan de prevención de riscos aceitado ás condicións dos diferentes servicios, existencia dun regulamento de réxime interno, manual de apoio para os profesionais e ofrecemento de materiais de traballo, protocolo definido de procedemento de coordinación, protocolo de reclamación, seguimento e enquisas e de relación co Concello, protocolo de actuación en situacións de urxencia e incidencias e, por último, e este que é moi importante, protocolo de actuación en situacións de acoso que tamén se dan neste tipo de traballos que fundamentalmente fan mulleres. Grazas. Gracias.
Algúnha intervención? Ninguna. Sometemos a votación este punto. Votos en contra? Abstencións? Votos a prol? Queda aprobado este punto. Pasamos ao punto número 5. Expediente 1934-2019, recurso contra a creación do grupo mixto. Bueno, como ven aí aparece da proposta de alcaldía, atendendo aos criterios normativos da lei electoral, se crea un grupo mixto donde se engloba o BNG e a Ciudadanos, seguindo as directrices e as indicacións xurídicas do informe do secretario municipal, que tamén obra do expediente, e a cal se fai referencia da proposta de alcaldía, que non é outro que, unha vez valoradas as alegacións presentadas por o BNG para non ser incluído do grupo mixto e formar parte como grupo independiente por as siglas as que se presenta, o resultado deste informe xurídico da Secretaría Municipal é elevar a este pleno da Corporación unha proposta desestimatoria das alegacións e, polo tanto, crear e deixar constituído a tal efecto o grupo mixto cos partidos antes indicados. Polo tanto, a proposta de alcaldía é desestimar o recurso interposto con data do 22 de xullo do 2019 por dona Manuela Rodríguez Pumar. Algúnha intervención? Sí. Sí, ten a palabra, señora Rodríguez. Ben, bueno... Sí, ahora, perdón. Bueno, eu xa quero volver a facer constar que pola nosa parte, pola miña parte como representante do BNG, non se presentou ningún recurso en contra da constitución do grupo mixto ni ningún outro grupo. Nos o que presentamos un recurso ou un escrito solicitando a constitución do grupo municipal do BNG, non que se nos incluíra nese grupo, pero non temos ningún inconveniente en que se cree. Eso para empezar. E logo, como xa creo que se adiantara algo no pleno pasado e decir que bueno, que sabemos que se pode constituir grupos independentes, tanto no caso de Gondomar podría haber outros dous grupos formados que serían o do BNG e o de Ciudadanos. Esa situación xa se ten dado neste concello en grupos nos que só hai un concelleiro, porque a razón pola que entendo que non se nos permite facer grupo propio porque non temos un mínimo de 2 concelleiros en cada unha das formacións. Pero, en todo caso, hai antecedentes neste propio Concello de constitución de grupos con nome do agrupación pola que se presentaron anteriormente a esta legislatura, e hai outros nos concellos limítrofes, sin ir máis lonxe, pois houbo nos 4 anos anteriores no Concello de Nigrán, sin ningún problema, e hai no Mos, neste momento, hai diversos lugares nos que están constituídos grupos municipais con menos de 2 concelleiros, e iso non é para nada, ou non se considera para nada ilegal. En todo caso, era potestade ou é potestade do presidente, do alcalde presidente da corporación decidir ou otorgar que puidera facerse. De feito, se houbera empezado así, se houbera empezado esta legislatura constituindo os grupos sin ningún tipo sin máis comentario, non houbera tido ningún problema, estarían constituídos e agora estaríamos falando de outra cousa, pero non se fixo así. Bueno, pediu un informe de secretaría e o secretario estima, baixo o seu criterio, a interpretación que fai das leis que existen é que non se pode constituir, igual que outros secretarios de outros concellos pois consideran que sí, co cal digamos que é opinable e, por tanto, si se pode facer nos casos pois tamén se podría facer neste e non entraría en unha gran ilegalidade, entendo, pero bueno, eso é consideración do informe. En todo caso, el traslada esa decisión a este pleno e o que se vai votar é se se está de acordo co informe de non permitir que se constitúan os grupos,
diferenciados e non facer o grupo mixto, ou se se permite, e hasta a día de hoxe hai a posibilidade, aquí mesmo, antes da votación deste punto, de cambiar esa situación se se quere. Eu non entendo, tendo o goberno maioría absoluta como ten, sendo os grupos que nos engloban dentro do grupo mixto, grupos de unha soa persoa, que problema pode haber en que se constitúan, porque o goberno non vai a ter moito problema, esteamos nun lado ou noutro, vai a ser o mesmo, e entón parece que hai interese por parte da presidencia da alcaldía deste concello en ocultar as siglas de outras agrupacións políticas baixo unha denominación que é grupo mixto, para darlle menos visibilidade. Por tanto, se está minusvalorando a importancia que poden ter esos grupos políticos como representación daquelas persoas que lle deron os seus votos para estar aquí. E, por outro lado, formar parte do grupo mixto tampouco é que non queiramos formar parte del por unha cuestión de capricho, sino que formar parte do grupo mixto impide que poidamos participar en todos os órganos de información e decisión de todos os temas que se poden traer aquí ao pleno no período previo ao pleno, por exemplo, como son as comisións informativas, as que só pode ir unha das dúas persoas, como se fóramos un grupo homogéneo, como se fóramos o grupo do Partido Popular, ou do PSOE, ou de Manifesto Miñor. Nos, o grupo mixto, hai unha persoa que é de Ciudadanos e outra persoa que é do BNG. Eu creo que todo o mundo que está hoxe aquí perfectamente sabe cales son as diferencias. Unha das organizacións se sitúa na dereita e outra das organizacións se sitúa claramente á esquerda. Por tanto, é difícil que se poida representar a un grupo en organismos donde se toma coñecemento dos temas que logo se veñen a tratar aquí, como por exemplo, digo, nas comisións informativas, sin poder estar neses debates plenamente e con todas as garantías. Ademais de que eso poida, non sei, porque me pareceu intuir no debate previo a este pleno na comisión informativa na que se falou deste tema, que poderíamos incluso ver reducido o tempo de intervención por parte dos dous componentes do grupo mixto nos distintos temas que se van a tratar no pleno. Por esa razón, entendo que debería permitirse que existiran os dos grupos por separado. Creo que non molestaría a ninguén. Algúna das obxeccións que se puñan era que se vamos os dous á comisión informativa terían que pagar os dous. Iso xa o temos manifestado tanto por parte do Concello de Ciudadanos como por min, que non sería o problema. Non se trata de cobrar, se trata de representar dignamente as persoas as que representamos e que somos dignos representantes independientemente, igual que os demais, digo, independientemente do número de concelleiros que obtivéramos. Nada máis, moitas grazas. E, bueno, nada, que pediría á corporación que reconsiderase e que votaran, en este caso, en contra do como se chama? Do recurso, do voto que piden en contra da constitución dos grupos por separado. Grazas. Grazas. Sí, señor Gómez, ten a palabra. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, vou a falar porque a mí, en este caso, tamén me toca, non? Vamos a ver, como, bueno, o outro día adiantei, eu tamén non estou en contra do grupo mixto de ningún grupo, pero en este caso me miro obrigado a estar en contra deste grupo mixto desta forma, non? Eu creo que aquí a compañeira de corporación, Manuela, creo que se explicou, tampouco nos vamos a enrollar demasiado, ¿no? Aquí se intenta meter nun grupo, se dá o nombre de grupo mixto, en este caso, dous grupos políticos totalmente distintos, ¿no? Con a tipoloxía totalmente distinta. Polo cal, é compartir, en este caso, pois ir a unha comisión ir a outra comisión outro, onde nos van a sesgar un montón de información e de debate e de todo. Non estamos aquí, vamos a ver, eu, pois, bueno, claro, non tuve unhos votos que tuvo vostede, señor alcalde, unha barbaridade enorme, pero, bueno, casi 700 personas de Gondomar me votaron para que este aí e os defenda. Non quero, o aclarei o outro día, acaba de aclarar aquí Manuela, non é para cobrar. A min quíteme todo, como se non me quero pagar nin comisións, nin plenos, nin nada. A política se ven para traballar, non para cobrar. A min quíteme sueldo ou quíteme se fai falta a vida, pero non a palabra. En este caso nos están quitando a palabra e a posibilidade de defender o pueblo de Gondomar e de loitar por el. Eu que quero é estar
da forma que me representa, co apoio que teño nas comisións, as comisións informativas, comisións pleno, comisións de Economía e Facenda, estar representado, simplemente eso. Non quero ninguna remuneración, que quede claro, que quede por encima. Polo cal non podo estar de acordo con este grupo. Vamos a ver, estes últimos 4 anos, 4 anos máis atrás, eu fui un concelleiro, en este caso, pois, era eu solo tamén. Eu representaba a Iniciativa por Gondomar naquele momento, fun os 4 anos o representante de Iniciativa por Gondomar, non hubo ningún problema. 4 anos antes, outra persona de aquí do Gondomar, Manolo Núñez, el solo tamén representante de, creo que era Move Gondomar, foi representante de Move Gondomar, representaba as siglas polas cales se presentou. Simplemente pedimos eso. Eu penso que non é problema. Primeiro, o da remuneración, que pode haber un informe en contra. Pois, como non pedimos remuneración, nin a compañera do BNG a pide, nin eu a pido tampouco, non hai ningún problema. Aínda que houbera remuneración, despois de tantas dedicacións exclusivas que cobran casi todos os 9, non os 9, pero 7 polo menos cobran, é un problema privar de defender o pueblo de Gondomar e os veciños de Gondomar a un grupo político ou a 2 grupos, cortarlle a mitad da información, deixalos a medias. Eu penso que non é lógico. Eu lle pido, por favor, que recapaciten e que nos dean a posibilidad de poder traballar por Gondomar, defender por Gondomar, que para iso estamos e para iso nos elixiu o pueblo. Eu, se non, en este caso, pois claro, teño que estar en contra. Non por nada, porque non me sinto representado, non podo desarrollar o que eu pretendí, polo que eu me presentei e polo apoio po que me elixiron os veciños de Gondomar, ou unha parte de veciños de Gondomar, case 700. De verdad, lle pido que recapaciten, e senón, pois, bueno, pois que votarei en contra, e me verei obrigado a votar en contra desto. Pois, moitas gracias, nada máis. A ver, que solo un segundiño. Digo que comparto tamén o que acaba de comentar, e bueno, que isto é cuestión de vontade política, non é cuestión de un informe de secretaría dicindo que, bueno, que non corresponde. É unha decisión política, e estaba nas mans do alcalde poder facelo, poder permitilo, ni siquiera ter que debatir o se isto podía ter pasado sin ninguna incidencia, e permitir que as minorías estén representadas co seu nome. Señora Rodríguez. Permitir que as minorías estén representadas. Xa tuvo turno da palabra, eso dixo. Solo un segundo, que non dicen, porque eso dá un maior sentido de democracia a esta corporación. Ir en contra da pluralidade non é democrático. Grazas, alcalde. Gracias. Mire, voulles a decir, sin prexuizo despois de que falen calquer dos que pida a palabra, mire, que vostedes dicen que queremos privarlle do turno da palabra a vostedes, e para nada, son un grupo mixto, están falando os dous, e hai un que vostedes a falou 2 veces e non hai ningún problema que siga falando. Eu non teño ningún problema. Vostede fala aquí de que é potestativo de que o alcalde decida se é grupo mixto ou non. Mire, non podo compartir esa teoría xurídica con vostedes, porque aquí hai unha cousa que está clara, hai un documento que é un informe do arquitecto municipal, da persoa, do habilitado nacional que ten, do secretario municipal, que é a persoa, ademais, que ten a potestade de velar pola legalidade do concello. Ben, cando hai un goberno que queda en funcións, a constitución dos voceiros, dos grupos políticos, das comisións, e todos se reparten según a representatividade obtida das urnas e das eleccións. E según ese criterio, cada partido político, dentro das súas competencias, nomea os portavoces e os representantes de ese partido dos órganos colexiados. E ese traballo todo o fai a Secretaría do Concello, non o fai o alcalde. E despois hai un pleno onde se nomea o alcalde e onde se nomea a estructura de goberno que vai a quedar fixada por 4 anos, salvo cambios ulteriores que tamén permite a lei electoral e a lei de bases, etc. Mire, isto non se trata de potestade política, se trata de que cando se constituyen todos os grupos e todas as comisións, o secretario municipal deste concello a vostedes lle dice que teñen que constituirse como grupo mixto porque non teñen 2 concelleiros. Ben? E a partir de aí, vostedes abren as vías e as canles de comunicación co secretario e presentan a documentación que consideran e interactúan libremente sin que o alcalde interfira para nada, faltaría máis, sobre este asunto.
E isto remata con un informe do secretario donde di, e donde lle di ao goberno, donde lle di ao alcalde, como se constituyen os grupos políticos desta corporación. E digo claramente que vostedes van ao grupo mixto. Unha vez que isto ven aquí como recurso, ven un informe donde se dice que se desestime esas alegacións, achegas, recursos, como queira chamarlle vostede, porque son contrarias a dereito según o parecer xurídico e técnico do secretario municipal. Dende logo, eu non vou a ser quen aquí, eu e o noso grupo, de contradecir ese informe xurídico que é clariño e votar en contra dele aquí. Cada un que faga o que queira. Vostede, eu non teño culpa, dende logo, ou a mellor sí, pero é unha culpa lexítima, que haya sacado a representación que sacou. Ni tampouco teño a culpa, señor Gómez, que haya sacado a representación que sacou. Sacou o que saíron das urnas. E iso se aplica coa norma da man. E non o aplico eu. O aplico o secretario municipal que está aquí presente. Está escoitando o que estamos falando. Por lo tanto, tamén, se teñen algunha dúda, podenlle facer. Podenlle facer que está aquí para eso. Que se haya fixeron varias veces. E nós o que vamos a facer é moi sencillo. Vamos a darlle a vostedes a posibilidad de seguir aportando documentación, sentencias, que darlle expedita a vía contenciosa administrativa. É un tema que vostedes teñen que, de alguna maneira, defender ante a administración, a composición da administración e o sistema xurídico establecido, non contra o alcalde. Así que non metan isto do plano da política, porque se quixeran metelo do plano da política e eu quixera entrar do plano da política, dende logo non evitaría o debate, entraría en el e defendería a miña postura. Pero non o vou a facer por esa razón, porque é un tema meramente xurídico e de legalidade entre os funcionarios que leva esa parte e que dice e que lle asesora o alcalde en este senso de como se fan as cousas. A mí me dá igual que vostede sea BNG, sea grupo mixto. Mire si nos dá igual, porque a todo isto tamén hai que decilo, que nós tuvemos xunta de voceiros e tuvemos comisións entre todos os partidos políticos onde isto xa se falou, non é nada novo, non ven este debate como un debate estéril e novo, xa falamos nós, e máis, e acordamos que vostedes debían decilo aquí, porque parece que dan a entender outra cousa, acordamos que ambos os dous van a estar das comisións económicas e das comisións informativas presentes e que nadie lle vai a quitar a palabra ni nadie lle vai a negar ningún tipo de documentación porque teñen acceso ao expediente. Simplemente acordamos, e digo, acordamos todos os ali presentes, todos, ambos os dous incluídos, que iban a vir ás comisións, que iban a estar presentes, que iban a participar as mesmas e que simplemente o que iban a facer é establecer unha quenda á hora de votar, como fixo da comisión pasada Manuel Gómez, que emitiu un voto e vostede non pudo emitir un voto, porque como grupo teñen un voto. O di a lei, non o digo eu, das comisións. Por lo tanto, votou Gómez e vostede non votou. E da seguinte comisión, según acordaron vostedes, ali estábamos todos. Estaba o señor Araúxo, estaba a señora Paula, digo eu, a mellor eu estaba a señora Rocío. Acordaron que da seguinte votará usted, cobrará usted, e Manolo Gómez participará como un máis, pero non pode emitir dous votos, porque o di a lei que vostedes como representación, como grupo, o que sexa, o do resultado das urnas, teñen un voto e teñen un representante da comisión, como ten tamén o Manifesto Miñor, que ten un, ou como ten dous o Partido Popular, ou como temos 5 nós. E esa distribución emana do resultado das eleccións municipais en aplicación da norma que hai e que regula isto. Por lo tanto, mire, eu non sei a que vimos con este tema, é algo tan sencillo como este debate e esta pelexa teñen que facela vostedes e planteala en outro sentido, non no debate político, é un debate de legalidade. É un debate de legalidade, poden chamarlle o que queiran, que podemos seguir falando desto. Si de min depende e en algún sitio aparece reflectido por parte do secretario de que é potestade do Concello ou do Goberno ou do alcalde que vostedes sexan grupos independientes, si en algún sitio aparece eso, por favor, mo subrayan e mo traen. E do minuto cero, vostedes son BNG e Ciudadáns. Se o teñen en algún sitio onde o poña, eu non teño ningún interese. É máis, e remato. Vostede hoxe vai a presentar aquí mocións en nombre do BNG.
E eu non lle dixen nada. As presentou por rexistro. Bueno, as presentou por rexistro. Bueno, pois non o sei, a mellor pudo ser que se cambiaron, pero tamén falamos, tamén que non, ao demais, ao final, mira, temos un aquí, co anagrama do BNG, bueno, sí, mire, por favor, déixeme falar. De todas formas, aquí pon María Manuela Rodríguez Pumar, con DNI, concelleira electa do BNG, o Aveiro do regulamento orgánico. Xa, me parece moi ben. Mire, vostede nadie lle vai a quitar a palabra de expresarse, de falar, pode vir aquí, pode ir a todos os sitios, porque eu a eso non lle teño medo. Si quere levar este tema a un tema de desgaste político e de achaques e reproches a este goberno, pode facelo. Está vostede do seu uso moral, pero non legal, de facelo. E se lle dan a razón, benvido sexa. O bo que ten a democracia e que as reglas non as facemos nós, as fan as maiorías e a soberanía popular. E isto é o que hai. Polo tanto, é moi sencillo. Nós vamos a manternos da tesitura de salvagardar, ademais, de alguna maneira, facer como noso, como non podía ser de outra maneira, o informe do secretario. Vamos a resolver este expediente desta maneira. Vostede continúe e siga dentro das vías da legalidade, pois facendo o que considere, e ojalá, de verdad, yo digo, lle den a razón. Señor Araúxo había pedido a palabra, ten a palabra. Gracias, alcalde, boas tardes. Ben, nós non vou abondar no debate que xa se deu aquí, pero si queríamos manifestar unha cuestión, non? Nos entendemos que por riba de calquera tipo de consideración legal, das que aquí se están apelando, que polo que se ve son opinables, debe primar a representación popular que temos os concelleiros e as concelleiras que aquí estamos, con todas as da lei, é dicir, con todas as prerrogativas que a democracia e a soberanía popular nos dan neste caso. Digo isto porque a veces hai acordos e hai boas vontades e hai acordos, pero cando chega a hora da verdad, seguro que o que vai primar vai ser esa legalidade que vostedes invocan na proposta do acordo, non? Efectivamente, en Gondomar houbo casos de grupos municipais con un só concelleiro, eso é evidente, e non pasou absolutamente nada. Entonces, nós non entendemos tamén por que agora se cambia eso e se trae isto aquí. O normal hubiera sido continuar como se continuou sempre en Gondomar, porque por encima, insisto, das consideracións de tipo legal, e volvo a insistir que son opinables, debe primar a representación popular saída das urnas. Cada un coa que teña, obviamente, pero todas son absolutamente respetables e legítimas. Ben, nos simplemente anunciar o noso voto. Si isto se mantén así, o mellor isto igual se pode dar unha volta máis, o mellor podese resolver, eu non sei se exploraron esa vía a través da modificación do regulamento orgánico do Concello, igual esa pode ser unha vía de anlle unha volta a este asunto e cambiálo aí, e o mellor resolvemos o problema. Nos, mentres eso non se cambia, dende logo, imos votar en contra da proposta que se trae aquí. Moitas grazas. Sí, remate, por favor. Quero aclarar algunhas cousas porque non se poden decir cousas que non son certas. Está aquí tamén o secretario, xa que esa persoa que digamos que é imparcial e que, por tanto, pode certificar o que digo, que en todo momento, na comisión informativa celebrada o martes de esta semana, a partir da 1:30, mantiven en todo momento que a decisión non estaba tomada, que vostedes estaban falando de como nos íbamos a organizar o concelleiro de Ciudadanos e a concelleira do BNG nese suposto grupo mixto, sin ter feito aínda este pleno, no que aínda está por ver que se vai votar. Bueno, parece ser que é evidente que o goberno vai votar o que vai votar e, por tanto, como ten maioría, vai salir ganando. Pero, en todo caso, hasta ese momento no que se vote, a decisión non está tomada. Entón, eu, en todo momento, nesa comisión informativa, me mantiven nesa posición de por que están falando de que vai a ocurrir eso, se aínda non se sabe se vai a ocurrir.
Ou é que xa estaba tomada a decisión antes de traela a este pleno? É dicir, xa estaban convencidos de que iban a gañar. Podía hoxe faltar alguén do goberno e os demais todos votar a favor e eu e máis Ciudadanos teríamos grupo propio. O sea, que non había que dar por suposto nada. Primeiro se den os debates nos organismos. Podíamos tervos convencido ao grupo de goberno. Podíamos ter convencido ao alcalde hoxe cos argumentos que hoxe se dan. Entón, hasta que se toman as decisións, non se fala dos futuribles, non se fala do que pode ocurrir. E iso foi o que pasou na comisión informativa, pero eu, e saben perfectamente, e o secretario pode acreditalo, en todo momento dicen que eu non acataba, en principio, nada do que supusera un grupo mixto, porque a decisión, según o seu propio informe, reside neste pleno e é o pleno quen ten que decidir. E, por tanto, hasta aí, eu non aceptei absolutamente nada de sino solo o que sí fixen para poder seguir a comisión informativa na que estábamos dúas persoas e que nese momento, porque fomos convocadas as dúas, e que nese momento nos dixeron que non, bueno, nos dixeron que non podíamos participar as dúas na votación polo menos e non cobrar por asistir a esa comisión, eu mesma retirei, dixen, eu vou facer que non estou, é dicir, vou a estar aquí se mo permiten, pero non vou a constar como asistente, vai a constar o compañeiro Manolo Gómez, pero así, para evitar aquela impasse que non sabía que facer e seguir para adiante coa comisión informativa, pero en ningún momento aceptei que fora parte xa del hasta que, obligada por este pleno, poida chegárselo. E logo, ademais diso, tamén dixo outra cousa, e que presento as mocións como Grupo Municipal do BNG, e non é certo. Eu presento as dúas, e ademais eu comentei así o señor secretario no seu despacho para ver que efectivamente non puderan ser rexeitadas, e tamén está aquí para decilo, e puxen Manuela Rodríguez Pumar con DNI tal, concellera electa polo BNG, porque eso é certo. A xente, cando me votou a min, votou unha papeleta que puña BNG. Entón, eso é certo, non me pode decir que non o sea. É obligado que teña que poñer grupo X. Se é así, que me fagan saber, porque eu tampouco sei, e que xa lle dicen que outro día na propia comisión que eu non nacín ensinada, e por tanto aquí é a primeira vez que estou e estou a aprender, e todo o que sea que non saiba, preguntareino. E logo, por outro lado, eu simplemente estou defendendo os intereses de unha organización política que está representada aquí a través de min e daquelas persoas que votaron por esta persona que lle fala. Entón, se vostede se considera desgastado políticamente, pois será problema seu. Eu non pretendía tal, eu solo defendo os meus intereses. Grazas. Gracias. Bueno, sometemos a votación entonces a desestimación do recurso interposto o 22 de xuño de 19 por quen anteriormente a min falaba. Votos en contra e para desestimar o recurso. Perdón. Bueno, perdón. Votos a favor para desestimar o recurso. Vale. Abstencións. Votos en contra, sí, en contra, a favor. En contra, perdón. Sí. Pode ser que haya pasado. É verdad. Isto é o que lle pasa a xente cando está... Bueno, pasamos ao segundo punto. O seguinte punto, número 5, expediente 2011 do 2019, salvo que alguén diga o contrario, traemos aquí unha declaración institucional para declarar a emerxencia climática do Concello de Gondomar en esta corporación, unha declaración que ao final emana da Alianza pola Emerxencia Climática, que son máis de 300 asociacións que a refrendan e que nós, os portavoces e os grupos políticos do seu conxunto consensuamos en xunta de voceiros e engadimos á mesma todo aquilo que consideramos mellorable, sobre todo para o noso Concello. E fruto de ese consenso e de esa negociación entre todos os grupos políticos xurde esta declaración institucional que vai a dar lectura o concelleiro de Medio Ambiente e de Transición Ecolóxica, Brais Misa. Ten a palabra, concelleiro. Gracias, señor alcalde.
Boas tardes a todas e a todos. Dou lectura á Declaración de Emerxencia Climática. A Corporación Municipal do Concello de Gondomar quere tomar en consideración a proposta de Alianza pola Emerxencia Climática ao recoñecemento do estado de emerxencia climática mediante a adopción da presente Declaración de Emerxencia Climática e das medidas que delas se deriven. O Concello de Gondomar recoñece que o planeta, así como os seres vivos e os ecosistemas, atópanse en grave perigo. Proba diso son os recentes informes sobre o estado da biodiversidade da Plataforma Intergubernamental sobre Biodiversidade e Servicios dos Ecosistemas e sobre o quecemento global de 1,5 grados do Panel Intergubernamental sobre o Cambio Climático, que alertan dun rumbo que leva á extinción dunha gran parte dos ecosistemas, tanto terrestres como mariños. 1 millón de especies están ameazadas pola actividade humana. Tamén se está ao bordo do punto de non retorno fronte ao cambio climático. Non responder ante a crise ecolóxica e civilizatoria supoñería a morte de millóns de persoas, ademais de extinción irreemplazable de especies imprescindibles para a vida na Terra, dadas as complexas interrelacións ecosistémicas. Nese senso, xa o pasado 24 de maio de 2019, este Concello sumouse xunto con varios colexios de Gondomar, Porriño e outros ás reivindicacións do movemento Friday for Future, que todos os venres veñen concentrándose diante do Parlamento Europeo e outras institucións. Daquela, levouse unha declaración ao respecto, comprometéndose e reclamando acción contra o quecemento global e o cambio climático. Hoxe, aceptamos a verdade da crise climática sobre a gravidade da situación, porque admitir as evidencias científicas, así como o camiño de reducción das emisións proposto, é a única forma de protexer a existencia dun futuro para o municipio. A cidadanía debe de entender a ausencia e irreversibilidade desta loita e o Concello de Gondomar pode desempeñar un papel clave na formación, educación e información sobre o necesario freo das emisións e realizar unha vital adaptación ás consecuencias do incremento da temperatura global. Declarar a emerxencia climática require asumir o cumprimento de compromisos políticos reais e vinculantes, moito máis ambiciosos que os actuais, coa consecuente asignación de recursos para facer fronte a esta crise. Unha folla de ruta vinculante, capaz de garantir as reduccións de gases de efecto invernadoiro anuais necesarias, abandonar os combustibles fósiles, apostar por unha enerxía 100% renovable e reducir a cero as emisións netas de carbono canto antes, de maneira urxente e prioritaria. En liña coas indicacións do informe do IPCC para limitar o aumento das temperaturas globais a 1,5 grados, que de non facelo sería unha factura demasiado cara para as xeracións presentes e futuras. Un estado de emerxencia implica redirixir todos os recursos dispoñibles dos concellos para afrontar a crise climática cos problemas asociados que conleva. O crecente deterioro ambiental das condicións de vida sófrese de maneira desigual en función da clase social, o sexo, a procedencia ou as capacidades de cada ser humano, polo que compre que o proceso de transición ten que afrontar estes diferentes xerarquías e defender e recoñecer de forma especial a poboación máis vulnerable, sendo un proceso no que destaque principalmente a solidariedade. A degradación planetaria e a crecente desigualdade teñen un orixe común e aliméntanse entre elas. A Declaración de Emerxencia Climática supón iniciar un proceso de educación, formación e concienciación a toda a poboación sobre a verdade da crise ecolóxica e o enorme cambio necesario para frear a emerxencia. Ante esta emerxencia, o Concello comprométese a iniciar este proceso de transformación social e a asegurar a plena consecución dos seguintes obxectivos xerais. O Concello de Gondomar comprométese a, punto 1, establecer os compromisos políticos, normativas e recursos necesarios para garantir as reduccións de gases de efecto invernadeiro para chegar ao balance neto cero no máis tardar de 2040 e, se é posible, antes de 2035, así como deter a perda da diversidade e restaurar os ecosistemas como única resposta posible para evitar un colapso de todos os sistemas naturais, incluído o humano. Punto 2. Abandonar os combustibles fósiles, apostando por unha enerxía 100% renovable de maneira urxente e prioritaria. Para iso, os gobernos municipais deben analizar como lograr este obxectivo e propoñer os plans de actuación necesarios, entre outros, frear novas infraestructuras fósiles, alcanzar o pleno autoconsumo eléctrico 100% renovable e unha mobilidade sustentable
canto antes, creando espacios peonís, fomentando a mobilidade natural, a pé, en bicicleta e outros medios de transporte non contaminantes. O transporte colectivo, reducir a demanda de enerxía ata consumos sustentables, promover o aumento da eficiencia enerxética e das instalacións renovables, crear espacios educativos e a información á poboación sobre a emerxencia climática, alcanzar unha política de residuo cero, evitar os bancos cos que traballa o municipio que financien proxectos baseados en combustibles fósiles, apoiar a xestión dos usos comunais, comunidades de montes, de augas, enfocados á recuperación da terra fértil e o freo da erosión, a recuperación dos acuíferos, a recuperación dos pastos e a través da xestión intelixente do territorio, determinar apoios e beneficios fiscais para as zonas rurais que desenvolven funcións claves de mitigación do cambio climático e abordar proxectos de rexeneración rural, ecolóxica e humana, potenciar os espazos naturais protexidos e a súa conectividade e impulsar iniciativas de posta en valor do monte apostando pola multifuncionalidade e a limitación das especies forestais como o eucalipto que degradan e empobrecen os ecosistemas. Punto 3. É necesario avanzar, entre outras, nunha economía local e de proximidade que impulse a soberanía alimentaria, silvicultura, agricultura, gandería, ecolóxica e de proximidade, alcanzando canto antes a plena suministración agroecolóxica nos servicios de restauración municipais e estendéndoos ao resto da poboación. Punto 4. Iniciar, se for preciso, a adaptación do Concello á crise climática e as consecuencias do incremento da temperatura global, as ondas de calor, a irregularidade das precipitacións, o aumento do nivel do mar e outras manifestacións que xa se están manifestando. Punto 5. Reclamar o desenvolvemento dun marco legislativo e estrategias consensuadas con todos os axentes económicos, sociais e institucionais para loitar eficazmente contra as causas de emerxencia climática, mudando as políticas de ordenación do territorio, protección da paisaxe e dos ecosistemas, mobilidade, xestión de residuos, enerxía, minaría, xestión de auga e, en xeral, coas políticas económicas que fomentan a depredación dos recursos, a despoboación e o empobrecemento. Punto 6. A xustiza, a democracia e a transparencia deben ser alicertes fundamentais de todas as medidas que se apliquen, polo que hai que establecer un mecanismo de toma de decisións cidadán de carácter vinculante con competencias en materia de vixilancia, seguimento e control das medidas adoptadas. Para iso será necesario establecer indicadores e obxectivos verificables e cuantificables. Punto 7. A tal fin, crearase un comité ou gabinete de acción contra a emerxencia climática, en coordinación con outras instancias institucionais. O obxectivo deste comité será o de analizar, propoñer e coordinar todas as actuacións da institución para facerlle fronte á crise climática, tendo en conta as competencias na materia. Esas actuacións poderán ter a condición de plan director ou plan estratégico fronte á emerxencia climática. A súa elaboración, desenvolvemento, seguimento e evaluación farase coa máxima participación social, coa necesaria perspectiva de xénero e con criterios de transparencia. Punto 8. En defensa do futuro, dun planeta vivo e dun mundo xusto, a Corporación Municipal de Gondomar sumámonos á convocatoria internacional da Folga Mundial polo Clima, convocada por diversas entidades internacionais para o día 27 de setembro, apoiando as movilizacións e os actos que nese día se convoquen, así como difundíndoos entre a veciñanza de Gondomar para animala a participar nos mesmos e conseguir que medre a consciencia medioambiental no noso concello. Moitas grazas. Entendemos que esta declaración institucional queda aprobada por unanimidade de todas as forzas políticas e todos os membros da corporación. Pasamos ao seguinte punto, actividade de control. Dentro do mesmo punto 7, comunicación, designación, membros, órganos colexiados. Punto 8, comunicación, modificación, delegación de áreas e servizos. Punto 8, decretos xaneiros-febreiro 2019. Punto 9, información a remitir ao Pleno da Corporación por parte do Departamento de Intervención, mes de setembro de 2019. Seguinte parágrafo, o C, mocións, rogos e preguntas. Punto 10, moción contra a universidade privada, presentada por Manifesto Miñor. Ten a palabra o voceiro que vaya a defendela.
Gracias, alcalde. Ben, bueno, eu supoño que leron todos a moción, pero antes de darlle a lectura, porque máis é moi breve, quería facer algo de memoria. Eu non sei se lembrarán, pero hai alá polos anos 90, non sei se a mediados, quizás ao principio, houbo na nosa contorna, Galicia tamén, a intentona de montar unha universidade privada. Naquela altura, a Corporación Municipal de Gondomar manifestouse unanimemente en contra desa instalación, porque ademais cadraba que iba a ser unha clarísima competidora coa Universidade de Vigo, que naquela altura, digamos que estaba aínda comezando, como quen di, non? Ben, isto non é unha arroutada, nin un capricho, nin moito menos, senón que é algo bastante máis serio do que parece. Unha universidade privada que neste caso está tramitando a Xunta de Galicia e que ven apadriñada por Abanca, que vai ter a sede, entendo que na Coruña, pero vai ter campus, por decirlo de unha maneira, tamén en Vigo, vai evidentemente de traer recursos tanto públicos como privados, sobre todo incluso na investigación e por suposto tamén na descapitalización de profesorado, por que non, das universidades públicas galegas. E isto alarga ou acurta, máis ben, pois vai producir un deterioro da calidade das nosas, do que se aprende nas nosas universidades, e iso é algo que nós non podemos permitir, e no caso de Gondomar incluso por termos aí ao lado, por proximidade a Universidade de Vigo, onde as nosas fillas e os nosos fillos teñen a vantaxe que outros non tivemos de poder estudar o carón da casa sin excesivamente gastos, pois sería unha perda lamentable que esa calidade de ensino que hoxe en día podemos presumir teñen as nosas universidades, as galegas e a de Vigo en concreto, pois non podemos permitir que eso se deteriore. Por lo tanto, creemos que procede que esta corporación, igual que o fixo nos anos 90, se manifeste sobre este asunto. E non só se manifeste, sino que yo remita aos responsables de ese tipo de políticas para que se enteren que aquí, cando menos, estamos á expectativa destas cousas. Ben, a moción di así, vou na ler: a Xunta vende iniciar a tramitación dunha universidade privada en Galicia impulsada por Abanca, a Universidade Intercontinental de la empresa con sede en Compostela e campus de ensino en Vigo e a Coruña. O Partido Popular leva anos desmantelando a Universidade Pública Galega a través de medidas austericidas para favorecer a creación dunha universidade de iniciativa privada. Nesta liña, o goberno do señor Feijóo leva anos na estrategia de desviar estudantes cara ao ensino privado e fora das universidades públicas galegas, impoñendo unha cláusula de estabilidade que impide que medren os alumnos no sistema universitario de Galicia. De feito, existen titulacións nas que é imposible crear novas prazas, xa que esta medida suporía a reducción da oferta noutras. Asemade, resulta incomprensible que a Xunta de Galicia presente o anteproxecto de lei de recoñecemento da universidade privada Universidade Intercontinental de la empresa sen memoria técnica nin económica. Tampouco se incorporan no devandito anteproxecto as titulacións que se van a impartir, de tal xeito que no futuro podemos atoparnos unha competencia innecesaria e absolutamente desleal entre as universidades públicas e a universidade privada. As institucións públicas debemos apostar decididamente por unha educación pública de calidade e fundamentalmente o ensino e a investigación no sistema universitario galego, a fin de contribuir á excelencia das nosas universidades e fomentar a súa competitividade no espazo europeo de educación superior. Xa que logo o Grupo Municipal de Manifesto Miñor en Marea solicita do Pleno de Aprobación do Concello de Gondomar a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, o Pleno da Corporación Municipal de Gondomar insta a Xunta de Galicia a retirar o anteproxecto de lei de recoñecemento da universidade privada Universidade Intercontinental de la empresa. Segundo, a Corporación Municipal de Gondomar, no caso de ir adiante de bandita universidade privada, patrocinada por Abanca, que competiría directamente coa Universidade de Vigo, acorda clausurar contas, operacións financeiras, etc., con este banco. E terceiro, remitir o presente acordo ao presidente da Xunta de Galicia, o conselleiro de Educación,
Universidade de Formación Profesional, así como a todos os grupos parlamentares do Parlamento Galego. Nada máis, gracias. Moitas grazas. Alguna intervención? Señora Bouzós, ten a palabra. Buenas tardes a todos. El voto a esta moción del Partido Popular va a ser en contra, porque verdaderamente no todo lo que el señor Araujo está diciendo es verdad. Y voy a leer varios argumentos y documentación que he estado recopilando para poder avalar el voto en contra desta moción. O proxecto da Universidade Privada de Galicia da banca parte dunha fundación. A proposta nace no actual Instituto de Educación Superior Intercontinental de Empresas, centro actualmente adscrito á Universidade de Vigo polo decreto 445/2009, no que se imparten os estudios oficiais de grado de Administración e Dirección de Empresas e o máster universitario de Dirección e Administración de Empresas, ademais de títulos propios e interinstitucionais. Nacería como unha institución privada de educación superior, de servicios públicos, responsabilidade social e con personalidade xurídica propia. A intención e a creación dunha fundación específica sen ánimo de lucro prevén que un 25% das estudiantes que se benefician destas bolsas propias da entidade otorgaránse en función das rentas das familias. A nova universidade privada estaría especializada no eido da empresa e de carácter internacional, desenvolvendo unha actividade académica centrada no ámbito da empresa e abrancaría dúas ramas de coñecemento, ciencias sociais e xurídicas, 2 grados, un máster e un doutorado, e enxeñería arquitectónica, 2 grados, un máster e un doutorado. As regras do xogo no caso de anterior é unha nova institución universitaria en Galicia. Son claras, consisten no cumprimento da norma estatal autonómica neste eiro. O que non podemos esquecer é que a Constitución española recoñece no artículo 27 a liberdade de ensino e a liberdade das persoas físicas e xurídicas para crear centros docentes dentro do respeto e os principios constitucionais. Tamén convén lembrar que o recoñecemento de universidades privadas está previsto tanto na Lei Orgánica 6/2001 da Universidade como dun xeito moito máis exixente e restrictivo na sección primeiro do capítulo 2 da Lei 6/2013 do Sistema Universitario de Galicia. Na actualidade, as universidades privadas en España superan as 40. Todas elas con informes favorables do Ministerio e das comunidades autonómicas sobre o cumprimento dos requisitos do Real Decreto 420/2015 do 29 de maio, norma que, como acabo de indicar, é moito máis laxe que a establecida na comunidade galega, na que se exixe a existencia de dúas ramas de coñecemento e informe de pertinencias socioeconómico ou experiencia previa en xestión universitaria, como ten a banca. Son moitas desas universidades, especialmente as online, as que constituyen competencias das universidades públicas galegas ao estar a acatar alumnos a distancia a precios privados. Por tanto, a proposta que no seu día presentou a banca limítase a seguir os trámites preceptivos establecidos por lei. Como subliña que a norma galega é máis garantista que a estatal na medida en que exixe un requisito adicionais para a implantación dun proxecto de universidade privada, de feito en España hai a día de hoxe 40 universidades privadas en Galicia, 0. Como é a non duplicidade de titulación, é algo que ten a lei en Galicia, por iso é máis restrictiva, a non duplicidade é a expedición docente universitaria previa. Polo tanto, de aprobarse dito proxecto, que agora mesmo aínda está en fase inicial, farao con absolutamente todas as legalidades e garantías. A creación da universidade privada foi autorizada por partidos de distintos cores políticos, sempre cumprindo coa legislación vixente.
A Xunta ten blindadas as universidades galegas a través do Plan Galego de Financiación Universitario 2016-2020, dotado con un preto de 2.480.000 millóns de euros, o que supón un incremento de case un 18% con respecto á cantidade inicial fixada no plan anterior. Somos a terceira comunidade autónoma en España en porcentaxe financiera universitaria en relación ao PIB. Por segundo ano consecutivo, neste 2019, márcanse unha nova cifra récord histórica de transferencias ás universidades, máis de 432 millóns. Recóllense as mellores retribucións que tamén afectan ao personal docente das universidades cun incremento do 2,3%, equivalente case a 8 millóns con 10. A investigación universitaria ten unha dotación aproximada de 62 millóns e cunha suba dun 7,5%. As universidades galegas son moita maior e son a maior asente do sistema galego de investigación. Aglutinan máis do 60% do personal investigador da CCAA. Plan de excedencia do sistema universitario de Galicia. Composto por un conxunto de medidas para incrementar a calidade do sistema universitario en Galicia. No trienio 2018-2020, trátase de 10 accións de melloras de calidade do sistema, prevista no plan de financiación ata 2020, tanto a nivel estructural como a nivel de alumnado e profesorado. Dentro das medidas contempladas, conta destacar a oferta de grados en inglés ou a aposta dos premios a excedencia académica. En Galicia se temos varias escolas universitarias privadas, a Banca e Povisa, e incluso a Universidade Privada de San Pablo, de Zaragoza. Ten o Centro de Estudios na Universidade de Coruña. Tamén hai que recordar que levamos 6 anos coa taxa da universidade conxelada. É a quinta comunidade autonómica donde ten as taxas máis baratas de España. O noso voto vai ir en contra porque entendemos que verdadeiramente isto nace como unha fundación e verdadeiramente non ten nada de competencia con a universidade pública porque nunca pode ter acapar as carreiras que oferta a universidade pública en Galicia. Gracias. Gracias, señora Bouzós. Algunha intervención máis? Sí, señora Araúxo. No, sí. Señora Rodríguez. Eu, no meu caso, anuncio que o voto vai a ser favorable á moción e quería facer unha pregunta. Es que teño unha dúbida con unha moción que está presentada por min, que non aparecía na orde do día, pero si está na documentación e non sei se teño que pedir que se meta por urxencia. Esperaba que o alcalde preguntara se había algunha cuestión de urxencia e non o fixo, non sei. Volvo a apelar a que son novata e non sei moi ben a veces como se fan as cousas. Todo o funcionamento dos órganos colegiados, dos plenos e etcétera, aparece recollido do RON e do ROF, que son os reglamentos que regulan o seu funcionamento, donde calquera pode acceder a eles. De todas formas, me parece correcto que pregunte. Pero no ROF dice que o alcalde, ao inicio deste punto, deste apartado de rogos e preguntas e mocións, preguntará se hai alguna cuestión de urxencia e non o fixo, por eso pregunto. A ver, o procedimento a seguir, como lle falábamos o outro día, creo que o falamos, das xuntas e das comisións, as mocións presentadas van como orden do día, aparecen reflectidas da propia orden, e se existise un motivo alguén de calquera grupo ou corporativo presenta unha moción de urxencia, pode presentala fora da orden do día, tendría que explicar sucintamente a urxencia desa moción, que quere decir que non podríamos esperar a outro pleno porque senón pois pasaría o plazo, etcétera. Se somete a votación entre todos. Sei, pero o pregunto é se vai debatir. Eso faise o remate da última moción que aparece da orden do día. Perfecto, grazas. Moitas grazas. Señor Araúxo. Bueno, eu para rematar este debate, si, bueno, digo, pola miña parte, non? Bueno, eu non esperaba outra cousa da señora Bouzós defendendo aquí a universidade privada
que supoño que é o que lle marca o que lle manda o seu partido, non? Lembro de que daquela, no ano 90, o Partido Popular manifestouse en contra da universidade privada, creo eu que con bastante sentido común. O mellor é porque daquela había uns cuantos mestres do ensino público nesa corporación, digo eu, non o sei. En todo caso, vostedes abranlle a porta a universidade privada e veremos o que pasa en pouco tempo. Eu, simplemente, e con isto remato, simplemente, se non cree no que nos escribimos na moción, faga algo moi simple, e é fale con algún membro da comunidade universitaria de Vigo, de Santiago, da igual. En Gondomar viven moitísimos profesores da universidade, vive incluso o rector que foi da Universidade de Vigo. Pregúntelle e verá como están moi preocupados por este asunto. Nada máis, gracias. Grazas. Nos temos que decir como grupo, señor Araúxo, que eu non vou a defender a universidade privada, obviamente, estou de acordo ca moción que vostede presenta, agás un parágrafo que é o número 2, non? E aí, nós como goberno, si ten a ben suprimir eso, votaremos a prol da moción, si non nos vamos a abster, porque ese parágrafo en sí non fala tanto de si universidades públicas ou privadas, senón que o que dice é que en caso de ir adiante isto, que o Concello de Gondomar clausurará as contas, operacións financeiras, etc., ca banca. Nos creemos, porque eso xa ven a colación aquí, pero xa temos escola desto, cando foi o tema das preferentes, que dentro das 3 entidades financeiras que ten o Concello, cancelar todas as operacións financieras e clausurar todas as contas que o Concello ten e todo o trato que poida haber comercial, etc., ca banca, pode surdir un problema tremendo á ciudadanía que ao final opera cas súas cuentas en esa entidade e que incluso o propio Concello facilita a través desa entidade pois o cobro de tasas, impuestos, etc. Hai cartos, ademais, que teñen o seu movimento a plazo fixo, a través da intervención municipal. En resumo, non nos podemos comprometer aquí, como goberno, a clausurar todas as contas, operacións financeiras, etc., ca banca, de que a universidade esta vai adiante. Por lo tanto, universidade privada, no, pública sí, pero meterse en isto, señor Araúxo, que eu sei ben o que quere decir, e tamén o comparto do fondo, pero implicaría mellor un debate máis profundo. Eu diríalle que o deixemos fora da moción, non entrar en ese tema, ainda que é certo. Vale. Bueno, eu creo que nós temos que decirlle á banca que, a fin de contas, todos sabemos o historial da banca, do que foi e do que pasou a ser, verdad? E eu creo que tamén como corporación temos que decirlle, cuidado que nós tamén temos os cartos aí, como Concello e como veciños, non? A ver que vas facer, porque se ti me estás impedindo que os meus fillos, montando ti o teu negocio aparte, poidan ter un acceso á universidade pública de calidade, ao mellor voume, e digo como usuario da banca que son, non? Pois ao mellor voume eu, a nivel persoal, tamén a replantear ter aí os meus cartos, non? Entón, a redacción alternativa podía ser que, neste caso, decir, o Concello de Gondomar estudaría a viabilidade ou estudaría a posibilidade da súa relación con a banca a partir dese momento. E suprimo o das contas. Nos parece correcto deixar a porta aberta, pero sin que sea... Entón, decimos que quedaría así. A Corporación Municipal de Gondomar, no caso de ir adiante, a demandita universidade patrocinada por a banca, que competiría directamente con a Universidade Pública de Vigo, estudará a viabilidade das súas relacións con a banca. Vale, queda así, entón. Ben, perfecto. Alguna intervención máis? Sometemos entonces a votación esta moción. Votos a prol da moción? En contra? E abstencións non hai. Queda aprobada. Pasamos á seguinte moción, que é a número 11. É unha moción presentada por Manuela Rodríguez, que hai a quen lle dou a palabra para a súa defensa.
Dalle... Sí. Ah, que estaba apagado. Ahora, es que nunca sei como teño que dar ya isto. Bueno, denomínase moción a prol da mellora do incremento de medidas de acción contra a violencia machista. Bueno, logo hai haber outras dúas mocións na orde do día que van a estar relacionadas con este tema. Nese momento, pois, tamén terei que pedir a palabra para decir algunha cousa respecto delas. En todo caso, vai aquí a argumentación. Exposición de motivos. O pasado mes de marzo de 2019, o feminismo galego volveu facer historia cunha folga e unha serie de movilizacións previas que superaron a asistencia e expectativas eradas após a tamén histórica xornada do 8 de marzo de 2018. Porén, a resposta exixida nas rúas non ten chegado na parte que compete ás administracións públicas e é preciso tomar conciencia da necesidade de incrementar os esforzos a realizar. Recentemente, Galiza e tamén outros lugares do Estado español volvían vivir asasinatos machistas que fixeron saltar a alarma social, pero que, porén, unha vez máis non mereceron comparecencias específicas dos gobernos como si o fixeron outros asuntos. No mes de xullo, galegas e galegos volvíamos a ir ás rúas para condenar un novo feminicidio en Galiza, no concello de Vilalba. Compre recordar tamén que este último asasinato tiña lugar despois de que unha orde de afastamento fora quebrantada e que o que nos recorda a necesidade imperiosa de mellorar os mecanismos de protección existentes e de mellorar e aumentar os recursos existentes. Hai que ter en conta que esta moción foi presentada antes dos últimos 4 asasinatos, 3 en Valga, aquí en Galiza, e o último en Madrid. A estes feitos únense unha longa lista de acontecementos recentes que non son unha excepción, senón que son habituais na nosa realidade máis achegada e que nos recordan a necesidade de apostar por máis medidas para unha transformación social urxente que debilite o sistema patriarcal que nos violenta e asesina. Recordamos, por exemplo, novos concursos sexistas que tiveron que ser cancelados por presión social, denuncias por agresións sexuais en festas e festivais, agresións verbais aos puntos lilás de moitos eventos, sentencias patriarcais, puntos de encontro con condicións inadecuadas e, unha vez máis, pechados no mes de agosto, ou problemas coa rede de casas de acollida, ao tempo que o tan publicitado Pacto de Estado é un titular máis do que en realidade non supuso ningún cambio legal relevante para as mulleres galegas e o cumprimento da Lei Galega de 2007 está a ser sistemáticamente vulnerado en cuestións tan importantes como, por exemplo, a atención psicolóxica dentro da atención primaria. Son moitos os sinais de alerta dunha situación insoportável e que non se arranxa con medidas cosméticas como posicionamentos puntuais nas efemérides ou xestos exclusivamente simbólicos e valeiros de contido e compromiso. As administracións teñen unha responsabilidade que debe cumprirse, correxir o que non funciona e incrementar as actuacións. Trasladándonos ao ámbito local, Gondomar participou nas movilizacións do 8M e desde o Concello programáronse actos de sensibilización alrededor desa data. Mais non abonda con iso para mudar a situación das mulleres. O compromiso coa igualdade hai que demostralo todos os días do ano e o anterior goberno de Gondomar, cunha concelleira de igualdade que repite cargo no goberno actual, non amosou vontade política de cambiar as cousas. O Centro de Información á Muller, o CIM, continúa sen recursos suficientes, nomeadamente de persoal, para desenvolver o seu traballo. Segue sen se convocar o Consello Municipal da Muller desde novembro de 2017 e así fican paralizadas as políticas de igualdade e o desenvolvemento do Plan de Igualdade de Gondomar que precisa con urxencia. Até a información sobre igualdade na página web do Concello está incompleta e anticuada, unha patente falta de interese polas cuestións relativas á igualdade. A administración local, por ser a máis próxima á veciñanza, debe ser unha referencia para combater a desigualdade de xénero. Non abondan os lazos violetas en días sinalados. Precísase demostrar vontade política e considerar o traballo pola igualdade como unha cuestión transversal e prioritaria da política municipal cada día. Por estes motivos, solicita do Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. 1. Expresar o recoñecemento da Corporación ás movilizacións desenvolvidas polo feminismo galego. 2. Demandar do Goberno local o compromiso de incrementar os recursos económicos destinados á prevención e loita contra a violencia machista no vindeiro exercicio económico. B.
a convocatoria inmediata do Consello Municipal da Muller, e C, o desenvolvemento pleno, aí daqui puña a posta en marcha, realmente o plan está en marcha, o cuarto plan de igualdade do Concello, pero non está desenvolvido como debería. Punto 3, demandar da Xunta de Galiza o incremento sustancial dos recursos económicos destinados especificamente a loitar contra a violencia de xénero, que como mínimo deben situarse no 1% dos orzamentos da Xunta de Galiza para o ano 2020. B, deixar de incumplir a Lei 11/2007 de 27 de xullo galega para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero, comprometendo recursos personais e económicos necesarios para paliar os efectos negativos do seu incumprimento e da política económica aplicada durante a última década Feijóo. A dotación tamén de persoal e recursos ao CIM de Gondomar de xeito suficiente para o correcto desenvolvemento da súa actividade. 4. Demandar do Goberno Central o incremento, cando menos no dobre, das cuantías comprometidas no Pacto de Estado destinadas á Administración local para o vindeiro exercicio económico, procurando os mecanismos legais oportunos para garantilos con independencia da situación política estatal e da existencia ou non de novos orzamentos. B. A reformulación dos criterios de reparto para que se teñan en conta as especificidades do noso país, como son a dispersión, o alto número de entidades de poboación e o avellentamento, para que Galiza deixe de estar discriminada a ese respecto. E C, impulsar as medidas oportunas para deixar de incumprir o convenio do Consello de Europa sobre prevención da loita contra a violencia contra a muller e a violencia doméstica, chamado Convenio de Estambul, e hasta aí. Perdón, que sei que seguía, pero está. Moitas grazas. Intervencións? Ninguna. Sometemos a voto. Sí, perdón, señora Bouzós, ten a palabra. Perdón. Sí, ya está. Nuestro voto en esta moción va a ir en contra, a menos que ustedes retiran lo del punto 3, demanda da Xunta de Galicia, o por lo menos porque consideramos que la Xunta, lo que lleva de año, ha incrementado la partida en este sector en más de 5 millones de euros. Lo que consideramos, lo que tiene que hacer cada concello es solicitar las subvenciones pertinentes para poder ampliar las ayudas que crean convenientes en cada concello. Para eso hay un departamento en cada concello que es el que tiene que administrar esos recursos. Todos los años, en el punto B, deixar de incumplir a lei, consideramos de que todos los años la Xunta da cuenta en el Parlamento de las inversiones y ayudas que se hacen a lo largo de todo el año. Por eso consideramos y creemos, y así lo demostramos, de que la Xunta va de la mano con la Ley 11/2007. Y sobre el punto C, la dotación de personal en recursos tal, no es la Xunta quien tiene que ampliar ese personal, sino que es cada concello al que le corresponde solicitar a la Xunta la ampliación de horarios o de servicio y pedir las subvenciones correspondientes. Y de ahí, pues la Xunta aportar el dinero que le corresponda. Si tiene a bien cambiar este punto 3, nosotros votaremos a favor, si no, pues votaremos, nos abstendremos o votaremos en contra. Usted dirá. Pois non... Gracias. Ten a palabra, señora Perdón, Rodríguez. perdón, alcalde, gracias. Pois, a ver, non oímos, eu non o vou eliminar, porque é certo que a Xunta ten responsabilidade moita na loita contra a violencia machista. A pesar de que ter aumentado os orzamentos neste último exercicio, desde que chegou Feijóo no 2009, sistemáticamente se foi recortando a dotación a igualdade e a defensa contra a violencia de xénero. Obviamente, pola presión social e política, ao final, e tamén, debo dicir, por ingreso de fondos finalistas do Estado, que teñen que ser para eso, que non poden ser para outra cousa, non lle máis remedio que aplicalos, e, por tanto, ao final, lle sae que hai máis aportación. Pero, en todo caso, normalmente, non cumpre aspectos que lle competen, como o acondicionamento dos espacios judiciais, garantir a atención psicolóxica na atención primaria ou mellorar a rede de puntos de encontro familiar, que son lugares nos que se producen situacións de violencia, ou o financiamento dos TIM, que sigo dicindo que é unha potestade da Xunta e que, en todo caso, si terá que velar porque os concellos empreguen ese diñeiro no que teñen que facelo.
non podemos facer outra non podemos eliminalo porque debe ser así. Grazas. Sí, tenga... Vamos a ver, les recuerdo que la ley del 11 del 2007 fue una ley que se llevó cuando estaba gobernando el bipartito, una ley que aprobaron todos los grupos políticos, PSOE, Partido Popular y Bloque Nacionalista, y de ahí se ha llevado, y el Partido Popular lo está llevando adelante con toda la ley. En partidas sí se ha incrementado, sigo insistiendo, igual que sigo diciendo que el 100 corresponde a cada concello, es el propio concello quien tiene que solicitar los servicios que necesita a la Xunta, y la Xunta ahí avalarlo y pagar lo que tenga que pagar correspondientemente. Vale. Si a la Xunta no le llega esa información, efectivamente no puede aumentar los medios. Entonces, en ese punto nos vamos a estar. Gracias, señora Bouzós. Para rematar, señora Rodríguez, si quere facer uso da súa palabra. Sí, porque, a ver, non, si reducimos o papel que a Xunta, dando por bo eso, ¿no? De que o Concello non solicite o que teña que solicitar, dando por bo eso, sería eso, pero logo hai moitísimas outras cosas que tería que facer o Goberno da Xunta en políticas de igualdade e contra a violencia de xénero que non estivo facendo cando debía. E xa digo, o incremento se produce neste último ano. Anteriormente, e cando chegou, o primeiro que fixo despois do goberno anterior foi como se chama? Pois decrecer os investimentos. E é evidente que o que está investindo aínda non é suficiente porque non dá para seguir mellorando todas as políticas de prevención da violencia de xénero e todo o que leva aparellado. E por esa razón, aínda que incrementaran o orzamento este ano, sigue sin ser suficiente, e hai moitas solicitudes por parte de os colectivos feministas e por parte de grupos políticos como, por exemplo, o Bloque Nacionalista Galego, que reiteradamente está pedindo que nos orzamentos se destine o 1% do orzamento da Xunta a esta lacra, a esta serie de asasinatos de mulleres por ser mulleres, que é algo que debe ser unha preocupación fundamental dun goberno dun país como neste. Grazas. Se me permiten por alusións, despois doi a palabra para que peche, señora Rodríguez, como se fala tanto do Concello, no? Parece que queda en entredito que o Concello non asuma as súas competencias. Eu quero recordarlle, señora Bouzós, que as políticas de seguridade, as políticas de benestar social, as políticas de igualdade, as políticas de incendios, son políticas en exclusiva da Xunta de Galicia, que a Xunta o que se dedica é a legislar no Parlamento porque ten maioría absoluta e pasarlle as competencias delegadas aos concellos e sin a financiación adecuada. Se pode entrar en unha parcela cando haya un peligro inminente, desbroce vostede, pero a competencia é da Xunta e andosa aos concellos. En materia de igualdad, exactamente igual, e en materia de benestar, e así un sume sigue do que nos ten acostumbrado o señor Feijóo. Vou a decir, mire, o Partido Socialista, cando chegou ao Goberno Central, o que fixo foi incrementar as axudas con pacto local en máis de 40 millóns de euros, e aínda así eu son o primeiro en decir que hai que aumentar máis, e grazas a eso se fixeron políticas de igualdade e se están facendo. Nunca está de máis pedirlle a quien proceda que non especule en esta cuestión como é a igualdade e como é o benestar das persoas. Por lo tanto, a min non me vai a, desde logo, temblar a man para pedirlle ao Goberno Central que sexa, que non sei se será, de que color será dentro de nada, que faga políticas deste tipo, pero tamén digo que non intenten endosarlle as competencias que teñen outras administracións ulteriores aos concellos, porque os concellos temos os recursos que temos, e do caso de Gondomar tamén teño que decir que independientemente do goberno que houvese durante todas estas décadas, somos un exemplo a seguir en políticas de igualdade, en políticas de benestar. Temos incluso departamentos aos cuales nos estamos obligados a ter, como un aula temperá, que desde anos está funcionando en Gondomar, e moitos servicios que está asumindo o Concello e que estamos asumindo todos os veciños de Gondomar. Por lo tanto, eu en ese sentido tamén podía decir que lle quitara o apartado C, porque lle implica o PSOE central, ou incluso podía decir que quitarmos o apartado A porque me compromete a min como goberno, pero non se trata deso, se trata de facer unha reflexión e pedirlle a todos que nos impliquemos en isto, o Concello, a Xunta, o Goberno de España, a Europa, a quien sexa.
e a estas alturas o goberno de Feijóo xa nos ten acostumados a este tipo de cuestións. Me parece moi ben. Da Diputación fixeron o mismo que están facendo aquí, é o mismo discurso. Dixeron no. Sin embargo, a renglón seguido veñen con unha moción en defensa da emerxencia feminista. Claro, que cando cheguemos á parte dispositiva da mesma, o que vostedes piden simplemente son por lazos, luces de colores e facer xestos, pero non facer investimentos e atacar verdadeiramente o problema. Moitas gracias. Ten a palabra, señora Pomar. Gracias. Tá? Gracias. Ben, eu, nada, a ver, que coas peticións de quitar nos quedamos sin puntos de acordo na moción. Eu non vou retirar nada porque creo que son necesarios todos e todos podemos poñer matices, pero en todo caso o que si é necesario pois investir moito máis. E a voceira do Partido Popular poñerlle un exemplo, por exemplo, as axudas de violencia machista, as axudas que se fan as mulleres que son vítimas, foron recortadas cando Feijóo chegou ao goberno e recentemente foron aumentadas por un acordo que impulsou o Bloque Nacionalista Galego e que xa chegou ao Diario Oficial de Galicia en xaneiro de 2019, aínda que sigue sendo insuficiente e é un exemplo real de cuestións que podemos conseguir presionando adecuadamente, fuxindo das seralidades que traen moitas veces os debates importados de outras esferas ou da actualidade estatal. Simplemente decir eso, pido que se vote a prol da... Grazas, señora Rodríguez. Eu creo que non dá para máis, salvo alusións, pero sometemos a votación esta moción. Votos en contra da moción, abstencións, votos a prol da moción, queda aprobada. Pasamos á seguinte moción que presenta o Partido Popular, que defende a súa voceira, Paula Bouzós. Ten a palabra. Sí. A moción que traemos hoxe aquí é pola que se solicita do alcalde da Corporación a mellora do campo das cercas e vestidarios femeninos. Sí. La de las feministas. máis ou menos sobre a emerxencia feminismo. A eliminación da violencia contra as mulleres é un reto de toda a sociedade, unha tarefa conxunta que require unha actuación unitaria e a máxima corporación, colaboración e cooperación, sempre desde o respeto e o máximo distribución, competencia en todas as accións que se desenvolven, posto que o traballo que se realiza para conseguir a súa erradicación implica a múltiples de axentes tanto desde o sector público como desde o privado. Para iso necesítase un consenso institucional, político e social que mostre sen fisuras o compromiso de todas as institucións coa sociedade para alcanzar os acordos que permitan avanzar na erradicación da violencia contra as mulleres. Así o exixe a sociedade no seu conxunto, xa que nestas materias o se conseguen as avances, hai un compromiso integral desde todos os ámbitos para seguir impulsando como un asunto prioritario a loita contra todas as formas de violencia cara ás mulleres. Mais aló da resposta para acabar coa impunidade e garantar a seguridade e reparación do dano ás víctimas, debemos impulsar na sociedade os cambios necesarios para previr a violencia sobre as mulleres e resultar de forma unánime. Contamos agora cunha ferramenta moi importante, o Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, aprobado de maneira unánime no decreto de 2017 polas comunidades autonómicas e que nos debe axudar a seguir traballando na senda da máxima coordinación, colaboración e cooperación entre todas as institucións e seguir concienciando a sociedade da necesidade de finalizar con esta lacra, para, entre todos, erradicar completamente a violencia de xénero. En Galicia gozamos dunha normativa avanzada. A Lei 11/2007 do 27 de xuño galega para a prevención e contratación integral da violencia de xénero, pioneira no Estado e moito máis amplia e ambiciosa que a Lei Orgánica Estatal do 2004.
En 2019, a Xunta de Galicia conta cun orzamento máis grande da historia para traballar a prol da igualdade e na loita contra a violencia de xénero, 25.428.700 millóns, dos que 14.113 son exclusivamente para a violencia de xénero. Pero todo isto non é suficiente. No que vai de ano, en Galicia foron asesinadas 5 mulleres por violencia de xénero. O pasado mes de marzo, María José Aboi Guimarei faleceu en máis do seu home que logo suicidouse na parroquia de Sete Coros, no concello de Valga. No mes de xuño produciuse en Vilaboa o segundo crimen machista do ano en Galicia. O home de María Carmen Vázquez Cereiro matou a súa muller cunha coitelada no seu domicilio. Este luns, na parroquia de Carracido, concello de Valga, produciuse un triple crimen machista. Un home asesinou a súa exmuller Sandra Boquete, Jamarca, a súa excuñada Alba Boquete, Jamardo, e a súa exsogra María Elena Jamardo, 3 mulleres cheas de vida e de proxectos. A isto hai que engadir o intento de asesinato no mes de xuño no concello de Vimianzo, onde o agresor acoitalou no pescozo a súa exparella, na mentres traballaba. Por sorte, logrou sobrevivir. Non se pode dar ningún caso atrás na loita contra a violencia de xénero. É por elo que o Grupo Municipal do Partido Popular de Gondomar somete a aprobación o seguinte ao Pleno. Acordo. O Grupo Municipal do Partido Popular solicita o apoio da Corporación Municipal á campaña Emerxencia Feminista convocada polas organizacións feministas e colaborando coas entidades convocantes, a través dos medios que dispón o Concello mediante as seguintes accións: iluminación de violeta a noite do 20 de setembro, a fachada como mostra do compromiso na loita contra a violencia machista, así como prestar o apoio e soporte preciso ás concentracións que se realicen na nosa comarca. A Corporación Municipal de Gondomar pronúnciase alto e claro contra os asesinatos machistas e contra toda forma de violencia contra as mulleres, contra a normalización da mesma e contra a apatía e a indiferencia. A Corporación Municipal de Gondomar posiciónase decididamente contra todas aquelas medidas, campañas e mensaxes que contribuyen á xustificación da violencia de xénero, que promovan a súa minusvaloración ou cuestionando, así como das ferramentas normativas das que nos temos dotada para combatela. Non podemos permitir que teña un espazo de poder que non recoñezan a violencia de xénero como un problema social, contra o que hai que loitar sen descanso dende todas as instalacións. Iso é terrorismo de Estado. Grazas. Moitas grazas. Intervencións, señora Rodríguez, ten a palabra. A ver, eu quero empezar por este último parágrafo. Leo o que acabas de decir. Non podemos permitir que teñan un espacio de poder quen non recoñece a violencia de xénero como un problema social contra o que hai que loitar sen descanso dende todas as instancias. Iso é terrorismo de Estado. Señora Bouzós, vostede escoitou o que pasou hoxe en Madrid durante unha acción así contra a violencia de xénero, guardando un minuto de silencio por a última asesinada que en Madrid? Sabe o que pasou? Que en Madrid hai un pacto de goberno na Comunidade de Madrid, ou no Concello, perdón, e hai un alcalde do PP que goberna grazas aos votos, porque son socios de goberno, de Vox. Vox dixo que non iba a asistir a esa concentración porque non recoñece nada que teña a ver co recoñecemento de que existe a violencia de xénero e, por tanto, que non iba a participar, pero non se conformou con eso e o representante de Vox apareceu nesa concentración con outra xente cunha pancarta dicindo que non hai, a violencia non ten xénero ou algo así, o sea, negando a existencia dunha violencia de xénero que vostede di recoñecer nesta moción. Se establece un debate co alcalde, que o alcalde intenta suavizar e que non o deixe tan en evidencia, pero ao final o propio alcalde, membro do Partido Popular insigne, recoñece que el tampouco recoñece esa violencia de xénero como normalmente non recoñece ninguén do Partido Popular. Entón, parece penoso que poñan estas palabras nunha moción sustentando, como están sustentando gobernos con apoio de xente desa calaña
que di que as mulleres non somos violadas ni somos maltratadas simplemente por ser mulleres, non, é como non sei. Entonces, presentar unha moción como esta xa é, o sinto, con todo o respeto do mundo, é verdad, pero como Partido Popular é unha falta de respeto ás mulleres e sobre todo ás mulleres maltratadas, as que foron violadas ou as que foron asasinadas, que xa non se poden defender. Entón, eu xa pediría, se alguén vai aprobar esta moción, por favor, primeiro que se quite eso, xa para empezar, ainda que eu non avalaría de ninguna forma, porque logo hai que decir outras cosas. Fala vostede do Pacto de Estado, supoño que fala do Pacto de Estado porque foi aprobado co goberno de Rajoy no 2017, pero que fixo aparte de aprobalo? Nada. Por tanto, queda moi bonito como título, pero non serviu para nada, non hai nada. Logo fala de que na Galiza temos unha normativa exemplar, a mellor que hai, moito mellor que a do Estado. Sabe de quen foi a proposta desa normativa, desa lei? Do Bloque Nacionalista Galego cando estaba no bipartito. Ese bipartito, no que estaba o Bloque Nacionalista Galego levando a área de igualdade e que vostedes tanto denostaron justamente despois de chegar. Bueno, entón, non se poñan medallas porque de todo que pon nesa moción case nada é para enorgullecerse e dende logo digamos que a hipocresía de unha formación, eu de verdad que non o digo por vostedes, digo, unha organización política cando é quen de gobernar en determinados sitios sustentándose na ultradereita que cree que as mulleres non sufrimos violencia de xénero, o sea, que non recoñece esa gran lacra desta sociedade, realmente non merece traer isto, o sea, non nos merecemos que traian isto aquí. Logo, aparte desto, logo hai outra moción que non sei, porque non pon quen a presenta, pero que di máis ou menos o mesmo que esta, a verdade, as dúas, o único que propoñen é eso, que logo, cando sea o día 20, o sea, mañá, que se iluminen os concellos con luz lilá e que todos digamos que estamos en contra da violencia de xénero, pero e iso para que sirve? Precisamente contra eso, contra a violencia de xénero, o que hai que facer non son actos simbólicos, está moi ben, pero se non van acompañados nunha moción como esta que se queira ser defensora das mulleres e de loita contra a violencia de xénero, se non vai acompañada con medidas reais que vayan ao fondo do problema, realmente é tamén simplemente quedarse en nada máis que xestos. E esta moción non compromete a nada a ninguén e, por tanto, para iso non sirve. Eu, de verdade, non sei, non entendo por que, ademais, por que o 20 de setembro, que data, por que durante o mes de xullo, cando ocurriron esos asesinatos e se salieron á rúa todas as organizacións feministas que, por certo, para que o saiban e que lle pedín na comisión informativa ao alcalde que o día da concentración do minuto de silencio diante do Concello anunciara que ese mesmo día pola tarde había como se chama? Que había as concentracións en contra a violencia machista contra eses 4 asesinatos últimos e non o dixo na porta do Concello, pois o protocolo que hai en Galicia para que o llevamos todos é que cando hai unha asasinada as concentracións fanse o día seguinte de sair publicado o asasinato na prensa por múltiples razóns. Unha delas incluso é para evitar que alguén diga que é un asasinato machista e se non o fora, pero bueno, normalmente a pena é que sempre son, non? Cando morren mulleres. Entón, nese mes de xullo non se viu nin aos grandes xefes do PP, nin tampouco os do PSOE dicindo nada, tampouco, ninguén se concentrou. Por que agora o 20 de setembro nos acordamos? As organizacións feministas levan clamando por medidas, ni siquiera ir ás concentracións, que son importantes porque conciencian, pero, sobre todo, medidas. As que estaban na moción que se aprobou antes. Esas son as medidas. Vaya rematando, señora Rodríguez. A ver, todas as mocións que se presenten en este pleno son respetables e cada un está do uso de presentar e pedir o que considere.
Distinto é que despois os grupos políticos entren no debate político e lle reprochemos determinadas conductas como suprimir todo aquilo que afecta a Xunta, sin embargo, despois vir con unha moción deste tipo. Me parece coherente que pidan isto e que fagamos o que temos que facer en esta moción, que a mellor é pouco, pode ser, pero eso é respetable dentro do seu ámbito. Non teño que decirlle que tamén, por alusións, non estou de acordo con vostede en que faga desto un espacio único do BNG, porque eu podo decirlle que da concentración que hubo outro día da Praza do Concello, ali estaban todas as forzas políticas, todas, que representan este Concello. Por lo tanto, tampouco as cousas hai que decilas como son. En Ramallosa, si vostede estaba e eu non, por exemplo, eu a mellor estaba en outro sitio, en outra reivindicación, pero non diga que non se estuvo. Primeiro hai que saber se se está. De que dice que o Partido Popular e o PSOE non están, e só está o BNG, bueno, mire, eso tamén, perdone por a parte que nos toca, en ese sentido non comparto con vostede de que o Partido Socialista non faga nada. Lembro os 40 millóns que inyectou o pacto e moitas máis cousas. Ben, pido en ese caso o respeto para quien presente unha moción, sexa esta, sexa outra, e cada un dentro do seu arbitrio que vote en consecuencia. E o noso anuncio xa, o noso voto vai a ser a prol desta moción, porque creemos que pode ser escasa, pero que desde logo non fai dano a nadie. Iso é o que temos que decir como Partido Socialista. Vamos a dar a palabra a Araúxo, e despois vostede, se quere, por alucións, e pecha a señora Bouzós. Bueno, eu creo que efectivamente todo o mundo ten dereito a traer aquí o que considere, obviamente, igual que os demais temos dereito a poñelo en cuestión, non? Pero hai un tema, e eu creo que cando traemos algo aquí deberíamos pensalo antes 2 veces e ao mellor ser un poquinho máis coherentes. A nosa moción realmente non nos di moita cousa, porque é iluminar de lila o Concello e que a Corporación Municipal se pronuncie alto e claro, e que levámoslo feito, lamentablemente, dúcias de veces, non? E como non se poñan as medidas que hai que poñer, medidas serias de protección ás mulleres, incluso de protección ás mulleres, xa non falamos de concienciar, de conciliar, e todo eso, non, incluso de protección directa ás mulleres, pois o problema, desgraciadamente, vai a continuar. E esa facultade teñena os que gobernan as altas instancias. O seu partido é un partido de goberno e claro, hai cousas, como lle decía antes, hai que ser un poquinho coherentes antes de traelas aquí, non? Eu tamén reparei nese último parágrafo, porque claro, hai unha segunda lectura. Ustedes falan aquí de terrorismo de Estado, entón logo nós temos que deducir que en Andalucía, en Madrid e en Murcia están facendo terrorismo de Estado e están colaborando vostedes cos terroristas de Estado, porque están gobernando coa extrema dereita que é negacionista destes asuntos e que ademais ten a desfachatez de sair á palestra pública a decir que, bueno, eso da violencia coas mulleres será violencia, todos somos violentos, non? Entón, eso eu creo que hai que pensar un pouquiño máis cando se traen estas cousas, porque se nós non decimos nada e votamos a favor así, pois hasta parece que somos parvos, non? E entón, claro, mellor a falta de respeto pois é de ida e volta. Por lo tanto, eu creo que nós ímonos abster en esta moción, xa lle digo, por non facer máis sangue deste asunto. E, se me permite, e remato o consello, a recomendación, esta moción deberían ya de enviar ao señor Feijóo e ao señor Casado, lembrándolle isto mesmo que acabo de decir. Mire, é que ustedes están facendo terrorismo de Estado, permitindo estas cousas. Entón, a ver se así recapacitan e veñen a senda do sentido común. Gracias. Gracias. Señora Rodríguez, por alusións. Sí, a ver, varias cousas. Eu expresei
creo que ven o que dixen, non estou falando das persoas que están aquí, sino da organización política que representan, e que creo que é unha hipocresía, pois isto que acabamos de decir agora, que está tamén nas palabras do compañero anterior de corporación. Bueno, en todo caso, eu non falo, cando falaba antes, non falo de actuacións de ningunha organización política, falo do que demandan as organizacións feministas, as organizacións de mulleres que están demandando medidas concretas con cartos en riba da mesa para poder leválas adiante, porque sin orzamento non hai nada. Dicirlle que certo que hai un pacto de Estado que dice e que o señor Pedro Sánchez se comprometeu, o señor presidente do Estado, a investir 40 millóns de euros en eso, pero de momento o que chegou para os concellos solo son 20. De momento que se saiba, entonces non cumpliu o prometido, eran 40 e só quedou en 20. Co cal, bueno, a ver, midámonos, eu simplemente estou falando de que hai que facer moito máis e hai que sinalar tamén onde están os erros, onde están as culpabilidades e que é o que hai que facer e espabilar, simplemente iso. E logo, unhas par de cousas, por favor, non poñan na miña boca palabras que non dixen. Eu non dixen que quen non estaba na Ramallosa, creo que fora, non apoiaba nada, non. O de pola mañán no Concello de guardar un minuto de silencio está moi ben, é un acto institucional, obviamente, está ben que se fagan, pero o da tarde era outra expresión, e eu o que lle dixen fai un rato é que pedín que, na comisión informativa pedín que no minuto de silencio ao rematar pola mañán, por favor, anunciara que pola tarde, convocada polas organizacións feministas, había unha concentración ás 8. É consciente, e creo que os compañeros que están aquí se acordan, por tanto, bueno, quero dicir que non cumpliu eso, que é unha pena porque máis xente se enteraría e iría ali. É certo que vostede non estaba e botámoslo de menos porque estaban os alcaldes de Baiona e de Nigrán e faltaba o de Gondomar, pero bueno, en todo caso hasta aí. E logo antes falo unha cosa que logo, bueno, fago no rogos e en preguntas se pode facer. Creo que xa está. Señora Bouzós, se quere pechar, tenga palabra. Ahora, vamos a ver, lo que ha pasado en Madrid, verdaderamente no voy a estar a favor, porque lo que haga Vox es responsabilidad de ellos. Yo voy a seguir defendiendo a la mujer y sigo diciendo que es una lacra lo que es la violencia de género, porque nadie tiene derecho a sacarle la vida a nadie, y eso a mí me parece terrorismo. Sobre la ley del 2007, efectivamente, que se hizo con el bloque y todo lo demás, les recuerdo que fue un pacto que se ha llegado a un buen consenso con las tres fuerzas políticas, no solamente del bloque. Han sido las tres fuerzas políticas que han llegado a hacer ese pacto y a hacer un escrito de unas ley y normas que nos favorece a todos. O sea, fueron tres fuerzas políticas, no una. Y después, sobre el Pacto de Estado, efectivamente, del 2017 que aprobó Rajoy, no se hizo nada porque, si le recuerdo, en el 2018 hubo una moción de censura y no dio tiempo a hacer nada. Y ahí estábamos, que efectivamente, que ahora mismo ha entrado un gobierno que dice que va a ampliar los beneficios y ayudas a este tal, me parece fenomenal, y en eso es lo que quería. Pero en el 2017 se hizo el Pacto de Estado, que es con el que se va a trabajar, sea el gobierno que sea el que vaya a ser a partir de noviembre. Nada más que decir. Grazas. Sometemos a votación entonces esta moción. Votos en contra da mesma. Abstencións. Votos a prol da moción. Queda aprobada. Seguinte moción, a número 13 da orden do día, que pasa a ler tamén ou a defender o Partido Popular. Sí. Bueno, boa tarde. Aquí teremos unha moción da Escola da Música de Vincios, non? Que, como todos sabedes, este ano cumpre os 40 anos. 40 anos desde que dous homes da parroquia
miraban os rapaces que non tiñan moito que facer, porque polo daquela, por desgracia, non había os xogos que hai agora, non había as comunicacións que hai agora entre diversos concellos, entonces pois non, o que se dedicaban basicamente era xogar na rúa e pouco máis, non? Por desgracia. Entonces, bueno, o que traemos aquí é un reconocemento a toda a cultura da música, pero sobre todo tamén, hai que decirlo, a esas dúas personas que fixeron que a banda de música de Vincios a día de hoxe sexa a única banda de música que hai no concello e que sexa a banda de música que máis perdurou no tempo, non? Porque xa todos sabemos que houve outras bandas de música no concello, como foi a banda de música de Chaín, a de Gondomar, a de Vilaza, ou non fai moito tempo tamén houve a creación dunha en Morgadáns que pouco despois, pois por desgracia, pois non foi adiante. Se me permitides, vou a pasar a ler a moción e despois entramos en debate. Moción polo 40 aniversario da Agrupación Musical de Vincios e o recoñecemento á cultura da música en Gondomar. Exposición de motivos. Gondomar sempre foi recoñecido por ser un concello que mima e coida a cultura e a música en particular, como parte da mesma. A maior parte deste éxito é gracias ao tecido asociativo de todas as parroquias do concello, que co esforzo e dedicación sempre desinteresada dos seus membros axudan á promoción da cultura, conservando un patrimonio único que moitas veces esquecemos e que temos a obriga de conservar e colaborar no seu sustento. A parroquia de Vincios, entre outras, sempre destacou no eido da cultura e particularmente na música. Non en vano teñen a rondalla máis antiga da comarca, que ven de cumprir os 75 anos, ou xa de máis recente creación o coro Cantares de Brión. Ademais, ten o privilexio de contar actualmente coa única banda de música do concello de Gondomar, que xunto coa Escola de Música, as bandas infantil e juvenil e o coro forman a Agrupación Musical de Vincios. De todos é sabido que con anterioridade houve outras parroquias que tamén contaron con banda de música, como foron Chaín, Vilaza e Gondomar, así como de máis recente fundación e cese a de Morgadáns. Quizáis a falta de apoio e reconocemento institucional, aparte de outros acontecementos históricos e sociais, motivaron que ditas bandas de música non perduraran no tempo e se consolidaran como se o fixeron outras bandas de concellos do entorno, como pode ser a banda de música de Tui, que no vindeiro ano cumpre os 140 anos. Este ano, a Escola da Agrupación Musical de Vincios celebra o seu 40 aniversario. Dous veciños e músicos da parroquia de Vincios, don Julio Costas da Vila e don Guillermo Costas Valverde, pensaron que podían facer algo pola xuventude da parroquia e para iso crean, o 10 de decembro de 1979, a primeira escola de música na parroquia de Vincios. Este proxecto consolídase no ano 1982, coa fundación da Asociación Agrupación Musical de Vincios, na que está integrada a banda de música e da que foi o seu primeiro presidente, don Néstor González Vilaboa. O concerto de presentación da banda de música foi o día de San Pedro do ano 1983, no Colexio Público Serravincios, e baixa a batuta do seu primeiro director, don Valentín da Vila Costas. Dende aquela, a banda de música foi dirixida por don Telmo Costas González, don Juan Luis Álvarez, don Francisco Valcárcel Piñeiro. Dende o ano 2018, o director da Escola de Música é don Adrián Viñas Alonso, quen tamén dirixe as bandas da agrupación. Na actualidade, a banda de música está formada por máis de 50 componentes. Ademais, conta cunha banda infantil e outra juvenil, formadas por alumnos da Escola de Música. Pertence tamén á asociación O Coro, fundado hai 7 anos e dirixido por don Juan Luis Costas Álvarez, anterior director da banda de música. Aquí quero dicir que hai un erro cando transcribimos a moción, polo que igualmente se decataron, que na moción pon 4 cando realmente eran 7. A hora de redactala, pois, tuvemos ese erro aí. A Escola da Agrupación Musical de Vincios conta cun total de 13 profesores que imparten clases de música e movimento a cativos a partir dos 4 anos, linguaxe musical, adultos, especialidades instrumentais de clarinete, frauta, oboe, trompeta, trompa, trombón, tuba, saxofón, bombardino, percusión, violonchelo, contrabaixo e fagot. Froito do bo traballo realizado, a escola vai aumentando os seus alumnos, chegando na actualidade a superar as 120 matriculacións. Dende o 7 de maio do 2015 está inscrita oficialmente no Rexistro de Escolas de Música e Danza da Comunidade Autónoma de Galicia. Estes datos enche de orgullo a Agrupación Musical de Vincios, que mira na Escola de Música a garantía da súa permanencia no tempo. A asociación está formada por máis de 350 socios, que coa súa aportación económica, así como a de varias entidades colaboradoras, axudan no sostemento da Agrupación Musical de Vincios e fan posible que esta sociedade continúe a súa andaina.
Tamén hai que recoñecer as axudas que dentro de outras entidades públicas, como a Xunta de Galicia, a Diputación Provincial de Pontevedra e o Concello de Gondomar, veñen realizando ano tras ano a través de subvencións ou convenios. Valoramos moi positivamente a grande labor educativa, musical e asociativa que dende esa agrupación realizan e creemos necesario unha revisión do convenio que dende o Concello de Gondomar se suscribe cada ano, valorando máis si cabe o traballo social, cultural e educativo e mellorando a aportación económica que se realiza, conxelada dende o ano 2010 e que permita á Escola de Música ampliar e mellorar a oferta educativa musical. A mellor herdanza que se lle pode deixar a un cativo é unha boa educación. Consideramos necesario conservar o noso patrimonio musical, potenciando, estimulando, favorecendo e financiando na medida do posible o acceso ao estudio da música entre os cativos e os menos cativos. Así mesmo, queremos obrigado a facer un recoñecemento institucional ás entidades musicais de todo Gondomar, en especial á Escola de Agrupación Musical de Vincios e os seus fundadores, don Julio Costas da Vila e don Guillermo Costas Valverde, como referentes e representantes da música no Concello de Gondomar. Para iso, queremos facer constar que é nosa intención e agardamos que a de toda a Corporación Municipal de Gondomar que se faga un tributo á música na Rotonda dos Arcos no cruce entre as estradas PO 331 e PO 341 coa colocación dun monumento que, presidido polo emblema da Agrupación Musical de Vincios, sirva de recoñecemento á música en xeral no Concello de Gondomar. Ao mesmo tempo, en consideración aos fundadores da Agrupación Musical de Vincios e como un acto de agradecemento a quen fixo posible a creación da citada Escola de Música, promovendo a ensinanza musical e difundindo a cultura da música en Gondomar, nomear fillos predilectos do Concello de Gondomar a título póstumo a don Julio Costas da Vila e don Guillermo Costas Valverde. É por elo que o Grupo Municipal do Partido Popular no Concello de Gondomar somete a aprobación do Pleno o seguinte acordo. Primeiro, que por parte do Concello de Gondomar se negocie un novo convenio coa Agrupación Musical de Vincios que valore na súa xusta medida a grande labor social, educativa e cultural que dende a asociación se ven desenrolando, promovendo unha mellora económica. Segundo, que o alcalde do Concello de Gondomar propoña a creación dunha comisión especial de homenaxe á música para a organización dos actos de recoñecemento á música en Gondomar, composta por todas as forzas políticas da Corporación Municipal que o desexen, incluindo como asesores un representante da Agrupación Musical de Vincios, unha persoa escollida polo Conservatorio Municipal de Gondomar e calquera outro membro no eido da cultura e a música que o alcalde considere oportuno. Dita comisión non será remunerada. Terceiro, solicitar a autorización á Consellería de Infraestructuras da Xunta de Galicia para a instalación dun monumento na Rotonda dos Arcos en Vincios no cruce das estradas PO 331 e PO 341 como homenaxe á música en Gondomar. Cuarto, que de acordo co artigo 11 do Regulamento Especial de Honores e Distincións do Concello de Gondomar, o señor alcalde ordene a apertura do expediente para o nomeamento de fillo predilecto de Gondomar a título póstumo a don Julio Costas da Vila e don Guillermo Costas Valverde, ordenando un instructor de mesmo. E quinto, facultar ao alcalde de Gondomar para autorizar os fondos necesarios ou solicitar axudas para a financiación das actividades e o monumento que acorde a Comisión Especial de Homenaxe á Música. Moitas grazas. Si mo permiten, vou a escomenzar dicíndolle algunha cuestión. Creo que se olvidou vostede de incluir un punto número 6. Instar a Xunta de Galicia a que mande cartos para Gondomar. Ese quedoulle atrás, porque vostede debe pensar co Concello que é un caixón sin fondo. Non só me quere decir a min co convenio que teño que negociar, senón a quen teño que nombrar fillo predilecto, a escultura que quere por, donde a quere por, e facer unha comisión e todo eso. Pero sabe onde se gana eso? Das urnas, non das mocións plenarias. Sabe onde se gana eso? Estando carón e ao lado e falando ca agrupación como facemos nós e como estamos facendo. Primeiro, que me chama a atención, non sei se vostede chegou a falar con eles, porque desde logo, primeiro, antes de nomear un fillo predilecto, o primeiro hai que falar cos interesados ou cos familiares se están de acordo que eso se faga así. Non nombralo porque o decidámonos aquí os 17 e si quieren ser fillos predilectos son e si non quieren son tamén. No, primeiro hai que falar con eles e preguntarlle se estarían de acordo. Por lo tanto, acordar un acordo aquí, facer un acordo aquí de nomear a dúas persoas fillas predilectos sin falar con eles, aí me parece como aquilo de botar os bois diante do... ou botar o carro diante dos bois. Tamén lle vou a decir, vostede desconoce as negociacións que nós estamos tendo ca agrupación e conoce as negociacións intrínsecas que se están levando a cabo respecto ao seu convenio.
e cales son as contraprestacións conveniales que perduran e se van a redactar entre ambas institucións. Por lo tanto, que diga vostede que eu teño que facer a negociación e a redacción dun convenio novo, si quere pregunte en que estado se topan as negociacións, que é o que acordamos, e eu non teño ningún inconveniente polo corriente. Como tampouco, primeiro, decir que hai que facer unha comisión da homenaxe á música. Temos moi claro desde este goberno que hai que preservar a cultura, e como cultura a música, que Vincios ten un bagaje e unha historia que nadie pon en cuestión, pero que xunto con Vincios tamén o ten Borreiros, tamén o ten Chaín, tamén o ten Peitieiros, tamén o ten Morgadáns, e tamén os teñen outras parroquias. Por iso queremos darlle un enfoque reconocido de maneira íntegra, sin atender a particularidades territoriais, e un recoñecemento explícito á cultura sin entrar en distincións parroquiais. E faremos, ademais, ese recoñecemento e esa distinción á cultura cando chegue o momento que o vamos a facer a través de un acto e dunha gala da cultura con recoñecementos explícitos e consensuados entre a veciñanza. Tamén di vostede que hai que facer e hai que pôr unha escultura da Rotonda de Arcos, independientemente que esa rotonda xa haya pedido outra asociación, como son os canteiros, etc., para pôr outra escultura. Podemos votalo a cara ou cruz, ou tamén acordalo en este acto plenario, independientemente de valorar quién pode ter máis razón ou menos, ou consensuar acordos. Podemos votalo, e sin falar con nadie, pois pomos unha rotonda e pomoslle un escudo de pedra, porque o decidimos aquí, independientemente do que pensen os veciños. Tamén é certo que independientemente de que a agrupación a mellor queira ese detalle escultural ou simbólico da súa agrupación en outro sitio, como xa non lo fixo saber, pois dá igual, pomoslo da Rotonda de Arcos porque o dio o Partido Popular, e se queren ben, e se non queren, pois vai para a Rotonda de Arcos a pedra. E bueno, volvo a decir, olvidouse vostede, aparte de facer todo este alegato de boas intencións e de brindis ao sol, que sin lugar a duda vai a coronar da súa parroquia, porque posiblemente o van a parar por a calle e van a decirlle que era sin tempo, que aparecera un concelleiro en Vincios que velara e que se interesara por a cultura, por a banda de música. Eso a verdade é que lle vai a aportar moito, eu estou convencido, pero cando eso pase, dígalle que xa outros chegaron antes, e que xa outros fixeron moito por a escola e por a agrupación de música anteriormente a que vostede fora nomeado concelleiro e ademais tuvera estas brillantes ideas que plasman 5 renglóns. Dígalle tamén que xa houve formacións políticas que gobernaron anteriormente de esquerdas, e si cabe máis de esquerdas que a min, que xa fixeron moito máis por a agrupación de Vincios, como entre outras cousas dotalos de unhas instalacións e un edificio que non tiña. Dígallo tamén. Dígalle tamén a todos os que están aquí presentes que non fai falta que vostede veña facendo esos alegatos, primeiro, porque hai un goberno comprometido ca cultura, con Vincios, e que sabe o que ten que facer. Me parece moi ben isto, pero mire, sin entrar a valorar o contido das mocións, eu que lle diría que todas estas achegas as consensuemos coa xente, co movimento asociativo, que a mellor son boas ideas, nadie lle quita razón, porque eu estou convencido que a súa formación política ten boas ideas, porque todos as temos, pero falémolas, non acordemos nada en un pleno sin falar primeiro cos interesados, non acordemos nada en un pleno ás costas dos intereses da veciñanza. Polo tanto, nós, como Partido Socialista e como Goberno, vamos a absternos totalmente deste tipo de cuestións programáticas de escaparatismo e de brindis ao sol que só quedan ben para ter este minuto de gloria. Nos vamos a seguir traballando, falando ca xente e aportando e recollendo a luva que vostedes nos aporten, si creemos, ademais, que son boas iniciativas para Gondomar. Pero cando, xa yo digo, xa yo anuncio, porque daqui a 4 anos este tipo de alegatos que se fan dunha moción que todo aguanta este papel, nós non vou a decir que vamos a votar en contra, porque as vamos a respetar, pero non pida
que nos vayamos a posicionar firmemente con elas, porque creemos que non son os medios e as formas. Por lo tanto, nos vamos a abster, deixándolle ademais a posibilidade a vostede e a calquera deste plenario de que aporten as ideas que crean boas para este Concello e que este Goberno non terá nunca problema en reconocerllas públicamente como xa fixen con outras formacións políticas. Pero, desde logo, non vamos a adoptar acordos plenarios que poidan implicar máis que un contento, un descontento cas partes implicadas como poden ser estos. Grazas. Señor Araúxo, ten a palabra. Ben, eu neste asunto podo falar como representante público, como socio da agrupación musical de Vincios, que os son dende hai moito tempo, e, por suposto, tamén como persona que lle gusta a música que fan as bandas de música de Vincios e as bandas de música galegas, que hai moita tradición de banda de música no noso país, e normalmente só se fala de Valencia, pero aquí eu creo que hai moita máis, non? E con máis mérito porque se fixo con menos medios. Eu non vou entrar, ou non vamos a entrar polo miúdo nas cuestións formais de si o regulamento de honores ou si a escultura debe ir na rotonda de arriba ou na rotonda de abaixo, que nos dá igual, ou si o convenio se está debatindo ou se deixa de debatir. Sinceramente, eso neste momento creo que a nós, polo menos, importanos pouco. A nós válenos a intención da moción, que entendemos que pretende botar a andar esta historia, e iso parecenos ben. Igual que nos parece ben que todo o que se faga, todo o que se apoie, todo o que digamos dende esta corporación, todo o que se lle axude, non? A agrupación musical de Vincios, veña de onde veña, a nós vai nos parecer ben. Por lo tanto, imos apoiar a moción, pero xa digo, nos entendémola como un punto de partida que terá que dar o resultado pois cando teña que dar, e se se nos convida a participar nesa comisión de honores, en lo que sea, pois nos participaremos encantados, nada máis. Grazas, señor Araúxo. Señor Gómez, ten a palabra. Bueno, vamos a ver, é un pouco máis que manifestar a miña intención de voto, pero, bueno, decir, bueno, isto todos o sabemos, ¿no? A banda de música de Vincios é un orgullo para Vincios e para Gondomar, ¿no? E, bueno, eu non sei hasta en que punto o goberno ten avanzado un novo convenio con eles, e todo eso o descoñezco. Eu que coñezco agora, en este caso, é a moción que trae agora aquí o compañeiro de Corporación, Julio, do Partido Popular, que, bueno, como dice aquí Araúxo, é un inicio para facer. Creo que a banda de música de Vincios é merecedora de eso, esas dúas persoas que a crearon, pois efectivamente de facer os fillos prediletos. Non sabemos se les queren, se non, tampouco vamos a facernos aquí, é iniciar o tema. Habrá que preguntar se isto se aproba e despois, pois, o que proceda. Me imagino que cando Julio trae isto aquí, por algo sabrá, estarán dispostos a que, si se lle concede, se lle dá ese honor, o aceptarán. E, bueno, a labor que está facendo, a labor social, a labor cultural que está facendo a banda de música de Vincios, creo que non fai falta nin dicilo. Entonces eu creo que pouco que se diga hacia a banda de música, bueno, eu creo que teñen un convenio desde fai un montón de anos, cunhas condicións que xa non se adaptan agora aos gastos que teñen neste momento. Coñezco un pouco o tema, o mellor só renovar, non o sei, eso o descoñezco, pero todo o que se faga, penso que é pouco para algo tan importante como é a banda de música para Vincios, en este caso para Gondomar, que é a única banda que temos no Concello. Sea escasa, non sea, isto é unha forma de iniciar. Eu estou de acordo totalmente ca moción, descoñecendo en que punto ten o goberno, pero, bueno, o mellor o goberno igual vai facer algo máis pola banda do que pide o compañeiro de corporación, pero bueno, o meu voto vai ser a prol desta moción. Nada máis, gracias. Gracias, señor Gómez. Señora Rodríguez, ten a palabra. Hola, ben, vamos a ver, eu, no meu caso,
creo que me vou abster por unha razón. Eu sí que comparto que o espírito, a proposta que trae, pois bueno, que creo que se pode debatir sobre eso, se pode falar, non aquí, quero dicir que se pode poñer a andar unha cousa, pero claro, a concreción tan especificada nos puntos aos acordos non me permite votar a favor, porque creo que, bueno, que eso hai que velo, que si a moción fora crear esa comisión e volver a empezar, vale, pero logo hai unha serie de puntos que son moi concretos de facer unha estatua non sei onde, quero dicir que eso é mellor que se vaya falando de a pouco, non? Entón, compartindo o espírito, vou a estar por esa concreción que hai nos puntos de acordo, non porque non teña, bueno, poda compartilos, incluso se así se decidira en algo máis colectivo, máis feito, máis para diante, non? En todo caso, alégrome porque lo que comentou o alcalde parece ser que xa hai se está falando dun novo convenio coa agrupación musical de Vincios e que parece que eso vai a bo porto e que se vai a recoñecer e que se vai a apoiar na súa xusta medida, porque eso non foi o que nos contaron antes das eleccións fai uns meses e bueno, pois a verdade é que trasladaban moito descontento, desencontros co goberno, coa Consellería de Cultura, co alcalde, non sei, en todo caso quero dicir que había desencontros, había falta de diálogo, falta de resposta, o dixeron a propia directiva. Eu non digo que agora eso se este solventado e por eso digo que me alegro, pero en aquel momento non era. Si sai así, perfecto, os meus parabéns porque se cambiara de actitude, porque mesmo decían que mandaban comunicacións que non foran contestadas. E logo, que había unha cousa sangrante e era que ese convenio se estaba mantendo desde facía mollón de anos, co que encarece a vida e co que medrou a escola, os gastos eran cada vez maiores e o convenio quedaba sempre en 10.000 euros, que era máis ou menos, non? Por aí, bueno, non sei, era unha cantidade similar a eso e, bueno, en todo caso, pues, hai que actualizar e eu creo que se debe primar. E simplemente decir unha cousa, que con todo que sei que en casi todas as parroquias de Gondomar hai expresións musicais e de outro tipo, culturais, non se pode decir que Vincios é unha máis. O sea, eu creo que hai un recoñecemento que se debía dar porque hai unha serie de bueno, tanto a agrupación musical quanto as súas facetas, como o propio Cantares do Brión, creo que Vincios necesita tamén un recoñecemento especial nese sentido, non porque se faga un feo a outras parroquias, sino porque hai que recoñecer aquelas que teñen ese valor engadido, non? E logo dixo o alcalde unha cousa que espero que, non sei, que vai a facer unha gala da cultura para recoñecemento. Por favor, tamén cando foi que estuvemos falando antes das eleccións, se falou con xente, por exemplo, do mundo do deporte, que decían, está moi ben as galas do deporte, certo, guai, que bonito, que recoñecemento, pero se queda nunha medalla ou algo, que un recoñecemento, e logo tamén se queixaban no mesmo plano que a agrupación musical de Vincios, en que logo non había un acompañamento pois a outros niveis, non? Entón, e ademais, bueno, creo, eu vou decir unha cantidade e seguro que me dirán, non é esa cantidade, documentate ben, pero bueno, igual, mellor non digo a cantidade, pero a gala do deporte, por exemplo, costa diñeiro. Si en vez de gastar tanto en facer algo tan fastuoso, mellor, se recortar os gastos daba para subvencionar ou para ter un mellor convenio ca banda de música ou con calquera outro colectivo. Digo que se teña en conta eso, que se racionalice o gasto en este tipo de gastos, de eventos que está ben recoñecer a valía de moita xente, pero que ás veces son máis unha especie de autobombo daquilo que se fai e non de un investimento real nas políticas culturais. Gracias. Señor Julio, por alusións a os comentarios e depois pecha vostede, convén a mellor aclarar que os convenios que se fan son anuais. Todos os anos se fai un convenio e ese convenio son 15.000 euros e todos os anos facemos un convenio. Agora vamos a asinar o seguinte que toca, sempre por estas datas, serán 15 ou serán máis. Aparte deso, pois eles tamén teñen que realizar unha serie de conciertos. Empezaban facendo do seu momento 12, despois baixaron a 9 e creo que este último ano pois non chegan prácticamente a 6, unha cousa así, non? Cambiou a directiva antes das eleccións, como vostede decía, xa non é a mesma. Non quero decir con isto que hubiera mala relación ca anterior, pero que a que agora, desde logo, é magnífica.
Está pendiente de facerse agora mesmo un concerto entre a banda de música e Cantares do Brión da Praza do Concello, agora, se non me lembro mal, creo que é o 6 de outubro, traballando ademais en unha serie de cuestións. Teñen un colexio que se desafectou e que se lle puxo a disposición da agrupación, non o fixemos nós, o fixo o goberno de Araúxo, creo recordar, se non me equivoco, donde se lle paga a luz, a limpieza, a auga, o teléfono, o sea, ten todo. E, bueno, eu creo que o Concello en ese sentido que ten que mellorar, si é certo, claro, pero depois tamén temos que pensar que hai moitos grupos pequenos, hai grupos de pandereteiras, hai grupos de gaitas, hai grupos de tal, e o Concello, ao final, pois ten un pouco os recursos limitados que ten, e temos que pensar que temos os orzamentos tamén do 2012. Estamos traballando en elo. O da Gala da Cultura, pois será un recoñecemento que guste máis ou guste menos. Nós tampouco levábamos ao culto, iba do noso programa. Como tamén iba do noso programa hai 4 anos a Gala do Deporte, a fixemos durante 4 anos. É certo que a mellor a moitos non lle gusta a Gala do Deporte, creen que é un gasto inmesurado, pero tamén é certo que de 8.000 personas que decidiron quen tiña que estar aquí como alcalde, 4.300 dixeron sí a Gala do Deporte, entre outras cousas. Por lo tanto, espero que dentro de 4 anos 6.000 digan sí á Gala da Cultura, ou que digan 1.000, e iso é o xogo da democracia, non? É o xogo, ademais, de gobernar e de ter a posibilidade de facer cousas e non quedarse quieto, pero sempre da legalidade e da honestidade e desde a humildade. E iso é o que procuramos facer. Se nos equivocamos, pois nos equivocamos, pero que se diga que fixemos o que non tiñamos que haber feito, pero que non se diga que non fixemos nada. E para rematar, ten a palabra o Julio Fernández. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Vou a un pouco explicarlle o porqué desta moción, non? Porque se me deu por facer esta moción, ou unha vez que consultei cos demais membros do partido, o porqué quixemos facer esta moción, non? Non sei se lembran alá polo mes de decembro do ano pasado, xa a agrupación musical de Vincios empezou a anunciar de que iban a celebrar o 40 aniversario, que era o 40 aniversario desde que se fundou a Escola de Vincios, non a agrupación, que a agrupación, como ben dixen antes, foi no ano 82, empezaron a anunciar un concerto que iban a facer en xuño. Votaron cada actuación que facían, en cada vez que tiñan oportunidade, anunciaban que en xuño iban a facer o concerto do 40 aniversario da banda de música. Eu, como socio tamén como dixo Ancha Laruxo, tamén son socio hai moitos anos da agrupación, pois tamén fui un convidado e acudín ao concerto. A miña sorpresa foi non ver nin o alcalde, nin a ningún concelleiro de Vincios ali nese concerto. Para min foi unha sorpresa. Sí que agradezo tanto a Iria como a señora Goberna que sí asistiron a ese concerto. Entonces, como membros do goberno. Estaban ou non estaban concelleiros? Non molestei, non estaba usted na palabra. Pero claro. Eu dixen que non había ningún concelleiro de Vincios no couso, nin tampouco estaba o alcalde no concerto de unha agrupación que é única en Gondomar, que eu penso que debe ter un recoñecemento como aquí acabo de ler. Igual incluso me quedo corto, non o sei. Iso depende da percepción de cada un. E aí foi onde eu empecé a pensar que podíamos facer nós pola banda de música, non? Isto non ven aquí froito só desa reflexión, senón que tamén ven aquí despois de haber tido alo menos tres xuntanzas coa xunta directiva da agrupación, non? Donde, como dixo tamén antes Manuela, nos manifestaron que estaban descontentos co Concello, evidentemente. Nesas tres xuntanzas comunicamos que íbamos a presentar esta moción, eles nos animaron, nos deron máis datos, os datos todos que están aquí nesta moción non nos atopei eu só, é dicir, foron eles tamén os que me pasaron, os datos que están aquí, estaban totalmente de acordo con esta moción, a directiva da agrupación musical de Vincios. Decía antes que non se falaba cos interesados, claro que se falou cos interesados. Eu non podo vir aquí a decirlle que lle imos dar algo á agrupación sin antes falar con eles, evidentemente. Non o fago por mérito meu, fago por mérito da cultura da música. Os que temos a sorte de haber estado moitos anos tanto en centros culturales, asociacións, bandas de música, sabemos o que costa
levar adiante unha entidade destas. Sabemos os cartos que se perden estando nunha entidade destas. Sabemos o tempo que se perde nunha entidade destas. Pero todo iso, os que tivemos a sorte de estar nunha asociación, non o valoramos. Valoramos o ben dos veciños e o ben da asociación. E o que queremos é que o patrimonio da música en Gondomar non se perda. Chaín tuvo banda de música. Gondomar tuvo banda de música. Vilaza tuvo banda de música. E por unhas cousas ou outras, perdeuse. Tamén empezou Morgadáns a facer unha banda de música. E aos poucos anos, pois, ben por falta de apoio social, ben por falta de apoio económico, pois tampouco puido ir adiante. O tema de que si eu propoño por unha pedra un monumento na rotonda, non foi só idea miña, é dicir, eles tamén me deron algunhas ideas que se podían facer, que eu consulteinos antes de facer isto, de que se podía facer, que podíamos facer, como podíamos deixar algo en algún sitio para que a xente cando pasara por aí se acordara de que a música existe en Gondomar, e que mellor sitio que a entrada en Vincios dende o Concello. Penso que mellor por nunha rotonda algo que represente algunha entidade de Gondomar e non unhas oliveiras que non representan a ninguén en Gondomar. Penso que é moito mellor. Eu non fago esta moción para que cando vaya pola rúa me feliciten. Eu fago a moción porque penso que é de agradecido ser agradecido. Esta xente que está traballando aí ano tras ano merecen que se reconoza iso. Esta xente que tuvo a brillante idea de fundar a Escola de Música, que é o que vai garantir que a banda de música perdure no tempo, tamén debe ser recoñecida. Non pido nada para min, pido para esa xente, pido para a xente que está perdendo quizáis horas da súa vida que podían dedicar a súa familia, dedicándoas a outra familia, que é a familia da música. Xa sei que para vostede é un tostón isto, xa sei que vostede, igual porque non entende a cultura da mesma forma que entendo eu. Igual non. Depois me decía que si o edificio, que si tal, é dicir, claro que cada dirixente que este aquí neste Concello debe cuidar a música. Araúxo tuvo a brillante idea de ceder a escola e desafetala para cedela ao Concello, ou á música. Como outros gobernos que viñeron despois, pois fixeron de reformas. Home, espero que o que se faga é non deixar de apoiala. Pero tamén decía que estaban negociando un novo convenio ca música. Mentira. Onte, ás 10 da noite, aínda me comunicaron desde a directiva que estaban agardando a que lle dixeran cando iban a firmalo, porque estaban pendientes dun informe de intervención, e que o importe do convenio que iba a ser o mesmo. Entonces non están negociando nada novo, están esperando a que lle dean o ok de intervención para firmar o mesmo convenio. Entonces non diga que están negociando un novo convenio, están esperando a que lle den un ok para tal. E despois dicía que tiñen que facer unha serie de actuacións para poder facer ese convenio. Si lle firmamos o convenio en decembro, a banda de música non vai ter tempo de reacción para facer os concertos que lle queden pendientes dos que lle obriguen a facer. Eu o que lle pido é que tamén ese convenio se negocie con tempo, que non estén as pensas a banda de música de ver que me van a por este ano no convenio e que despois o mellor non vou poder cumprir. Os convenios deben se facer igual que as subvencións deben se facer a tempo. Espero que o ano sea mellor, evidentemente. Entonces, eu non vou retirar nada do que aquí expuxen, do que na moción expuxen, mantéñome en todo o seu contido, sobre todo porque se retiro algo sería un pouco faltar ao acordo que cheguei o que falamos nas reunións que tuven coa xunta directiva da agrupación musical de Vincios, que, digo, volvo a dicilo, é unha moción que está consensuada con eles. Entonces, eu si falei coa directiva, igual vostedes tiñan que falar un poquinho máis, iso sí. Moitas gracias. Pode ser. Sei que vostede non entende de convenios, nin cando hai que aprobalos, nin hai que justificalos, nin sabe o que é un informe de intervención.
cree que é xuntarse dous e facer un escrito e tal. Isto é a administración. É normal que non o sepa, Vostede ven dunha escuela que non entendían moi ben determinadas cousas da administración, así acabaron como acabaron. E entonces, claro, é normal que non entendan que os convenios lle parezca algo banal, a nós nos parece outra cousa. De todas formas, eu vou a respetar que vostede se reúna con quen queira, e vou a respetar que quen queira se reúna con vostede, pero a mellor o problema é que os interlocutores non son válidos para chegar a acordos, como pode ser vostede, non? Pero nada, nos falaremos, tranquilo. Vostedes xúdguenos por o que facemos, por a cultura, por Vincios, por a banda e por todo. Déixenos a nós, como así hai un mandato explícito, ademais, dese legado a favor de quen lle fala, e falaremos ao final a ver quen fixo máis por a cultura, os gobernos do PP que pasaron por aquí ou nós. E, por certo, cada día estou máis encantado cas oliveiras, e ben bonitas que son, e quedan preciosas, igual que a Praza Paradela, e igual que outras cousas, e como todas esas. E, ademais, a xente demostrou que lle gustan as oliveiras. O demostrou. O día 26 dixo oliveiras, sí, pero tamén dixo corrupción, no. Chegounos ben. Gracias. Podo pechar o punto? Sabía que cando unha persona non ten argumentos para debatir algo, pois sempre acude a cousas banales, non? Entonces acude xa o anterior, acude a temas de corrupción, temas de non sei que. Volvo a dicir o mismo que lle dixen no primeiro pleno, non? Estas 4 personas que están aquí, agora 3, serán 4 no próximo pleno seguramente, non temos nada que agochar. E non nos veña co tema da corrupción, co tema do antecedente pasados, co tema... Céntrese vostede no motivo polo cal traemos a moción. Céntrese nisto. Non intente buscar outras cousas cando non ten argumentos para debatir, intentar buscar outras cousas que para votar en cara. A min nada ten que votarme en cara, estou moi contento e orgulloso de pertencer ao Partido Popular, por suposto, e non ten nada que votarme en cara do que fixeron outras persoas. Cada un debe de responder polos seus feitos. Eu respondo polos meus e polos dos meus compañeros que están aquí. Moi ben, me agrada. Vamos a votar, entonces, votos en contra da moción, abstencións á moción, votos a favor da moción. Pasamos á seguinte moción, que tamén é do Partido Popular, de Paula Bouzós. Perdón, me pide o secretario que faga un receso do pleno por un problema técnico informático que necesita ultimar un par de detalles aquí porque pode peligrar incluso a mellor a acta. Entonces, un receso, nada, un minuto. Tenemos la otra grabación, pero vamos a ver si conseguimos arreglar esta, que no sabemos si se fue. Hay las bandas de música, ¿verdad? Bueno, mira, a ver si es que sabes qué pasa, que claro que este programa, porque como este programa tiene unos canales para adelante y para atrás, sí, no sé, pasa que estoy subiendo no sé qué, pero mucho que yo me meto ahí para, no sé, tiene problemas, no sé, ¿entiendes? Bueno, sí, esto está cargada la batería o esto. Es que esto no es, mira, tío. ¿Qué jodida de las cosas? Es que lo estuve buscando, no, esto porque... Sí, está bien. Mira, Preguntaremos ya aos negociadores de Vincios, a ver, con quen eu creo que se que invocaron de goberno, a mellor. Es la primera vez que estuvo sobre la actuación del día 6.
Continuamos a ver. Reanudamos a sesión plenaria despois deste receso e, como decía, damos paso á seguinte moción que defende a voceira do Partido Popular, Paula Bouzós. Moción pola que se solicita do alcalde da corporación a mellora do campo de As Cercas e vestiarios femeninos. Exposición de motivos. O campo de fútbol municipal de As Cercas foi construído no ano 2002 e por aquela contaba con as moi boas instalacións que daban cobertura. Non se escucha. Que daba cobertura ás necesidades de espacios que as entidades demandaban. Estas instalacións foronse mellorando co peche perimetral, a cuberta das gradas, o aumento dos locais, etc. O Gondomar Fútbol Base, fundado no ano 2002, ten no campo de As Cercas a súa sede que ven usando desde a súa creación. No momento da súa constitución, o club comezou coa categoría de Benxamín e un total de 8 xogadores. Pouco a pouco e con moito esforzo, os equipos foron aumentando ata chegar nestes momentos a contar con máis de 300 rapaces repartidos nos 18 equipos das diferentes categorías, dende os biberóns ata os juvenis. Ademais, conta cun equipo femenino e outro sénior en segunda en autonómica. Debido aos 20 equipos cos que conta o club con máis de 400 deportistas nas súas filas, a gran cantidade de adestramentos e os partidos oficiais que se xogan, ao que hai que engadir os adestramentos do equipo de veterán e do Gondomar Club de Fútbol, fan que o césped artificial co que conta o terreo de xogo se deteriore con maior rapidez, chegando a estar agora mesmo nunha situación non apta para a práctica do deporte, favorecendo as lesións dos futbolistas. Consideramos oportuna a urxencia o cambio de tapete do campo de fútbol, que xa se debería ter feito na parada do verán, pero que se pode facer incluso neste Nadal. Para iso débense chegar a acordos concluso en torno para usar as súas instalacións para os adestramentos e as competicións oficiais, debendo o Concello colaborar neste cometido a través da Conselleira Delegada de Deportes. Nestes intres e debido á inexistencia de vestuarios, o equipo femenino ten que usar os vestuarios dos árbitros para cambiarse. Creemos necesario a dotación dos novos vestuarios para estes equipos, o igual que as obras necesarias para o mantemento nas melloras condicións dos actuais vestuarios, que se poderán levar a cabo ao mesmo tempo que o cambio do césped do terreo de xogo.
É por elo que o Grupo Municipal do Partido Popular do Concello de Gondomar somete a aprobación o seguinte acordo. Primeiro, que por parte do Concello de Gondomar se leve a cabo a xestión oportunas e necesarias para o cambio de tapete do campo de xogo das cercas. Segundo, que a Conselleira de Deportes de Gondomar colabore co Gondomar Fútbol Base e facilite na medida do posible os acordos con clubs do entorno para usar as instalacións para os adestramentos e as competicións oficiais durante o tempo que duren as obras. 3. Que sin ben non se poden realizar as obras cívicas novas no entorno das cercas, se dote o campo de fútbol duns vestuarios femeninos portátiles e acorde ás necesidades anteriormente mencionadas. Que se realice un estudio das obras necesarias para o mantemento nas mellores condicións dos actuais vestuarios do campo de as cercas e se executen en paralelo as obras de cambio de césped. Moitas grazas. Coincido outra vez co mismo que dixen antes. Estas mocións non deixan de ser cartas aos Reyes Magos, señora Bouzós. Di vostede que se leven a cabo as xestións oportunas para o cambio do tapete. Claro que sí. Como non vamos a levar as xestións oportunas? Claro que o estamos facendo. Claro que sí. Como que fixemos os vestuarios das gallandas, que puxemos o rego automatizado, que pinchamos o campo, que cambiamos o tellado do pabellón, que chovía, que cambiamos a pista interior do pabellón, que fixemos o tellado do pabellón de donas, que fixemos a pista que vamos a facer, está en procesorización, a pista exterior polideportiva da feira, que vamos a facer un parkour de 300 metros cuadrados que está pendiente da autorización de aguas, que melloramos os parques infantiles, que melloramos as seleccións eléctricas. Claro que sí. E todo eso está moi ben, pero volvo a decirlle, olvídase vostede de incluir un apartado aquí, o 5, pedirlle á Xunta de Galicia que mande cartos. Porque o Concello de Gondomar o que non pode gastar é do deporte, e sobre todo, e en exclusiva do fútbol, pois o que vostede pretende, porque hai moitos clubs deportivos, non é só o fútbol, e que sí que é certo que o campo está mal, claro que é certo que está mal e que hai que cambiálo, e que hai que conseguir 250.000 euros para facelo, e que tamén os de arriba piden cambiar o campo igual co de abaixo, e que fan falta 350.000, é dicir, 600.000 euros para arreglar os campos. E claro que tamén o de Chaín quere melloras, e o de Vincios, e o de Couso, e o de Donas, e queremos unhas pistas de pádel, e queremos unha pista de atletismo, que tamén nos la piden, e un foso, e vestuarios. Pero o problema é que hai que racionalizar o gasto, e hai que buscarse a vida para conseguir os cartos. E en eso estamos, porque en 4 anos demostramos que fixemos máis en infraestructuras deportivas que fixeron outros gobernos en máis de unha década que gobernaron. Bastante máis fixeron. E voulle decir, o seu goberno tamén fixo cousas, é certo. Fixo unhas pistas de tenis e unha zona inundable, sin alumeado, que ás 5 da tarde non se poden usar e que nós temos que mellorar. Tamén se fixeron cousas. Posiblemente erraron a ubicación. Pero tamén seguro que fixeron cousas boas. Pero mire, non é cuestión de vir aquí con unha moción, que a moción aguanta todo, e dicirllos do club de abaixo, non vos preocupedes que se nós chegamos tedes o campo. Pero non vos preocupedes que non chegamos, pero ahora vamos a estar ao voso carón. Eu tamén yo digo, pero digo yo con mesura e contemple, porque non quero mentirlles. E tamén lle digo que se van a facer as instalacións necesarias para o deporte en Gondomar. Pero tamén lle digo que estamos da procura de conseguir 250.000 euros para cambiar as instalacións e o tapete que vostede di e facer uns vestuarios. Tamén estamos con negociacións con Aguas de Galicia e Patrimonio para que nos deixen ampliar as instalacións, as cuales necesitamos ter autorización sectorial para poder facelo. Espero que vostede tenda a man para falar cos seus de patrimonio e de augas para que desbloqueen a situación da mellora e do acondicionamento e da ampliación das infraestructuras deportivas do campo das cercas. Pero non só para que nos deixen facer, porque se non nos deixan, tamén para que cambien a lei de urbanismo do Parlamento de Galiza e que deixen montar instalacións portátiles como vostede di, porque non se poden pôr. Se non deixan facer instalacións, como pretende, tampouco se poden pôr casetas. Se non hai posibilidades de facer unha casa, non pode vostede por unha casa de madeira.
Si vostede non pode ampliar vestuarios, non pode facer cubichetes e non pode facer, ao final, anexos por aí como se fose isto non sei o que. Hai que ter as autorizacións. E aí tamén lle vou a pedir que incluya un punto que se preste colaboradora tenaz e en primeira man en falar con Aguas de Galicia, con Patrimonio, para ver se ten máis sorte e lle fan máis caso. Claro que sí que vamos a facer todas esas cousas cando teñamos cartos e que hai que racionalizar. É claro que vamos a traballar polo deporte como estamos facendo. E venme a cabeza, cando falamos do fútbol base, do fútbol club, un gran dilema que está da sociedade e que, por desgracia, nade queda afrontar. Sónalle. É coñecido. E depende se vai arriba ou vai abaixo. Lle dicen unha cousa ou lle dicen outra. Pero tamén teño que decirlle que quen originou ese problema e quen provocou a disociación do grupo e a emergencia de un novo que hoxe está confrontado e que temos como precedente ter que ir a un partido de fútbol donde Villa arriba xoga con Villa de abajo e viceversa, ese problema o generou, sabe quen? O Partido Popular e Carlos Silva. De eses lodos estamos hoxe sufrindo e desa problemática de ter un único club e dous campos para o disfrute dos nenos sin andar en liortas, hoxe temos que padecelo. E entonces temos dúas peticións moi específicas de dous clubs moi distintos e temos un único problema, o investimento, o €500.000 que se vai para aí non vai para saneamento, se vai para aí non vai para asfaltado e se vai para aí non pode ir para outros sitios porque os cartos do Queixón, do Concello non se reproducen solos, hai que conseguilos. E a Diputación de Pontevedra, que leva invertido máis en Gondomar en 4 anos que dos últimos 20, non sei se sabrá que só nos dá sobre 600 ou 700 ao ano, que se repartimos eso en parroquia sale sobre 100.000 por parroquia ao ano. E se vostede agora aquí se compromete en que gastemos todo o plan concellos dos campos de fútbol, me parece ben, pero desde logo un goberno que ten que facer, entre outras cousas, é ser xusto, equitativo e redistribuir os cartos de maneira obxectiva e igualitaria. E, por lo tanto, eu sei que isto non gusta, e seguramente que os de abaixo ou os de arriba van a decir que malos son, lles digo a eles e a vostede, o Concello ten que saber onde gasta. E a mellor, antes de gastar €500.000 en 2 campos de fútbol, ten que gastar menos e invertir tamén en outras cousas, independientemente que aquí se traia unha moción con todo isto que vostede dide, que xa, por certo, estamos facendo. Pois eu lle decía que sería bo que a Xunta de Galicia, co seu delegado, Lete, ese que acompaña a vostede ou vostede a él, a visitar as instalacións deportivas municipales sin pedir permiso, a sacar unha foto do pabellón de donas con determinados clubs a cambio de un chándal, pero que a cambio teñen que ir a sacar a foto diante do edificio da Xunta. Esa maneira paupérrima de facer política do Partido Popular, esa é a política que vostede ahora mismo comparte e defende. A nosa é outra. Por lo tanto, sea consecuente co que pide e antes de facer brindis ao sol, o que teñen que facer é xestión, mirar para atrás e a mellor estar unha larga temporada do purgatorio, inda que sei que agora non existe, porque algo malo farían. Gracias. Hai máis? Remate. Si queren... por eso. Ahora, el que viene aquí vendiendo humo, señor Ferreira, es usted. Yo aquí traigo una alegación de unas solicitudes de un club, como es este, como puede ser cualquier otro. Es su labor conseguir medios. Desde luego, en todo lo que pueda ayudar al Partido Popular, nosotros vamos a estar ahí. Creo que nunca hemos dicho que no. La cuestión es que usted tiene que venir y solicitar esa ayuda.
y pedir perdón esa ayuda. Si no recuerdo mal, según he hablado con este club, usted ha prometido el cambio del césped 2 veces. Una en la entrega de alimentos de hace 2 años en Navidades y la otra antes de elecciones, para hacer el cambio en verano. Yo aquí no estoy vendiendo humo. Yo aquí estoy solicitando y trayendo una propuesta para que ustedes, cuando crean conveniente, hagan las obras. Efectivamente, tienen que recaudar y tienen que ir, pero tienen que ir a petar a las puertas. Lo que no puede ser es usted o cualquiera de sus concejales aprovecharse del trabajo que hace la oposición. Porque yo hago mis gestiones para mover y poder ayudar a la gente que me pide ayuda para subvenciones, para equipamientos o para instalaciones. Esa es la labor que hago yo. Si usted quiere sumarse a ese carro, lo dice y lo pide. Pero yo no me sumo al carro de las visitas que hace usted con otros conselleros, con otra gente de la Xunta, porque es su labor. Y es usted el que tiene que ir a petar esas puertas, igual que yo voy a petar las mías. Y cada uno que se suba a su carro. Que quiera ayuda, las manos abiertas. Pero no venga usted a echarme cosas que es mentira. En lo de la ampliación del campo, efectivamente, está afectado por Aguas de Galicia, por eso no se puede hacer construcción nueva. Pero, sin embargo, un baño portátil, un vestuario portátil sí se puede instalar. Con el secretario general de Deportes puede llamarlo cuando quiera. Y pidan subvenciones. Tiren de la Diputación, que es lo que están haciendo, pero como Diputación le está cubriendo las espaldas, se están olvidando de pedir subvenciones. Y eso es lo que tienen que hacer para poder hacer estas obras. Estas y mucho más. Efectivamente, saneamiento, educación, sanidad, todo. Pero cada uno en su justa medida. No venga a decirnos usted que no hemos hecho obras, el Partido Popular, cuando estuvimos en nuestro estado, que cada uno aguante su San Benito. Nosotros, con los medios que teníamos, hemos hecho lo que hemos podido. E hemos intentado mantener lo que había, incluido hacer obras nuevas. Si no recuerdo mal, cuando usted estaba sentado donde está Manuela en la oposición, no veía estas cosas. Le importaba 3 cominos de dónde salían las cosas. Lo que quería eran obras. Pues yo le estoy diciendo a usted lo mismo, pero con sentido. Busque usted medios para poder hacer las mejoras. Es lo que pedimos con esta moción. Gracias. Moitas grazas. Ben, sometemos, se non hai máis intervencións, a votación esta moción, que non nos vamos a abster, como habíamos dito. Votos en contra, abstención, votos a favor. Ben, pasamos á seguinte moción, que tamén vai a defender Paula Bouzós. Moción pola que se solicitan medidas de seguridade e convivencia na Praza da Paralela. Exposición de motivos. En setembro do ano 2018, o Pleno do Concello de Gondomar aprobou o proxecto de humanización da Praza Paralela. As obras comenzaron no mesmo xaneiro deste ano e se prolongaron ata o mes de abril. En ditas obras construíronse algúns elementos altamente inseguros, sobre todo para os cativos e persoas maiores. O mesmo día da inauguración, un cativo de poucos anos caeu no foso do Chafarís, sen consecuencias graves afortunadamente. Os elementos que consideramos peligrosos son un foso sen protección con 4 chafarís de agua no seu fondo, que sobresaen máis de 5 centímetros do chan. Un rego de agua que atravesa a praza e que non contén no seu perímetro con ninguna medida de seguridade. Bocas de desagüe de pedra de 30 por 30 que foi moi fráxiles debido aos cortes longitudinales feitos para favorecer a caída da agua, o que fan que se rompan con moita facilidade, sendo un perigo para calquel viandante. Para paliar estas deficiencias propoñemos sempre co preceptivo informe favorable dun técnico competente na materia a execución das seguintes accións: cubrir o foso dos chafarís cunha prancha de metacrilato transparente transitable de 30 milímetros de espesor, con uns buratos que permita a saída dos chorros e a entrada de agua no foso, pero que ao mesmo tempo evite a caída de calquer usuario, non dificulte a visibilidade do foso. As instalacións
toda a extensión do rego de agua dunhas pranchas de metacrilato transparente transitable de 30 mm de espesor, con uns buratos que permitan escoitar o son da auga durante o seu percorrido e a entrada de agua da choiva, pero que ao mesmo tempo evite a caída fortuita no rego e garantiza a seguridade. Cambiar as focas de desagües de pedra por unhas resas de ferro forzado. Ademais, do anteriormente descrito, xorden as queixas e os malestares que aumentan cada día por parte de comerciantes e veciños que parecen as dificultades para achegar as súas mercancías ou acceder aos seus garaxes. Outro dos inconvenientes co que nos atopamos é a imposibilidade de entrada dos servicios de primeiros auxilios, como bombeiros ou ambulancias, ou poder facer unha pequena parada para recoller os medicamentos na farmacia. Algúns veciños tense dirixido a nós queixándose dos remates das obras, principalmente pegados aos edificios, o que favorece as filtracións de agua nos baixos e nos garaxes. Xa pudimos comprobar nestes días de calor a necesidade de que a praza e rúas nas que se executaron as obras conten con moi poucas zonas de sombra, polo que estimamos necesario a redacción dun plan de accións para ampliar o número de árboles existentes, replantar outros no lugar nos que xa están morrendo e a adopción de medidas que eviten a seca do césped e que sigan morrendo máis árboles. É por elo que o Grupo Municipal do Partido Popular de Gondomar somete a aprobación do Pleno o seguinte acordo. Primeiro, que se executen as obras necesarias para garantir a seguridade dos usuarios da praza e o seu entorno consiste en cubrir o foso dos chafarís cunha prancha de metacrilato transparente e transitable de 30 por 30 de espesor, cuns buratos que permitan a saída dos chorros e a entrada da auga no foxo, pero que ao mesmo tempo evite a caída de alguén usuario e non dificulte a visibilidade do foxo. As instalacións en toda a extensión do rego de agua dunhas pranchas de metacrilato transparente transitable de 30 mm de espesor, con uns buratos que permita escoitar o son da auga durante o seu percorrido e a entrada da auga da choiva, pero que ao mesmo tempo evita a caída fortuita no rego e garantiza a seguridade. Cambiar as bocas de desagüe de pedra por unhas de ferro forzado. Segundo, retirar as sardineiras que impiden o paso de vehículos e permita o paso de vehículos con peso máximo autorizado inferior a 3.500 kilos para carga e descarga en horario de 8 a 11 en días laborais. Vehículos de emerxencias como ambulancia ou bombeiros e de seguridade cidadán. Entrada e saída de garaxes. Terceiro, que se habilite preto da farmacia un espacio para permitir a un coche facer unha parada de curta duración coa finalidade de favorecer a adquisición de medicamentos. Que a Consellería de Obras e Servicios realice a redacción dun plan de accións para ampliar o número de árboles existentes, replantar outros no lugar nos que xa están morrendo e a adopción de medidas que eviten a seca do césped e que sigan morrendo máis árboles. Que o Conselleiro de Vías e Obras inicie o expediente de reparación de daños das obras, outorgando un prazo de 15 días para que os vecinos afectados poidan comunicar calquera incidencia, co fin de solicitar da empresa construtora as obras necesarias para reparar os remates, evitar filtracións e outras molestias dos vecinos afectados. Moitas grazas. Bueno, en esta xa lle adianto que non vamos a absternos. En estas vamos a votar en contra con toda a forza. En contra. Voy a decir por qué. Mire, es que a mí estas mocións é que me encantan. Ojalá trae a vostede estas mocións durante 4 anos. Porque que se fale da Plaza Paradela a mí me gusta, porque é unha plaza da que estou orgulloso. Primeiro, por conseguir 1 millón de euros e facela. Despois de ser quen de levala adiante, cousa que non foi capaz ningún goberno dos anteriores. E cando usted estaba do goberno, o máximo que fixeron foi atreverse a pôr unhas vallas o sábado por a mañán, quitalas por a tarde, e ao final xuntáronse os comerciantes ali da alcaldía e casi os tiran por a ventana e nada, aquilo era un desastriño. Iso non era unha plaza, iso era unha autopista. Hoxe podemos decir que temos unha zona peonil de 5.000 metros cuadrados do centro do casco urbano
empedrada, con auga, con zonas verdes, con 11 árboles, que antes había menos. Vostede fala de volver a por árboles, fala de quitar as arquetas de pedra e polas de forja, co bonitas que son as de pedra, e co traballo que deron, pómolas de forja, non pasa nada. Co traballo que deu consensuar con patrimonio, co arquitecto municipal, co arquitecto da obra, facer ese diseño, buscar as cotas de desnivel, xocar a auga, ca luz, e con todo eso, facer desa plaza un lugar de encontro onde se poida por unha carpa, un escenario, onde se poida incluso facer actuacións e sacar de partido. Claro, se pomos amieiros do medio, dificilmente vamos a por a carpa, salvo que os poñamos de quitar e por, pero non se encontrei do mercado. Ahora vostede incluso se atreva a decir, bueno, dice cousas tan curiosas que eu teño que correxirlle, como que as obras empezaron en xaneiro, empezaron en outubro, é importante. Dice tamén que por técnico competente se leva a cabo como se os técnicos que estuveron antes non son competentes. É dicir, claro, se por técnico competente se leve a cabo unha serie de actuacións tendentes a mellorar a seguridade, etc., dá por feito que os que estaban antes eran incompetentes, porque fixeron unha chapuza, según vostede. Só hai que seguir a relación dos feitos que narra. Incompetente o arquitecto municipal, un funcionario, incompetente un arquitecto colegiado, que foi o que fixo a obra, incompetente o técnico de dirección de obra, todos incompetentes. Bueno, sustituir a pedra por a forja, dice que as mercancías non poden entrar. Eu creo que vostede, pero mire que usa esa plaza, ademais, porque está sempre en ela. Están sempre da plaza. Hasta a súa sede está en esa plaza, dun sitio estratégico. Por certo, sin licencia, é o edificio sin a licencia de primeira ocupación. Tamén é verdad, pero eso non hai problema. Aí estamos e non pasa nada. Pero lle encanta esa plaza. Dice que os garaxes non se pode entrar. Dígame un garaxe a donde non se poida entrar. Non hai ningún. Dígame un sitio que non se pode levar as mercancías. Claro, a ver, se quere que as mercancías vayan hasta a porta mismo, a mellor o temos complicado, pero aquí e en calquer sitio de España. Hasta dice que o centro médico non ten acceso para os primeiros auxilios. Hombre, siguen entrando hasta a porta do edificio do centro médico e aparcan dentro. E poden estacionar ali sempre que vayan con unha persona ao centro médico. E as ambulancias tamén. E hai un acceso para entrar. Hombre, que pretenda, e eu podo entender que a mellor sí, facer reservados das zonas peoniles para determinados servicios, será discutible, non? O de facerlle un sitio para a farmacia, como tamén é discutible facerlle un sitio para a Caixa Nova ou a banca, como tamén é discutible, por que non, facerlle un sitio para o Venecia, e tamén é discutible, por que non, facer un sitio para o Bastión. Tamén hasta é discutible facerlle un sitio a calquera dos que teñan aí a plaza, pero o que temos que buscar é facer un concello para a xente, donde os nenos poidan andar tranquilamente sin que os coches anden por o medio. Dice vostede de sacar as macetas. Claro, quíteas. E cando este calquera dos nosos fillos no medio da plaza xogando e pase o primeiro coche e o atropele, a culpa será do alcalde. Dice vostede que hai que deixar vías libres, pero que non conoce o protocolo de seguridade a nivel estatal e internacional, donde xustamente das zonas peoniles obliga por obstáculos para evitar atentados como o de Barcelona. É que xa é unha obriga, non é unha cuestión de sí ou non, é que xa nos obligan a por ese tipo de obstáculos en zonas peoniles concurridas para que non pase o que pasou en Barcelona e en outros sitios. Por lo tanto, todo isto está pensado, non é, as cousas non se fan porque así, señora Bouzós. Non se fan así, está pensado, se fixo en tiempo e forma. Os comerciantes, por moito que vostede diga, ganaron, o pueblo gañou, e ademais proba diso é que se manifestou o día 26 o casco urbano de Gondomar. Se manifestou, o día 26 se manifestou Gondomar e dixo sí á Plaza Paradela, sí á xestión do goberno e de Paco Ferreira, como tamén o fixo Vilaza, con un 80% casi de resultado. Tamén é un dato curioso. Di vostede incluso, porque claro, fiar tan miúdo en estas mocións é o que ten,
Póñalle un metaquilator de 30 por 30. Vostedes fixo as pruebas de carga para cando unha persona se poña encima que isto non rompa? Ou cando unha persona pase por encima non resbale e se mata? Claro, falle buracos para que pasa agua e se escoito o ruído do día da chuvia. Esas cousiñas así tan armónicas que quedan moi ben. Mire, esta é unha decisión que eu sei que dentro do contexto de facer unha plaza, de desarrollar a mesma, non nos vai a gustar a todos. Hai quen dice que a auga forma parte da idiosincrasia de esa praza, porque xustamente moitos creen que eu puxen ese riachuelo porque quixen ou porque me apetecía, e simplemente se puxo porque atendía a unha serie de criterios que o arquitecto municipal pedía, porque esa é a Plaza Paradela, e desde a calle, desde a rúa onde está Párroco Mariño, desde esa mina baixaba a auga por aí, discurría todo por onde está Párroco Mariño, pasaba por diante da Praza Paradela e acababa por a de Penisco, meténdose por aí, por esas tajeas e demais. E iso foi unha imposición de recoller a idiosincrasia de este pueblo da súa praza, de facer eso, e xustamente o querían así. Non sei se sabrá que despois o arquitecto ten que informar o proxecto, o arquitecto municipal, e nós aí, políticamente, non temos posibilidades de meternos, nin debemos, nin queremos. E era eso, xustamente, que a mellor sí que un pouco que pode cair alguén, sí, tamén pode cair alguén pois do muro que hai ali da de Chape, que ten 1,5 metros e é unha obra do seu goberno. Tamén pode cair da Plaza de Abastos, que hai un muro de 2,5 metros e nunca se lle puxo unha barandilla. Tamén podían cair das escaleiras do Concello, que cando eu cheguei había uns barrotes así de anchos que se colaba un neno e podía cair desde o último andar abaixo e non cumpría as medidas de seguridade, e pasaron todos os gobernos por aí e ningún se lle ocurriu decir calquera día ven aquí alguén con un neno e nos cai desde o último piso abaixo, e eu puxenlle un cristal. Hai cousas que non se fan porque sí, todos cometemos errores e eu tamén, pero, hombre, decir que a Plaza Paradela hai que cambiarlle todo, que non entran a xente dos garaxes, que ten un problema de humedades, que a auga malísimo, que os árboles están a punto de morrer, hombre, a ver, eu pasei por ali hai unha hora, salvo que agora este como vostede di, pero eu creo que foi unha magnífica obra, posiblemente mellorada e mellorable, que vamos a seguir este goberno da idea de seguir peatonalizando, aparte de que nos coste o goberno, pero vamos a seguir en esa política de peatonalización e de facer un pueblo para a xente, para os nenos, dentro do contexto das ágoras abertas e a ciudad dos nenos, como ben é certo que estamos adheridos, e vamos a apostar por eso, e vamos a decirlle a vostede que contribuya a redacción do proxecto, pois cando cheguemos á zona do Cristaleiro ou a Rosalía de Castro ou cando cheguemos a outras. E tamén hai moito que facer, é certo, hai que buscar bolsas alternativas de disuasorias de aparcamiento, estamos en eso, hai que reubicar contenedores, hai que modernizar este pueblo, hai que cambiar a LED, hai que facer moitas e tantas outras cousas que estamos en elo. Pero eu lle digo a verdade, cada vez que trae estas cousas a pleno, eu digo de corazón, o único que me está dando a min é facer unha intervención de 15 minutos, 10 ou 5 para acabar falando de algo que quedou perfecto e que todo o mundo está de acordo. Quen perde é vostede. Vostede debía presentar outro tipo de ideas, como peatonalizar outra rúa, seguir con esta política, etc. Pero falar da Plaza Paradela porque 2 ou 3 non lle vai de todo ben por seus intereses particulares, pois non é moi bo. Bueno, non lle quero decir gran cousa, a min isto me dá moita pena, que despois de conseguir este espacio onde todos concurrimos, ademais, das mesmas terrazas, dos mesmos locales, dos mesmos puntos de encontro, donde ademais xente como a vostede e achegados a vostede felicitaron os técnicos por a obra, personalmente, diante miña, en algúns casos. Pois iso non entendo eso. E nada, nos vamos a, obviamente, decir
no a esta moción, vamos, porque non podemos decir requete no, senón o diríamos. Gracias. ¿Quiere pechar? Sí. A ver, primero, me encanta como usted pone palabras en la oposición o la que le está hablando que no corresponden a la realidad. Usted está diciendo de los técnicos competentes. Yo lo que voy no es que esté llamando a los que hicieron el proyecto ni el arquitecto municipal incompetente, lo está diciendo usted. Yo me refiero a un arquitecto competente, que es el que tiene que decir, no usted ni yo, sino que es un arquitecto el que tiene que valorar. Me vale cualquier arquitecto como el que está, me da igual, un arquitecto. Eso, primer punto. Segundo, usted tiene esa plaza y por ese importe gracias al Partido Popular, gracias a los votos del Partido Popular, porque ese proyecto vino aquí a pleno. Si no, sería menos cuantía, porque hubo que traerlo a pleno. En esa plaza y ese proyecto, efectivamente, todos los del partido, todos los partidos lo llevábamos para humanizar toda esa zona. No le voy a decir que no. Y nosotros hemos apoyado y siempre lo vamos a defender, lo que es esa plaza y ese proyecto. Si no nos hubiese apoyado cuando usted lo propuso. Cosa que usted, cuando nosotros lo hicimos y estábamos gobernando, no se puso a nuestro favor para apoyar el poder hacer eso. No sabía usted si teníamos el dinero o no, pero por lo menos el habernos apoyado. Bueno, señor Ferreira, aquí cada uno canta y baila según le convenga. Lo que es lo de las arquetas de la piedra, nosotros lo decimos ante todo porque ya van varias que se han roto y es un peligro. Por eso hemos propuesto las de hierro, no por otra cosa, sino que sean un poquito más resistentes. Lo de la reserva para poder hacer una parada breve para coger medicamentos delante de una farmacia es una necesidad, porque en la farmacia de las escuelas tienen para aparcar, la farmacia de la feria tiene para aparcar, y esta farmacia usted quiere ir y no tiene para dejar el coche un minuto y escoger medicamentos, nada más, y a eso es a lo que voy. Y espero que verdaderamente sigan potenciando un poco para que el comercio de Gondomar no cierre, y solamente les pido que faciliten nada más la entrega de carga y descarga. Por eso nosotros metemos esa parada para poder descargar. No estamos pidiendo ya la circulación, estamos pidiendo para carga y descarga de los comerciantes, nada más. Gracias. Perdone que lle teño que decir algo, porque non podo quedarme, como comprenderá, con eso de gracias a nós fixo esa plaza Paradela. Vamos, hasta aí chegarían as bromas. Bueno. Gracias a ustedes, no. Cando eu cheguei ao goberno, vostedes non tiñan nada da plaza Paradela. Tiñan un anteproxecto de un arquitecto, vale, de facía tempo que era unha plaza Paradela totalmente distinta. Non a discuto. E cando nós chegamos, o que conseguimos foi que a Diputación de Pontevedra, por concurrencia competitiva, sabe o que significa concurrencia competitiva? Explico yo, Concurrencia competitiva é que sale unha línea de subvencións para todos os concellos de Pontevedra. Da igual que sea do PP, que sea do PSOE, que sea do Bloque. E hai unhas bases da convocatoria que levan uns puntiños, cada unha. E hai que presentar un proxecto, primeiro que nadie, en tiempo e forma, facelo, como se fixo en 15 días, en agosto, a correr. Si non entrábamos. Porque unha vez que sale, non teis tempo, vale? E despois hai que conseguir unha serie de puntos. Por lo tanto, que moitas veces para facer un proxecto e conseguir ganalo, porque hai que ganalo, hai unha comisión que o valora, entonces se dice, se usted xoga con eficiencia enerxética, ten un puntiño máis, se xoga con estética de pedra e tal, do país, tal. E entonces nos tuvemos que incluso ese proxecto facelo de maneira de conseguir a máxima puntuación, que se non fose así é mellor alguna cousa cambiar. Bueno, o resultado é que conseguimos os cartos, ben? Conseguímolo, libremente, peleámolo con todos. Non foi a miña amiga Carmela Silva que mandou os cartos para Gondomar, non. Hubo unha comisión de técnicos da Diputación que valoraron todos os proxectos e Gondomar entrou, ganou. Tamén perdemos outros, concretamente un.
E entonces empezamos ca Plaza Paradela e hubo que pelear, entre outras cousas, con patrimonio, con cultura, con augas. Hubo que pedir a titularidade da vía, que non era nosa, e gestionalo. Hubo que facer moito traballo. E hubo que facer as obras en tempo e forma e en récord. Hubo que facer moita pedagogía, incluso a pé de rúa, de falar con moita xente. Entende? E é verdad, o anterior goberno do Partido Popular, que non tiña nada que ver con vostede, nada, é que dicir Paula Bouzós ou Guitián é que é antagónico totalmente. E iso sabe todo o mundo. Iso sabe todo o mundo. Por tanto, eu, ademais, me fartei de dicilo en todos os foros públicos, incluso dos mítines, cheguei a pedir aplausos para os concejales do Partido Popular, que arrimaron o ombro cando tiñan que arrimalo a este goberno anterior. E é algo que lle agradezco a 4 personas que levan unha doble P. Conforme rei protos das cousas, aí sempre digo o mismo. Pero ese non foi por o Partido Popular. Aí había 4 votos e houve máis xente que dixo sí a ese proxecto. Tamén lle digo, ese proxecto, se eu quería aprobalo en minoría, non habría ningún problema, porque os orzamentos nosos son de 7 millóns e algo. Se o proxecto, en vez de ser 800 e algo, é de 700 e algo, só aprobaba o alcalde. Só tiña que baixarlle uns céntimos para traelo a pleno e perder eses cartos. Había maneiras, parvos non somos, pero non fixo falta, porque hubo bo talante, discutimos un pouco, hubo quen aportou ideas, hubo que licitar, e a plaza está aí. Entonces, non foi gracias ao Partido Popular, foi gracias a todos, pero en exclusiva a quien gobernou, e joder, e eso se notou. Por eso que isto que estaba usted presentando, pues bueno, que quere que lle diga? Mire, por concluir, cargas e descargas se fixeron máis que nunca en este concello, máis que nunca. Acaba de facerse unha zona da Praza de Abastos, ainda ahora mismo, acaban de facerse plazas de carga e descarga en todas partes, plaza para personas con problemas de mobilidade, tamén se fixeron moitas. E voulle decir, mire, a 25 metros de donde vostede di, que non quero ni mencionar os nombres dos establecimentos para que depuro non digan que teño nada, hai unha zona de estacionamiento limitada a media hora para facer un movimento rotativo do tráfico do casco urbano a 25 metros. E tamén lle digo, cando moitas veces se para aí diante ese momentiño, e sempre que pasa un coche non pasa nada. Eu non miro aí a policía de maneira inquisitiva todos os días. Entonces, que pasa? Que ter un establecimiento en unha zona peonil, como pode ser a calle do Príncipe en Vigo ou a Plaza Paradela en Gondomar, ten os seus inconvenientes e ten as súas ventaxas. Pero, claro, é moi difícil conxugar os intereses de todo o mundo. En general, a plaza vai a seguir os porós como está, e se hai que facer modificacións se fará, porque estamos pendientes tamén de que se fagan aínda melloras, entre outras que Fenosa, Sonalle Fenosa, ese que non nos fai nin caso a nós, porque non temos autoridade, por culpa diso temos o centro médico que vostede di 8 meses parado, ainda que acabaron en junio, pero di 8 meses. A nós non nos fai caso, pero a vostedes tampouco, porque teñen os paus da luz do medio. Pois se Fenosa ten que vir a retirar todos esos cables e a soterralos e todas esas cousas. A verdade, non me trae a estas mocións, porque senón dá unha oportunidade desto. E eu creo que temos cousas máis importantes do Concello donde esforzarnos. Gracias. Por alusiones. Primeramente, esa sugestión, buscar el dinero de donde sea, buscar los permisos pertinentes, como bien ha dicho, porque estaba gobernando. Si estuviésemos nosotros, lo tendríamos que hacer nosotros. Segundo, soy Paula Bouzós Barros, de Villaza, Villarés, y a mucha honra. Y no quiero que se me compare con nadie, porque ni yo me parezco a nadie, ni nadie se parece a mí. Y no se lo consiento ni a usted, ni a nadie. Y con eso remato. Bueno, vamos a votar porque isto non dá para máis. Tendremos a oportunidade de seguir en outros plenos. Votos en contra desta moción. Abstencións.
Votos a favor da moción. Queda aprobada a mesma. Seguinte moción de Partido Popular, Julio Fernández. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Esta é outra moción do Partido Popular. Antes rematou vostede dicindo que non me traen esta moción. É dicir, o Partido Popular vai traer aquí a esta mesa as mocións que considere oportunas. Vostede non ten por que dicirnos se traemos ou non os traemos. Despois son libres de votar a favor ou en contra, pero traeremos as que nós queiramos e pensemos que debemos traer. Esta moción vai sobre algo que xurdiu xusto antes das eleccións municipais, como era que por mor da que xa antes falamos antes, por mor da gala do deporte, pois como no ano anterior o alcalde lle prometera a un deportista que lle iba a pôr o seu nome ao pabellón, pois e despois chegado xa a efémere do ano seguinte, pois casi non lle daba tempo, pois optou por unha forma rápida de poder cambiarlle o pabellón o nome ao pabellón, que nos consideramos que non era nin legal nin lícito, non? Vou pasar a lela e despois debatimos o que vostede considere oportuno e estou disposto a aclararlle todo o que poida aclararlle dentro das miñas posibilidades. Moción pola que se solicita do alcalde da Corporación a apertura do expediente posterior á aprobación do cambio de nome do pabellón polideportivo de Gondomar. Con data 1 de abril de 2019, o alcalde do Concello de Gondomar ditou por decreto unha proposta de cambio de nome ao pabellón polideportivo municipal de Gondomar co nome de Bernabé Costas de Miranda e publicada no Boletín Oficial da Provincia o 12 de abril. Dita resolución non foi recorrida por ningunha persoa física ou xurídica. Entende este concelleiro que co fin de non menoscabar o nome da persoa que se propuña, así como evitar un conflito ao redor do veciño e, sobre todo, o deportista, que si ben é merecedor deste recoñecemento, entre outros, non é merecedor de que un acto desta envergadura se faga ás presas e correndo. Tal foi a falta de previsión que o acto de cambio de nome do pabellón se celebrou incluso antes de que se publicara no decreto do Boletín Oficial da Provincia. Os fundamentos do alcalde para ditar esta resolución foron que resolvía de acordo coa previsión do artigo 21.1s, Lei 7.1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local. Nese artigo 21.1 que se die, el alcalde es el presidente de la corporación y ostenta las siguientes atribuciones, que no punto S di las demás que expresamente le atribuyan las leyes y aquellas que la legislación del Estado o de las comunidades autónomas asignan al municipio y no atribuyan a otros órganos municipales. Cabe recordar que o Real Decreto 2568/1986 de 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, no seu artigo 50.24, di que é competencia do Pleno Municipal conceder medallas, emblemas, condecoracións ou outros distintivos honoríficos e conferir títulos de hijos predilectos ou adoptivos ou de miembros honorarios da Corporación. Así mesmo, no Regulamento Especial de Honores e Distincións do Concello de Gondomar, publicado no Boletín Oficial da Provincia de data 10 de marzo de 1983, no seu artigo 9 expón: o Pleno da Corporación poderá designar unha vía pública, complexo urbano ou instalación municipal co nome dunha persoa vinculada ao Concello, recoñecendo con elo especiais merecementos ou servicios extraordinarios. Con respecto ao cambio de nome dun pabellón, temos tamén a providencia do Tribunal Supremo do 22 de novembro de 2018 ao rexeitar o recurso de casación interposto polo Concello de Zaragoza e avalar a sentencia do 23 de setembro de 2016 do Xulgado Contencioso Administrativo número 4 de Zaragoza, que confirmou que a potestade do cambio do nome do pabellón Príncipe Felipe de Zaragoza recaía no Pleno e non no Goberno Municipal, infrinxindo o Regulamento Municipal de Protocolo Ceremonial, Honores e Distincións. Ante exposto, estamos claramente ante un acto que, de ser recorrido, sería nulo de pleno dereito. Non é lícito facer este tipo de actos por capricho ou compromisos privados dun alcalde. Ademais de facelo, as presas é claramente como un acto político ás portas dunhas eleccións municipais que se ian celebrar o mes seguinte, e coa finalidade de acadar para sí un protagonismo que debería recaer no principal actor, don Bernabé Costas de Miranda. O Partido Popular de Gondomar quere facer constar que non é intención deste grupo municipal o retirar do pabellón municipal o nome de Bernabé Costas de Miranda. Mais ben, todo o contrario. Entendemos que un acto deste tipo debe ser feito con todas as garantías necesarias para evitar problemas posteriores e que non quede o nome do pabellón municipal o antollo do alcalde de turno. O cambio de nome a unha instalación deportiva e o recoñecemento de méritos cara a unha persoa, sexa quen sexa, é un acto que debe contar co apoio da maior parte posible dos veciños de Gondomar, pero sobre todo do Pleno da Corporación Municipal, que é o ente representativo de todos os veciños.
É por elo que o Grupo Municipal do Partido Popular do Concello de Gondomar somete a aprobación do Pleno o seguinte acordo. 1. Que de acordo co artigo 11 do Regulamento Especial de Honores e Distincións do Concello de Gondomar, o señor alcalde ordena a apertura do expediente de cambio de nome do pabillón municipal de Gondomar, nomeando un instructor do mesmo. Que unha vez que se teña complementado o expediente, segundo establecido no Regulamento Especial de Honores e Distincións do Concello de Gondomar, se propoña ao Pleno a adopción do acordo para o cambio de nome do pabillón polideportivo municipal de Gondomar polo de pabillón polideportivo Bernabé Costas de Miranda. Moitas gracias. Ben, teño que decirlle ao respecto que o goberno anterior non actuou para nada, nin por capricho, nin por oportunismo, nin por nada, senón porque Bernabé Costas de Miranda tiña currículum e palmarés deportivo suficiente, meritorios, para ter ese nome seu, o pabellón. Pero mire, para non entrar en máis debates estériles, voulle decir así brevemente e vou volver a recalcar a figura do secretario municipal dunha corporación municipal. O secretario municipal é a persoa que asesora ao alcalde xurídicamente, que non está escollido por o alcalde, sino que é un funcionario que saca unha posición e é de habilitación nacional e é quen, ao final, ven a dirigir a parte técnica e xurídica de un concello e, obviamente, o alcalde, que neste caso que dá casualidade que é abogado, non tiña por que selo, podía ser calquera outra profesión e non saber de leyes, e para eso está o secretario municipal, para que o oriente e lle diga como ten que facer as cousas. Obviamente, dentro das actividades que desarrolla un alcalde, non está en a facer unha interpretación sesuda da norma e entrar en un debate sobre a vinculación da mesma e o obxecto do desarrollo normativo. Trátase de gobernar e de tomar acordos e de levar a cabo iniciativas. Como lle quero decir isto unha vez dito isto? Cando se decidiu levar e por o nome do pabellón de Bernabé, este alcalde que lle fala consultou co secretario municipal cal era o procedimento a seguir. O secretario municipal está aquí, ao lado meu, á esquerda, non é que este falando ás costas del, porque non se entera e entonces estou dicindo dixo o secretario, e como non está, claro, como non está. E ademais, en este sentido, como secretario deste plenario, pode interrumpir en calquer momento e advertir ademais das incluso irregularidades procedimentales e jurídicas que se den en este pleno, e de facelo constar en acta, como pode facelo sempre. Que lle quero decir con isto? Que non lle vou a contestar eu. Cando eu levei a cabo ese acto de nomeamento do pabellón, falei con quen tiña que falar, que é o secretario municipal, e o secretario municipal me pautou jurídicamente cal era o procedimento a seguir. E entonces non lle vou a decir eu, vai a decir el, que lle dou a palabra. Buenas noches. En este tema, un poco la explicación jurídica resumida, partiríamos en primer lugar, igual no soy lo suficientemente claro, pero bueno, creo que es importante explicar cuál es el régimen de fuentes aplicable a las diferentes formas de actuación de las entidades locales. Entonces partimos de la legislación básica, la legislación de la Comunidad Autónoma de Desarrollo, los reglamentos municipales y, por último, la legislación estatal y los reglamentos estatales que tienen carácter supletorio porque no son básicos. Este régimen de fuentes queda establecido tras la sentencia del Tribunal Constitucional 214/89. Partiendo de esta premisa, desde mi punto de vista, prevalecen los reglamentos municipales sobre los preceptos del reglamento, organización y funcionamiento de las entidades locales que no tienen carácter básico, ¿vale? Como sería, por ejemplo, el ROF. En este sentido, en cuanto al contenido concreto del Reglamento de Honores y Distinciones, el artículo 9 dice que el Pleno podrá designar una instalación municipal con el nombre de una persona concreta. Es decir, el Pleno podrá, no establece una obligatoriedad. Por tanto, cuando el reglamento dice que el Pleno podrá y no dice expresamente que el Pleno designará, está posibilitando el ejercicio de la competencia por otro órgano municipal
y asimismo está excluyendo la competencia exclusiva plenaria. Por lo cual yo sí que entiendo que se estaría habilitando la competencia residual del alcalde del artículo 21.1s. ¿Cómo articular el reglamento de honras y distinciones con el resto de la normativa? Yo lo que entiendo es que está facultando al alcalde para tramitar ese procedimiento sin perjuicio de que el alcalde, si lo estima conveniente, lo pueda traer a pleno. Y nada más. Gracias. Gracias, señor secretario. Ben, si vostede é alcalde e o secretario municipal lle dice isto, pois vostede actúa e pode facelo por resolución. Eu deixo lle aberta, como non podía ser de outra maneira, expedita a vía contenciosa ou calquer outro tipo de recurso, pero se eu cada cuestión que o secretario me plantea empezo a discutir sobre si ten razón ou non, e ao final o que facemos da alcaldía é un juicio paralelo de a ver quen sabe máis de leyes, el ou eu, a ver quen tal, eso non sería o funcionamiento nin dun alcalde, ni moito menos. Entonces, oye, isto é a razón deste tema, non é outra, porque ademais isto, incluso se hubiera vido a pleno, se hubiera aprobado sin problema. É un problema, porque estaba máis que falado. Non sei se llevar esta explicación máis categórica, imposible. Tampouco dá para moito máis. Nós vamos a votar en contra desta moción, independientemente de que vostedes, si queren, pues vayan ao contencioso, presenten un recurso. Gracias. Sí, señor Araúxo, ten a palabra. Gracias, alcalde. Bueno, eu creo que convertir este debate, nós no seu día criticamos públicamente esta maneira de facer as cousas, non? Convertir isto nun debate semántico ou legal me parece, en fin, me parece dunha pobreza política bastante elevada, non? Eu creo que por respeto ás persoas homenaxeadas, cando se queira facer unha homenaxe, por respeto, e porque esa homenaxe leve o apoio de toda a corporación, hai que facer ben as cousas. Por respeto á persoa homenaxeada, que ademais ninguén discutiu nunca, polo menos no meu caso, que non tivera méritos abondo para poñerlle o nome ao pabillón ou calquer outra, un estadio olímpico, se é o caso, non? Se fora o caso. Pero as cousas non se fan así. É dicir, hai un mínimo de respeto institucional e eso non se cumpriu. E eu creo, e a ver se se aprende para os seguintes casos, que neste asunto de homenaxe se actúe cunha pulcritude institucional absoluta. Porque ao final o pabillón de deportes municipal será o pabillón, pois o nome será o pabillón do alcalde de Gondomar, porque o fixo el por decreto. Pero o resto da corporación, aí non pintamos nada. Entón, eu creo que non sería mala cousa e tampouco sería ningún feo para ninguén traer eso e que o pleno da corporación municipal, seguramente, estou convencido por unanimidade, acordemos nomear ese pabellón. Ben, supoño que non se vai facer, pero eu creo que as cousas cando teñen unha razón hai que recoñecela e non hai máis, non? Nos imos votar a favor desta moción. Gracias. Moitas grazas. Pecha a moción. Voulle ler a última parte positiva, porque igual me expresei mal ou non se me entendeu moi ben. Na última parte positiva desta moción decía que o Partido Popular de Gondomar quere facer constar que non é intención deste grupo municipal o retirar do pabellón municipal o nome de Bernabé Costas de Miranda, máis ben todo o contrario. Entendemos que un acto deste tipo debe ser feito con todas as garantías necesarias para evitar problemas posteriores e que non quede o nome do pabellón municipal o antollo do alcalde de turno. O cambio de nome a unha instalación deportiva e o recoñecemento de méritos cara a unha persoa, sexa quen sexa, é un acto que debe contar co apoio da maior parte posible dos veciños de Gondomar, pero sobre todo do pleno da corporación municipal, que é o ente representativo destes veciños. Quero dicirlle que eu, claro que non son letrado e non sei tanto de leis como sabe vostede, evidentemente,
seguramente que mo repetirá un montón de veces durante esta legislatura de que sabe moito de leis en Oraboa. Non yo dixe nunca. Pero eu entendo que isto é máis ben un tema de un pouco de sentido común, non? Si queremos por o nome dunha instalación municipal e recoñecer os méritos dunha persoa, dun deportista, dun cantante, dun escritor, de sexa quen sexa, debe ser feito con máximo respeto hacia a persoa, con máximo respeto hacia os veciños e con máximo respeto, sobre todo, a corporación que é o ente que representa eses veciños. Si o cambio de nome a unha instalación é aprobada por pleno, non sei se, como non entendo de leis, vou consultar ao secretario que me pode informar nese aspecto. Se o cambio de nome dun pabellón o fai un pleno municipal, o alcalde de turno non pode cambiarlo salvo que o pleno municipal acorde o contrario. Señor secretario, me pode corregir ou... Tendría que estudiar el caso para asesorarlo. Claro. De todas formas, esa pregunta pode planteala vostede, si quere, como pregunta e oral ou por escrito. Ten os seus dereitos como concelleiro, pero... Bueno, pero acaba de dicir vostede que estaba o secretario para consultar calquera eu cousa, pois aproveitei... Eu non lle dixe nada, priveio eu a vostede, pero priveio a vostede de facerlle a pregunta. Creo que lle contestou o secretario. É que eu creo que o secretario non o teño encañonado por debaixo da mesa, porque dá a sensación que ao final aquí está amenazado. O secretario está falando libremente, creo que xa falou claramente o que había. Punto. Eu non vou entrar en máis historias. O secretario falou, dixo que tiña que decir, e eu quedalle claro porque fixen as cousas como fixe, non? Seguindo e atendendo ao sistema xurídico establecido. Que a mellor había outras formas e outros modos, non vou a discutilo. Pode ser que teña razón, todos cometemos errores, pero desde logo o que non se pode pôr en tela de juicio en este plenario é que eu haya incumplido a legalidade ou haya adoptado acordos e decisións arbitrarias por a miña conta. E iso quedou máis claro. Por lo tanto, eu respeto a súa opinión, a súa crítica ao sistema, a elección, ao nomeamento, pero non poñamos en duda isto. E se alguén ten que polo sobre a legalidade, pois fagámolo da instancia que proceda, porque aquí non podemos facer un juicio ahora mesmo, é un tema que non dá para máis. Tampouco pretendía facer un juicio, solamente pretendía... Pues, eso, remate. Eu tampouco quería facer un xuicio, non, agora mesmo deste punto. O único que pretendíamos, nós como grupo, era que se lle dera o valor que ten de recoñecemento a unha persoa, e que non se faga por capricho, como se fixo. Eu entendo que foi por capricho e as presas. O concepto de capricho para usted ten un significado distinto para min e non vamos a ponos de acordo porque somos distintos. Vale, sometemos a votación este punto, sí. A ver, eu vou anunciar que o meu voto vai ser favorable á moción, que bueno, que creo que sería xusto que independientemente de que ademais a propia moción di que leve o mesmo nome que xa ten, non hai retroceder nada, xa queda explícito aí, pois que se dea pois todos máis, non sei se decir solemnidade a esa decisión e unha aclaración que fora legal, non quer dicir sempre que sexa legítimo ou que sexa ético ou que sexa a mellor forma de facer as cousas. A veces as cousas son legais, pero, a ver, non queda bonito, non? Entón, bueno, pois é eso, simplemente que un teña o respaldo legal non significa que non se poden facer as cousas con máis, non sei, con máis aquel, nada máis. Vale, tomo nota para os próximos nomeamentos de calles, edificios e todo o que vai a vir en 4 anos para contar con vostedes. Votamos votos a prol da moción. Votos en contra da moción. A moción non pasa. Última moción. Esta moción coincide prácticamente
co tenor literal da moción que presentou o Partido Popular. Non deixa de ser unha moción sobre a emerxencia feminista, non? Promovida, e hai que decilo, promovida, que supoño que o Partido Popular lle chegou por o mesmo canle, iso non é nada malo, porque nós aquí ao final estamos facendo de interlocutores da sociedade, e a nós nos chega unha moción, unha proposta que nos piden que levemos eso a pleno, e ven avalada por unha serie de asociacións que aquí aparecen. Eu en ese sentido non lle quitei as asociacións, creo que a do Partido Popular non as tiña tan recollidas, por o cual daba a entender que parecía unha iniciativa propia, non o digo con acritud, digo que tamén sirva para a deles, que tamén viña avalada por as mesmas asociacións. Digo, porque antes decía de que por que o día 20, porque non lo piden, apoio á campaña de emerxencia feminista promovida en Galicia, entre outras, pola Organización de Mulleres, Federación de Asociacións de Mulleres Rurais de Galicia, Rede Galega por Igualdad, Asociación Profesional de Axentes de Igualdad e Oportunidades Galegas, Sociedade Galega, Sexología, Foro Feminista, 20.000. Entonces, nos facemos eco de esta petición e traemos pois esta moción que prácticamente coincide. De feito, eu casi tiña pensado pedirlle ao Partido Popular de unilas, pero hai un pequeno matiz así ao final de algunha palabra para non liarnos xa. Pois, mira, acabamos antes aprobando ou leendo así procede, e aquí ven a decir o mismo: iluminar de violeta a noite do 20 de setembro a fachada do Concello ou unha zona onde se realiza a concentración convocada polas organizacións estas antes mencionadas como mostra do compromiso na loita contra a violencia machista, así como prestar o apoio e soporte preciso para a organización da concentración, corte de calles, vallas, megafonía, etc., o que me pidan, e que lle poida ser solicitada por as organizacións convocantes, o que viñera, non? Ese é o punto 1, que ao final tamén viña a decir eso mismo. E despois o punto 2 é o pronunciamento público da Corporación Municipal contra os asesinatos machistas e contra toda a violencia contra as mulleres. Ese pronunciamento aquí explícito que tamén se fixo antes, non? E o terceiro é un posicionamento da Corporación contra todas aquelas medidas, campañas e mensaxes que contribuían á xustificación da violencia de xénero, que promovan a súa minusvaloración ou cuestionen determinadas cousas. Bueno, xa non quero aburrilos ca literatura porque todos a teñen, e é máis ou menos unha moción moi prácticamente do 99% igual a anterior, e na que cambia o orden dun parágrafo e demais. Pero recalcar, porque hai que recalcalo, que esta é unha moción que nos pediron ademais que a presentáramos, e eu, a mellor si chegamos a saber que eu era presentado ao Partido Popular, pois non éramos presentado, porque xa viña a debate. E é un pouco eso, non? Por si sae a colación, por que esa data? Esa data, señora Rodríguez, digo yo porque eu tampouco non o sei, digo que esa data do 20 piden a todas estas asociacións, non sei exactamente, perdone a miña ignorancia, pero si ten un significado, pero bueno, quero decir que se fai a petición. Pregunto por si vostede sabe, pois mellor si, eu que sei, como antes decía tamén o día 20. É que de feito, eso foi o que comentei antes, que a data do 20 de setembro non significa nada. É dicir, unha data que podía ser o 20 de decembro, como podía ser o non sei, calquera outro día. En todo caso, é unha moción que parte de unha plataforma feminista ou algo así de Alicante, que logo pois acaba caíndo en todos os concellos do Estado español, de xeito mimético. Claro, logo hai asociacións que parte, dicen que parte de aí e que logo vai chegando e que se vai presentando en todos os concellos a través de PP ou PSOE, indistintamente, neste caso son a mesma moción, dicen o mesmo. Bueno, pero que ten de malo ter unha moción que nos pide, independientemente de que unha teña, pero sigue sendo igual de baleira de contido, igual o mesmo argumentario de antes vale para agora. É completamente baleira de contido. De que sirve
contra a violencia e contra todo o que está ocurrindo e contra os feminicidios que están sucedendo no Estado español, de que sirve iluminar un 20 de setembro a fachada de Lilá e recoñecer que eso, como se dixo antes, xa o facemos cada día, e cada vez que hai un feminicidio salimos a facer un minuto de silencio e unha concentración. É baleira de contido. E antes se propuso unha moción na que había o contido que lle falta a esta. Quero dicir, eu aprobaría estas mocións si engaden que cousas imos facer para que isto non continúe, que imos a facer, cal vai a ser a acción positiva deste Concello nese sentido, que se lle vai a demandar ao Goberno da Xunta e ao Goberno do Estado, e cando poñan eso na moción, para que a moción teña algo de sentido e non se simplemente poñerse un lazo nunha solapa un día máis, pois entón falamos de... Quero dicir que... Me parece moi ben a súa... Poden mendala, en todo caso... Pero nós facemos... En todo caso, un segundiño que dixo antes, que pena non sabelo antes, xa saben, desde a primeira da Comisión Informativa do martes, xa sabían que tiñan as dúas presentadas, que se falou así, e puderon poñerse de acordo e non dar 2 debates seguidos pola mesma moción. Falou no vostede ali. Tuvo a oportunidade, se non o fixo foi porque non quiso. Agora estamos co reproche. Non, nada, digo para que se saiba os debates que se dan. Non coinciden literalmente unha ca outra e non pasa nada que se voten e se aproben de rápido, pero quero decir que ao final isto sale e emana esta moción aquí como petición expresa de un montón de asociacións que nos piden e mandan aos concellos que elevemos esta moción. Me parece correcto e traémosle tal. Que hai outras máis importantes e se podían meter cousas tamén, pero xa hubo 3 hoxe, vostede presentou unha tal, entonces algo avanzamos. Señora Bouzós, quería... sí. Me gustaría que leyese de la moción que ustedes presentan el punto 3. A ver, eu si quere leo ya. No, el punto 3, solo el punto 3. Ben, terceiro, posicionamento da corporación contra todas aquelas medidas, campañas e mensaxes que contribuían á xustificación da violencia de xénero, que promovan as súas minusvaloración ou cuestionamento, así como das ferramentas normativas, ese onde quere chegar, das que non se temos temos dotadas para combatela. Non podemos permitir que teña un espacio de poder que non recoñeza a violencia de xénero como un problema social contra que hai que loitar sen descanso dende todas as instancias. 2 puntos. Iso é terrorismo de Estado. Gracias. Que eu a vostede non lle dixe nada da súa moción, ao contrario, defendina. Exactamente, por eso digo, vamos a ver, efectivamente, cuando presentamos las mociones, dijimos de que teníamos y pudimos haberlo unificado porque son iguales. Aquí lo que se trata es defender esto, que para usted a lo mejor no lo es, pero para nosotros es terrorismo. Porque sigo diciendo, es defender un poco a las mujeres. Y lo que bien dijo el alcalde, el día 20, igual que otro día cualquiera, hay otros días para otras cosas. Pues el día 20 porque ha sido recogido por asociaciones de mujeres, nada más. Nuestro voto va a ser a favor. Gracias. Gracias. Bueno, sometemos a votación entonces esta moción. Votos a prol da mesma. Abstencións. Vale, queda aprobada. Seguinte, hai unha moción de urxencia que presenta a concelleira Manuela Rodríguez. Podo? Perdón. Sí, ten que brevemente, que xa sabemos. Sí, a ver, que teño que anunciar para que hai persoas aquí que veñen por esta moción e que ás 12 da noite, se non está rematado o pleno, se levanta e quedan sin tratar os puntos que están sobre a mesa, é así? Entonces, se non rematamos antes das 12 non podemos debatir a moción. Pregunto, se se inicia o debate, se pode rematar? A ver, nos aquí sabemos que ás 12 da noite había que acabar o pleno e tal, pero nunca, por lo menos, do que eu recordo, nunca fixemos eso. Era por saber. A ver, esta moción
ven a conto quita dunha que- petición que fixo unha entidade que se chama Asamblea Veciñal por un Transporte Digno para Gondomar, que presentou por escrito ao Concello, ao dirixido señor alcalde, un escrito para que o alcalde, coa potestade que ten de facer a orde do día dos plenos, metera un punto na orde do día relativo a que a corporación se posicionara, se así o estimaba, obviamente para eso está de deliberación, a favor ou apoiando as Señora alegacións. Rodríguez, antes de nada, xustifique Perdón, a vale. moción para Sí, votar a ausencia. ten razón. se A ver, a procede. urxencia, bueno, para empezar, debería decir que eu logo o digo por que temos que presentar isto como urxencia. A urxencia é que é para pedir o apoio da corporación para darlle máis forza a unhas alegacións presentadas polos veciños e veciñas de Gondomar para mellorar o plan de transporte público da Xunta, que ten que poñerse en marcha en xaneiro de 2020 porque rematan as concesións en decembro, e iso significa que xa rematou o plazo das alegacións o 22 de agosto. Agora mesmo está a Xunta traballando con esas alegacións, e que as alegacións presentadas, canto máis apoio teñan, máis consideradas serán por a Dirección Xeral de Mobilidade, que é quen está véndoas. E se non se fai neste pleno, corre o risco de que, por non ter o apoio de toda a corporación, non teñan a suficiente forza e non se teñan en conta, e o Concello de Gondomar quedaría nunha situación moi precaria en canto ao seu o transporte público para o 2020 ao 2030. Votamos a ausencia. Votos a prol da ausencia da moción. Queda aprobada por unanimidade. Entonces, ahora defenda a moción. Ahora quero facer unha aclaración de por que ven por urxencia. Claro, es que resulta que No, se lle ahora- pediu, non, pero eu quero facelo como exposición da moción. Se lle pediu ao alcalde que metera na orde do día, e que aquí, claro, resulta que cando eu chego a comisión informativa deste martes, pois o punto non estaba na orde do día, e entón, claro, surdiu nese momento, digo, que pasa? Ahora non se vai a tratar isto porque o alcalde non considerou que fora importante que unhas alegacións presentadas por a Asamblea Veciñal por un Transporte Digno para Gondomar, avaladas por casi 1.300 sinaturas de prácticamente na totalidade de veciños e veciñas de Gondomar, o alcalde non entende que eso tenga suficiente peso como para que poida meter un punto na orde do día na que se trate, se a corporación quere, que se apoyen esas alegacións. Entón, como non estaba presentada e de repente me vin ademais ali que resulta que xa non había prazo para presentar mocións pola vía ordinaria, pois presentala despois e que viñera agora con carácter de urxencia, e que se teña que tratar a estas horas, cando a mitad da xente que estaba aquí interesada en ese debate xa se tivo que marchar. Me consta que na petición que se fixo á alcaldía para que incluíra ese punto na orde do día, constaba tamén que se permitira a algunha persoa da plataforma ou algunhas persoas da plataforma que puderan intervir para expoñer o que solicitaban. Eu non sei se é posible eso, de dar posibilidade a xente que está da Asamblea Veciñal que está aquí no público a que poida intervir para explicar cal foi, bueno, por que traen esta proposta, porque realmente o único que fago é ser intermediaria para que poida tratarse este punto. Vamos a ver, señora Rodríguez, se me permite, antes de empezar o debate plenario, convén aclarar un par de cuestións. Sí. Que é importante aclararlo. Porque as cousas, a min, en este sentido, me gustan tamén as cousas claras. E se hai que asumir responsabilidades, eu son o primeiro en asumilas. Vale? Isto aquí entrou da seguinte maneira. Entrou unha petición súa de que leváramos ao pleno da corporación un punto da orden do día, as alegacións da plataforma ou da asociación esta do Movimento do Transporte, da Comunidade Montes de Vincios, de Borreiros e do Centro Cultural de Peitieiros. Entraron esas 4 peticións e me pedía que a incluíramos dun punto da orden do día para aprobalas aquí todos. Ben, eu cando eso me chegou, tamén volvo a falar presente o secretario, pregunteille se iso era materia de poder levar a pleno, se era simplemente dar conta ou tiña que haber un debate plenario sobre eso.
de vamos a aprobalas, non vamos a aprobalas, temos que facer as nosas, e era un tema que non estaba claro, nin era unha competencia plenaria como para traela. Unha cousa a mellor é dar conta, sin debate político, porque en ese punto, como todos fixemos alegacións, prácticamente, o PP fixo as súas, manifesto, outras comunidades de montes, veciños, achego, o Balmi, entonces, por que traer unhas e outras non? Había que buscar un pouco a armonía, non? O sentido común. E eu teño que decirlle que convocamos unha xunta de voceiros, donde estaba vostede, estaba o señor Gómez, estaba, Paula Bouzós, do Partido Popular, por un error aí de última hora, pois non se percataron de que se lle había mandado a convocatoria, cousas da informática, non é un reproche, e estaba tamén Rocío Cambra. E un dos puntos do que quixemos tratar era eso, era de levámoslo a pleno, non o levamos, esperamos a pedir que tamén todas aquelas alegacións que presentaron outros colectivos nos la presenten e entonces levamos todas, porque senón tamén nos poden preguntar, e a min como alcalde, por que levas unhas e outras non, por que levas o da comunidade de Montes de Vincios e non leva de Villaza, e eso empezamos a falalo, señora Rodríguez. E eu, mire, eu podrei ter moitos defectos, pero gústame decir as cousas donde teño que decilas e da cara. E aí había unha persona, dúas personas, o concelleiro de Medio Ambiente e eu, e cando chegamos a ese debate, e a xefa de gabinete. Cando chegamos a ese debate, usted arrancou en cólera, empezou a decir que o alcalde era un manipulador, etcétera, botoulle a bronca a dous concelleiros que estaban falando entre eles en un momento, e acto seguido saliu correndo. E acabouse o diálogo e todo eso. Entonces, aí quedou o tema, E eso é así, Eso é así. Por favor, usted no tiene la palabra. No tiene la palabra. ¿Vale? Y eso fue así, estás aí para decirlo. E entonces non se falou nada máis dese tema. E o que falamos ali foi, tampouco, non hai por que facer as cousas deprisa e correndo e traer un debate ao pleno, porque isto ao final o debate perjudícanos a todos, de facer deso un debate político. Isto que ten unha cousa consensuada, para iso están as xuntas de voceiros, para iso temos que falar. E por que dun momento dado se trai pois esas alegacións, que eu estou de acordo con elas e vamos a votar a favor da moción e encantados, e estamos todos a la una, porque hasta o Partido Popular se manifestou, todos os voceiros, de que está en contra do proxecto, pero por que vamos a traer unhas alegacións e outras non, e por que deixaron fora? Entonces eu que lle planteaba era, por que non abrimos a mellor un intervalo de tiempo para que todos os que queiran presentalas, que as presenten e traemos un paquete de alegacións, e non fomos capaces de acabar. E entonces, claro, a ver, isto é un debate para vamos a facer estas nosas e la das outras non. Pois mire, que quere que lle diga? Eu agora traio como moción, encantado. Ese é un procedimento para traer as cousas. Unha moción, aprobámola, votámola e debatímola, pero claro, da orden do día, como un punto, é un tema que non ten ese encaixe. Non, entonces pode traela como moción, podemos dar conta, pero o que buscamos aí foi de non generar un debate absurdo, pois a mellor hai unha parte concreta, vamos a pensar, de todas esas mocións, de todas esas alegacións, 20 poden estar de acordo, e vou a porme eu como persona xa para non mencionar ao Partido Popular, e a mellor hai unha que non, e entonces que obliga a votar que non, que sí. Se vai a dar o debate sobre o tema ou non? Da moción que agora vostede presenta, vai a leela. Vale. Aprobou non van a poder falar as persoas da Asamblea Veciñal. No, para poder falar hai que solicitalo, e ademais eu tamén non sei, está vostede que fala, é dicir, eu creo que tamén se sinten representados por todos nós, en concreto por vostede, digo yo, entendes? Por favor, o que alguén votara por min non lle dá non legitima para falar dos plenos, porque a lei dice que non, eu sinto moito. Por que sigue dando a súa opinión e non deixa que se abra o debate? Porque, digamos, a corporación é soberana, non? Vostede que máis quere que traer unha moción donde casi seguro 100% llevamos a votar todos que sí, e llevamos a mandar dos termos que recolle,
e vostede vai a poder falar dese tema e vai a poder me dá a decilo. palabra, por favor. Que? Pode darme a palabra? Podo darlle a palabra para que expoña a moción. Ben. Ten a palabra. Como teño observado, aínda que teño pouca experiencia en outras persoas que, ademais de ler a moción, fai algunha consideración previa, pois supoño que eu tamén o poderei facer, non? Entón, non se trata de que a xente se poida sentir representada porque unha organización política concreta traia unha moción, pero eso non quería que fora ese procedimento. A Asamblea Veciñal por un transporte digno para Gondomar decidiu pedirlle ao seu alcalde, independientemente de por quen votara cada quen, ao seu alcalde que tivera a deferencia de levar ao pleno unha cuestión para poder votar. E nadie lle decía, nin ao alcalde, nin a ningún outro membro da corporación o que tiveran que votar. En todo caso, logo aquí, cando votamos, nos retratamos todos. E todos podemos quedar moi ben agora votando todo a favor, pero non hubo vontade de traela. Cando se convocou a Xunta de Voceiros, como todas as reunións, se convocan con unha orde do día, con algún punto, non? E era para fixar a data do pleno, sí, señor, teño podo traela ou pode enseñala ao señor secretario, é certo, era unha orde do día para fixar a data do pleno e, por tanto, a súa conseguinte comisión informativa que era antes. E, de repente, empezou a falar dos temas que podían ir ou non a pleno. E sacou este tema, entre outros, e empezou liándoa, e eu intentaba decirlle, pero, alcalde, non é eso que dice o que presentou a Asamblea Veciñal, pero vostede seguía liando, como estaba liando agora. Claro, para usted isto é liar, para usted este liar. Eu non podo permitir que vostede poña, me está dicindo aquí, vostede estaba liando. Mire, eu teño observado. Perdone, dunha xunta de voceiros que convoca o presidente da corporación con un punto da orden do día, si calquera dos voceiros, incluído o presidente, quere tratar un tema ali, se trata e se fala, e se incluye. E eu, cando convoquei a xunta de voceiros, non tiña constancia deso, pero cando depois teño constancia, aproveita a xunta de voceiros para falar de como facemos. E ali, se a xunta de voceiros acordara de decir, pois vamos a levalo a pleno, houbera estado aquí en pleno, pero vostede colleu e abandonou a xunta de voceiros, e que non nos digo eu, é que está, a ver, pregúntelle aos demais, colleu e marchou, e nos deixou ca palabra da boca, e nos deixamos ese punto encima da mesa porque non podemos seguir falando, entende? Porque ao final estábamos solo 3 de 5, e dixemos, bueno, pois oye, tampouco pasa nada, temos un pleno o día, nada, o 7, o 6, o 4, non sei, o primeiro xoves de mes, que problema hai de que en ese momento, porque vostede se vai, e porque o Partido Popular, por as razóns que sea, non está, de deixalo para outro momento e tratar o tema e decir como vamos a facer? Cal é o problema de traelo pasado mañán? Non sei cal é o problema. Sí, o que pasa que grazas, e agora espero que cando eu diríalle que expuxera, porque está do uso da palabra para falar da moción. Vale, estou falando da moción, do fundamento que ten esa moción. Nos regulamentos que tanto apelan aos regulamentos, nos regulamentos non dice que asa que ler a moción se pode dar a intención da moción ou facer un resumo da moción. Bueno, pois eu estou falando disto, pero vostede saca outros temas e sinto, pero aínda que só sea por alusións, teño que contestar. Porque e non me interrumpa, porque eu teño dereito a falar, logo, pois vostede me pode contar o que queira. Pero eu tamén teño, mire, tamén teño a posibilidade de dirimir o debate en este plenario. E dígolle que se aprobou unha moción por urxencia, e dígolle que xa quedou aclarado que vostede di. Non. Xa quedou, que quere? Empezar a falar do como foi a que xo explicou. Se vostede ten dereito a falar do que eu fixen nesa comisión, eu tamén teño dereito a falar do que vostede fixo. Empezou vostede a falar deso. Non? E vostede abandonou a xunta de voceiros. Señor secretario, por favor, non sei se isto é cuestión do secretario. Non, debate, perdón, aquí dirimo eu debate, que foi o que puxo a cara do pau da luz un eu, non foi o secretario. E son o presidente desta corporación. Vale? Por favor, lea a moción que está do uso da palabra para defendela. Ten a palabra. Teño a palabra e vou a decir, en primeiro lugar, por alusións teño dereito a falar, creo, creo que estou amparada por ese dereito. Entón, vostede está deixando quedar aquí a idea de que eu me levantei dunha reunión. É que é verdad? Me quere deixar falar, por favor, e non interrumpirme. Entón,
Cando eu me fun, dous concelleiros dos que estaban na reunión, unha xa se despedira porque se tiña que ir a traballar, estaban falando entre eles de calquera outra cousa. Non estaban atendendo, estaba unha de pé e outro sentado, pero están aquí para decirlo, estaban falando, me dá igual do que fora. Entón, lles pedín se podían atender porque entendía que o debate era para todos, non só para vostede e para min. Bien, entón, hubo ese debate. Vostede se empeñou en decir que o escrito presentado pola Asamblea Veciñal xunto coas firmas decía unha cousa que acaba de decir agora vostede outra vez e que non é certa. E só quero ler o que puña a solicitude cando se meteu as firmas. Dice: sinaturas de apoio ás alegacións ao anteproxecto de explotación para a comarca do Baixo Miño e sur da comarca de Vigo, eso é unha cousa, e outra, solicitude de inclusión dun punto na orde do día. Son cousas diferentes. Por un lado, mostramos as firmas que avalan as alegacións, porque entendíamos que eso lle daba máis peso á solicitude de traelo aquí, e por outro lado solicitábamos. Ben, como non poden falar as persoas que pensaban facelo en nome da Asamblea Veciñal, leo: moción de apoio ás alegacións do anteproxecto de explotación do transporte público da Xunta para a comarca do Baixo Miño e sur da comarca de Vigo, clave XG 883, presentadas pola Asamblea Veciñal por un transporte digno para Gondomar. Exposición de motivos. O pasado 29 de agosto, a Asamblea Veciñal por un transporte digno para Gondomar puso no coñecemento do BNG que tiñan solicitado do alcalde a inclusión dun punto na orde do día do pleno de setembro no que se propusera o acordo do pleno da corporación ás alegacións ao anteproxecto de explotación do transporte público da Xunta para a comarca do Baixo Miño e sur da comarca de Vigo que a Asamblea Veciñal presentara o pasado 22 de agosto na delegación da Xunta en Vigo. Unhas alegacións elaboradas en base ás achegas realizadas por diversas persoas e entidades nun proceso aberto e participativo e que foron moi ben valoradas socialmente, o que deu como resultado a recollida en menos de 2 semanas de perto de 1.300 sinaturas de apoio, na súa inmensa maioría de veciñas e veciños de Gondomar e entre as que se contan tamén as de varios colectivos parroquiais. Unhas alegacións que de ser entidas en conta pola Consellería de Infraestructuras e Mobilidade farían que realmente se lle dera unha solución sostible aos problemas de mobilidade e comunicación do noso Concello e do conxunto da zona a que se dirixe. Dado que a convocatoria da Comisión Informativa non incluía ese punto, para posibilitar que as alegacións teñan o apoio do Pleno para lle dar máis forza ás demandas da Asamblea Veciñal diante da Dirección Xeral de Mobilidade da Xunta de Galicia, por estes motivos solicita ao Pleno a adopción dos seguintes acordos: apoiar as alegacións da Asamblea Veciñal a este anteproxecto e, segundo punto, instar ao alcalde de Gondomar a dar traslado do acordo á Dirección Xeral de Mobilidade da Xunta de Galicia para que teñan constancia dese apoio. Moi ben, moitas grazas. Intervencións? Ninguna. Sometemos a votación este punto. Votos a prol. Queda aprobada esta moción. Perdón? Vale. Pois, perdone, non mirei. Ten a palabra, señor Fernández. Nós, por suposto, estamos de acordo en moito, casi un 80% das cousas que alegaron a Asamblea. Perdón. Que, por suposto, estamos de acordo coa moción. Estamos de acordo tamén coas alegacións, porque moitas das cousas que aquí reclaman, aquí alegan, tamén están recollidas na alegación que nos presentamos contra este proxecto. Si ben tamén notamos en falta algunhas que, bueno, por citar algunhas das que non se recollemos e que non están postas aquí, que para que teñan conhecemento, como era, por exemplo, que o prezo do billete dos autobuses viña recollido no anteproxecto os de Gondomar máis altos que os demais concellos. Nos alegamos para que se rebaixe o prezo do billete tendo en conta outros concellos na mesma situación, como pode ser Bayona ou Nigrán. Tamén recollemos nas nosas alegacións pedimos unhas liñas de conexión entre os tres concellos do Valmiñor e, sobre todo, que se dé o mesmo valor ao polígono do Porto do Mollo como o polígono da Pasase, porque polo polígono da Pasase só pasaba no anteproxecto liñas que partían de Gondomar. Entonces, nós, nas mesmas liñas que reclamamos que pasen polos tres concellos, reclamamos que esas liñas, evidentemente, conexionen tamén co polígono da Pasase. E
tamén reclamamos, pensando un pouco na xuventude, que se reforcen as liñas nocturnas que agora mesmo só funcionan entre Bayona e Vigo, que esas liñas nocturnas, ampliando tamén algún horario, que tamén pasen por Gondomar, porque así evitamos que os rapaces, cando van de movida, ou incluso nós, teñamos que coller o coche para vir para casa, evitando moitos problemas, non? Hai que dicir tamén que o Partido Popular sempre estuvo a favor dun bo transporte metropolitano, non? Nos, en dúas ocasións, trouxemos aquí xa tamén o Plan de Transporte Metropolitano de Vigo, que foi rexeitado por todas as forzas, excepto polo Partido Popular, e despois ese mesmo plan foi aprobado no ano 2015 cos votos a favor de todos, non? O argumento daquela era que, bueno, que non se resolvía un pouco o problema da parada de Mañufe, que non se resolvía que Gondomar tiña que aportar tamén unha cantidade que consideran excesiva, e que non era un bo plan, non? Nos consideramos desde o primeiro día que ese plan que era bo. De feito, hai noutros concellos onde tanto o Bloque como o PSOE votaron a favor del, e seguimos considerando que este anteproxecto debe continuar coas alegacións que todas as entidades presenten, non? Polo que se puido mirar pola prensa ou polas redes sociais, o Partido Popular de Gondomar presentou alegacións, e así o fixo constar tanto nas redes como na prensa. Manifesto tamén o manifestou. O Bloque tamén manifestou a nivel comarcal, non sei se a nivel aquí tamén de Gondomar o fixo ou non, pero bueno, o único que mirei foi a nivel comarcal, foi as únicas noticias que mirei, pero sí que non mirei ninguna noticia tanto do PSOE como do Goberno Municipal que presentaran alegacións, non sei. Non sei se presentaron ou non. Bueno, a todo isto, nos presentamos tamén as nosas alegacións. Creo e considero que calquera alegación que hubiera presentado calquera entidade, calquera particular, calquera veciño, calquera partido político a esas alegacións deberían ser igualmente refrendadas aquí ou votadas para darlle forza, e tamén consideramos que é bo presentar alegacións a un plan, porque o fin dese plan, o fin destas alegacións é conseguir un mellor plan, evidentemente. Entón, bueno, nada máis eu decir que o noso voto vai ser a prol desta moción. Moitas gracias. Gracias, señor Fernández. Ten a palabra. Ben, nada, a esas apreciacións decirlle que, bueno, non sei se por parte do Concello, claro, por parte do propio Concello non mandarían as alegacións, pero sí, como Asamblea Veciñal, se lle fixeron chegar a todos os grupos políticos, por eso Benega os ten e os coñece, e nesas alegacións está o tratamento dos parques empresariais de todos, incluso de toda a zona, porque falamos tamén de que Mos e Porriño tamén xeneran traballo para persoas que vivimos en Gondomar. Está a conexión entre os tres concellos de Valmiñor, están as liñas do Noitebús, está absolutamente todo o que dixeron, e logo hai unha cousa, quero dicir que está recollido, que non é que non estea, está. E outra cousa que dicen é o do prezo, e aí é onde temos un problema, e é que independentemente do que pasara no pasado, como vostedes dicen que non son reféns do pasado anterior do que outras persoas que representaron o PP neste Concello, pois non sigamos sendo reféns dese pasado e deamos de unha vez a oportunidade ao Concello de Gondomar de ter a tarxeta metropolitana, porque ese é un problema que está impedindo, eso que nos está impedindo é o Goberno do Partido Popular da Xunta. Debo de recordarlles a vostedes que cando foi a presentación de Paula Bozosa en Gondomar o día 1 de decembro, creo que era 1 de decembro de 2018, ao que viu Feijóo, a Asamblea Veciñal por un transporte digno para Gondomar estivo presente cas súas pancartas e cas súas reivindicacións. Daquela aínda non salira este plan, que eso saliu en pleno mes de agosto, que tamén ten tela, por parte do Partido Popular, que nos saque un plan para nun mes e en pleno mes de agosto, pero que ademais el se comprometeu diante dos veciños en que neste ano 2019 iso iba a estar resolto. Estamos esperando pola tarxeta metropolitana. Habrá quen cometera moitos erros, pero quen sigue cometendo erros agora é o Partido Popular por negarlle ao pobo de Gondomar
a tarxeta metropolitana a que ten dereito. E así non faría falta pedir rebaixas de premio para Gondomar, para equipararnos a Nigrán e Baiona, porque eles teñen a tarxeta metropolitana e por eso os teñen reducidos. En todo caso, nada, aí creo que non teño nada máis que decir. Por alusión, señor Alcalde. No tema das tarifas non teña nada que ver as tarifas actuais que as tarifas futuras que están recollidas no anteproxecto, no? Decir tamén que falaba vostede agora de cando foi o mitin de Paula aquí, non? Que veu a plataforma e o compromiso que adquiriu aí Feijóo, tanto Feijóo como Rueda, foi que iban a recibir a Asamblea Veciñal, como así foi. Nós mesmos fomos con vostede a Santiago a reunirnos ca conselleira. E a conselleira ali dixo ben claro e alto que Gondomar iba a entrar no 2020 no plan de transporte de toda Galicia. Iso quedou ben claro ali, ben clariño. E que con ese plan se resolvía tamén o problema da parada de Mañufe. Entonces, non sei os motivos que argumenta para decir que non cumpriu. Eu penso que cumpriu. Non. Bueno, podemos estar así... 2019, tarxeta, está grabado en un vídeo que temos, O sea, que quero dicir que eso existe. Estamos de acordo co contido da moción, cos puntos que van e damos por concluído este punto e este debate e sometemos a votación. Votos a prol da moción, queda aprobada por unanimidade. Quédanos, a ver se somos breves, os rogos e preguntas que poidamos ter, se hai algunha, e se non, pois... Sí, ten a palabra, señora... Hola, a respecto, a pregunta que deixou aí sobre a mesa Julio, creo, ¿no? Que presentou o Concello de Gondomar, o Goberno de Gondomar, alegacións ao plan de transporte da Xunta. O Concello de Gondomar o que pediu era, que está ao acceso de todos, é ampliación do período de alegacións de maneira subsidiaria a unha petición anterior que era isto, que collan o anteproxecto ese e que empecen de novo, porque non nos valía. E en ese sentido foi o que fixo o Concello de Gondomar, pedir unha prórroga da presentación de alegacións, entendendo, entre outras cousas, que temos un equipo que está facendo un plan de mobilidade e que tamén vostede falou con eles e sabe que tuvemos algunha xuntanza que non lle deu tempo nin a presentar tamén unha alternativa ao respecto. Creemos que, ademais, unha vez que se está facendo ese plan de mobilidade que afecta ao Concello, eles tamén tiñan moito que decir, pero... Como saben, mes de agosto, do último momento, e nós o que pedimos foi ampliación, que de entrada eu creo que todos pedimos o mismo, ampliar o período de alegacións e incluso que empecen con un novo proxecto, porque non para nada cubre as expectativas nin quedanzas da veciñanza, movimento asociativo, que non hai nadie, eu ainda a fecha de hoxe, non hai nadie que este de acordo con ese anteproxecto. Vale, pero... Outra pregunta, sí. Tendo en conta que non ampliaron o plazo e que, por tanto, o que se presentara como alegación se que vai ir a misa, digo eu, e, por tanto, vai a ser o plan de transporte que teñamos, non entenderon que debería ser necesario que o Concello se preocupara de presentar algunha alegación a eso que nos presentan que é completamente ineficaz e que sería entón interesante ter falado con, si querían, máis que coa Asamblea Veciñal, co resto de organizacións e non sei quanto, poñerse a traballar nese mes de agosto como traballou a Asamblea Veciñal por un transporte digno para Gondomar, para facer alegación, señor alcalde. Traballamos en ese senso. Pero non fixeron ninguna alegación, por tanto, o plan seguiría, según vostedes, si por vostedes fora, quedaría tal cual estaba. Fixemos unha alegación que é moi clara, ampliación do plazo, e se non retiran ese anteproxecto, vamos ao contencioso, pedindo a súa nulidade. Eso é novo, antes non mo dixo eso. Home, non lle vou decir todo de golpe. Ou quere que lle diga o que quero oír. Vale, pues aí estaremos apoyando desde o BNG e seguramente que tamén desde a Asamblea Veciñal por un transporte digno para Gondomar, seguramente. Máis preguntas?
E outra, que foi sobre algo que comentou antes, que é a aula temperá? Que é unha aula temperá? Oh, Dios mío, vamos a ver, eu nunca faría esa pregunta, digo a verdad. Unha aula temperá é unha, digamos, unha aula de apoio a todos os nenos que teñen unha serie de problemas de psicomotricidade, etcétera, que, dado a que moitas veces veñen desviados dos centros educativos a través dos coordinadores, sei o que entón, e que cubre o Concello con unha profesional de 16 horas a semana. Non sabía a denominación exacta. E só a última pregunta. En este momento o Concello de Gondomar, o Goberno, está subvencionando, está axudando en algún caso as aulas matinais, porque por iso que me liei co nome, as aulas matinais dos colexios, chamando aulas matinais ao servicio de madrugadores que se chamaba antes, bueno, dos rapaces que quedan nos coles en horario anterior ao horario de escola. A ver, estáme dicindo, nós estamos, era unha das cousas e un compromiso, ademais noso tamén, de que as aulas matinales as xestionara o Concello. Tuvemos reunión con varias AMPAs e falamos e demais, e o que, entre outras cousas, o problema que temos aí para poder collernos esa responsabilidade é un problema técnico, un problema de que a interventora municipal pois dice que non é competencia do Concello, e os informes tamén en ese sentido xurídicos van encamiñados en que esa competencia non a debe asumir o Concello, que non é propia, que non a temos que facer, e de entrada se está estudiando a posibilidade de artellar unha solución legal para que poida ser xestionada por o Concello, pero nos estamos atopando, e non é un capricho, nin tampouco evadir responsabilidades, unha serie de inconvenientes de legalidade, e en ese punto non é certo que se constituíu en xullo o Goberno, hubo vacacións por medio dos técnicos, incorporáronse prácticamente estes días a un caso de intervención, e estamos traballando en ese sentido. Puxemos os comedores en marcha, unha serie de cuestións, a ver como podemos desbloquear eso legalmente, porque non nos lo poñen fácil desde o punto de vista legal. Non se está, en ningún caso, en ningún cole teñen ninguna axuda do Concello para ese menester. Pois agora directas non. Si las de Lampa, si el convenio de Lampa. Perdón, pasolle a concelleira, si quere, de Educación, que hasta hai 2 días era ela, e agora está Araceli, que acaba de aterrizar. Que si el convenio que recibe el AMPA, que son los que están subvencionando las aulas matinales, consideran oportuno emplearlo ahí, lo están haciendo, pero no es una subvención directa del Concello a las aulas matinales. Vale, perfecto, gracias. Moi ben, gracias, Iria Lamas. Máis preguntas? Sí. 2 preguntas moi breves, señor alcalde. A primeira é, ten pensado o Goberno municipal asinar algún tipo de convenio coas protectoras de animais polo tema da recollida e control de felinos? E a segunda é que xestión se está facendo dentro do Goberno municipal neste momento para a implantación do saneamento da Pedra de Morgadáns. Gracias. Respecto ás protectoras, sabe que vivo o pleno da corporación, non sei se en xullo, maio, lembro exactamente, o habilitar unha partida de crédito que non había cartos para elo, e vostede sábeo porque ademais é unha concellería que levou e Medio Ambiente non está dotado prácticamente con nada, iso entraría por aí, non se sabía moi ben. Se dotou unha axuda de 4.000 euros para proxecto Gato, 1.500 para Baixín Pulgas. Entonces a idea, moitos dirán, nos outro día xa estuvemos reunidos con eles, temos o convenio prácticamente redactado, só falta agora mesmo que
que lle deu ok a interventora municipal que se incorporou das vacacións esta semana. Nos reunimos o concelleiro de Medio Ambiente con Proxecto Gato, con máis impulgas, dixemos o que íbamos a aportar. Ainda estuvemos aí incluso dando unha volta para, hai que decilo, quitarlle un pouco a Proxecto Gato e subirlle a máis impulgas para equilibrar, pero eso nos obligaba a ter que volver a pasalo por o pleno, volver a estar esperando un mes, e ao final nos ralentizaba moito eso 3 meses. Entonces vamos a ter que facelo por a cantidade que asignamos. Dirán moitos, por que Proxecto Gato tan caro e tal, non? Ou, perdón, porque si dá tanto? Porque entre eles o que fan é exterminar as colonias felinas e facer a castración. Entonces o veterinario cobralle 25 euros por gato. Entonces, claro, agora mesmo eles están traballando xa, levan todo o ano atendendo as colonias felinas, adopcións, castración, xa levan un número importante de gatos incluso castrados. Quedou de pasarnos todos un informe por correo, pero eran bastantes. E por porlle un exemplo, temos unha colonia felina ahora, así a modo de, para que se fagan un pouco a idea, en Vilaza, en Tercias, que nos chamámonos unha veciña, mandamos ya Proxecto Gato, e o outro día a veciña me decía, es que de alguna maneira me piden que lle bote unha man con 25 euros por gato e tal. Eu dixen, no, mire, es que eso vamos a facer un convenio, e xa falei con eles. Pero cantos gatos son? Me dicía, son 37. Entonces, penso que entonces temos algunha detectada tamén por aí por onde está a iglesia de San Bieito, algunha colonia das viviendas sociales, algunhas vámolas exterminando. É complicado, fixérono, bueno, non me quero enrollar con isto, quero decir un pouco, porque isto a mellor sala de debate, porque lle damos a un 4 e a outro 1500, non? Un pouco, os de 1500 fan unha recollida de animales que fan un traballo espléndido, pero tamén teñen unha serie de facturas, e a mellor foi un error noso levar tan pouco, pero igual tiñamos que ver, vamos a plantealo para as próximas de equilibrar. Íbamos a facer agora, pero de feito o Proxecto Gato nos apuña, entendía que, pero hai que volver a pasar por o pleno, esperar un mes, volver, e iso nos leva ao final, vamos a facelo así, se compensaremos. E ben, e despois o tema do saneamento da Pedra, unha vez que temos o proxecto actualizado os prezos e demais, xa falamos o alcalde pedáneo da entidade, o alcalde, para incluso pornos a traballar en ese sentido, pedir unha reunión con Aguas de Galicia para ver se conseguimos tamén que nos aporte financiación e intentar facer un convenio a 3 bandas, se pode ser, Diputación, Aguas de Galicia, Concello, entidade, dentro do que poida. Se a Xunta ao final non nos botou a man, pois vamos a facer o proxecto cunha pequena axuda mínima tamén da entidade, porque comparamos os recursos de unha cousa e outra, pero bueno, tamén está por a labor de entrar en pequena parte, pois a mellor con 5%, o que sepa, e empezar a facelo por fases. Nós non temos, e vostede sabe que o proxecto son 700.000 euros, todo, e co primeiro final se nos vai a reposición de adoquinado, soterramiento de líneas, podemos estar falando da mellor 300. Se collemos o plan concellos, que son 600 e algo, ou 700, non sei o que nos tocará este ano, pois o 50% vai para aí, pero tamén temos activados pois os de Chaín, que tamén queren saneamento, os de Vilaza, os de Paraboa, ao final todos, e ao mesmo tempo temos que facer campos de fútbol tamén, que é o que falamos antes. Entonces, claro, temos o que temos. Ben é certo que aí é onde o alcalde ten que mollarse e xogala, pero entra na nosa cabeza buscar unha solución ao proxecto, ao barrio da Pedra, que creemos ademais que é un barrio dos máis importantes, dos máis singulares por o seu valor, e que ademais se acucia de un problema sanitario importante. Sería maravilloso pois que Aguas de Galicia, hombre, nos dera €500.000, e entonces o Concello pois pondría 250 e a mellor entidade pois 50, e solucionábamos o problema. Pero Aguas de Galicia xa pedimos esa subvención, como vostede sabe,
e non nos deu subvención, era unha concurrencia. Bueno, pero sí que entra da previsión deste mandato solucionar o barrio da Pedra, entre outras cousas, porque se non o facemos, o presidente da entidade posiblemente me deixe de falar. Hai algunha pregunta máis? Preguntas tiña, pero bueno, para non alongar moito máis, tampouco a facer máis preguntas. Solo un rogo que, tal como manifestei antes na moción, que lle rogaba que canto antes quite as subvencións para as entidades culturais, deportivas e demais, porque, como mencionan antes, despois teñen moi pouco tempo para poder justificalas e demais. Entonces rogáballe tanto a parte de cultura como servicios sociais e deportes que canto antes quitasen a subvención. É que eso, a ver, nós entendemos perfectamente o que di, e ademais pasa a todos os gobernos o mismo. Sempre queremos sacalo moi rápido, despois un pouco intervención pa aquí e pa lá. O problema que temos moitas veces é que xustamente cando van a cobrar os convenios teñen que xustificar. Entón, se lle pomos o convenio en xaneiro, non teñen factura. Entón, non poden xustificar, porque a interventora ahora vai a decir: usted quere cobrar 15.000 euros o campo de fútbol, o 6 o tal, facturas, onde gastaron eso? Entón, se o facemos en xaneiro, dice que non tuven tempo ainda a gastar, déixame hasta... Entón, por eso un pouco a idea, antes de xullo, antes do verán, aí é difícil meterse. Ben é certo que a nosa idea era adiantalo aí a maio, xullo. Todos. Pero despois incluso lle digo, e vostede posiblemente sabe do que eu estou falando, e vos dos tamén, que despois incluso en setembro, outubro, moitos ainda teñen problemas para justificar, ou justifican mal, ou non lleva a factura, porque iso fiscaliza toda a intervención. Entonces, por eso, que a nos ao final os cartos están, o exercicio, pero facelo a primeiros de ano implica porlle un problema para poder justificar. O ideal, eu creo que unha data boa era maio, junio. Que pasa? Bueno, este maio, junio tamén pasou o que pasou. E agora están listos, incorporouse a interventora e está ela redactando todo, supervisando os vais sin pulgas, todo o tema de convenios, subvencións, e empezarán a... E nada, mira, vais sin pulgas posiblemente o estos para a semana os chamemos xa para firmar, cando ela me deu ok. Eu tiña o mesmo rogo, pero agora quería facer unha apreciación. A ver, que a liña de subvención saia en xaneiro non significa que haxa que justificar os gastos aí, si son para o ano corriente, é dicir, se empezan en xaneiro 2020 e son para o ano 2020, terán prazo de justificación pois hasta xaneiro do ano seguinte, como son as da Deputación ou calquera. Espera un segundiño. Digo, porque as asociacións teñen que saber, antes de facer os gastos, con canto van a contar, porque o diñeiro que se pon nun orzamento, por exemplo, para as subvencións, será un diñeiro limitado e, por tanto, se se presentan a liña de subvencións ao final de ano, unha vez xa feito o gasto, e en vez de presentar 20, de repente se presentan 50, o diñeiro hai que repartilo e, por tanto, pode haber asociacións que fixeron gasto contando que iba a ter ao mellor a mesma cantidad que no pasado e non a teñen. Es que non se fan así. As subvencións se quitan cando sexa para un período que ven posterior e en base a uns proxectos e a uns orzamentos que se presentan, e en función deso logo se subvenciona. Digo eu, es que se non estamos sempre... Hai distintas, concurrencia, non é tan... Hai unha cousa que está clara. O procedimento ese é equivocado no sentido de que as asociacións non saben de antemán canto poden gastar. Señor Rodríguez, en ese sentido, nós sempre decimos aos técnicos o que hai que facer e que non lo saquen, e ellos un pouco piden a documentación, valórana, devolven unha factura, isto non está ben, isto está mal. Non é como nós queiramos. De certo é que eu creo que tiñamos que empezar a que a xente tuvera os cartos a mellor en maio, por aí, junio ou así, e vamos a intentar que se faga. A xente sabe máis ou menos o que lle corresponde, sabe que non vai a poder facer moito, por desgracia, co que o Concello lle dá. Estamos falando en algúns casos 600, 1000 non sei que, as AMPAs, tal, está todo moi tasado, porque entre outras cousas temos un orzamento do 2012
que os cartos son os que hai e hai que moitas veces repartilos. Bueno, a verdad que calquera que pase por isto sabe os malabares que hai que facer. Achámalos, olvídanse, depois moitos deles quedaron fora de plazo, xa non nos podes meter, é complicado, pero sí que é certo que en eso toda a razón. Hai que darlle canto antes os cartos e que a poden xustificar. Falaremos que a interventora, que ela tamén está a labor de, obviamente, de contribuir, pero agora van a salir todos. Sí, Paula. Bueno, teníamos varias preguntas, pero visto la hora que es, pues ya vamos a resumir. No, por mí no hay problema. Solamente, ante todo, en la obra nueva que están haciendo, donde la Guardia Civil han puesto 2 badenes, yo pienso que uno está bien, 2 un poco excesivo, ante todo por la circulación allí, por el autobús que pasa por allí, es también bastante perjudicial. Y después lo que sí también se comprobó, que no sé si el concejal de Vías y Obras me puede decir, pusieron un alcantarillado en cada badén, pero sin embargo no instalaron en la obra nueva pluviales y conectado en todo al alcantarillado. ¿Es verdad? ¿Lo van a dejar así? ¿No? ¿No está? Está conectado a pluviales, no está todo lo mismo. Vale. Era una... Eu en ese sentido non me vou a quitar a responsabilidade que teño. Hai cousas que as cousas non van como a mí me gustaría, falo en primeira persona, xa por asumir a responsabilidade. Hai un proceso de licitación, atendendo a lei, presentanse as empresas, cruzamos os dedos a ver quen entra, porque unhas sabemos que son boas, outras sabemos a ver que Dios nos colla confesado, a ver se non dan en quiebra antes de acabar a obra. Outros xa saben que ya abrimos expediente, algunhas obras que tiñan que estar acabadas en maio e ainda non acabaron. Vamos ao sitio, fan as cousas mal e hai que volver a decirlo, e eu en ese sentido estou sempre encima da obra, a concelleira e tal. Eu xo digo públicamente, o cuartel da Guardia Civil, os pasos de peóns están mal, hai que levantalos todos, os dous, xa lle dixemos, están mal, están demasiado, non tanto altos, porque non é unha cuestión de estar altos, porque buscan o nivel da beira rúa, senón que un paso de 2 metros de peóns ten que ter, para ben ser, dependendo da altura e tal, 1 metro de caída, 1,5 metros. Non pode ter 40 ou 30 centímetros como lle puxeron. E iso parouse a obra inmediatamente. Dos dous. Que pasa que, bueno, agora xa desapareceron. Xa non volveron a aparecer máis a colocar... andamos todos os días detrás deles, un está de baixa, tal. Paso o mismo que a obra de Sequeirós. Os pasos de peatóns están mal. Sí. Están demasiado altos, o pedalte non está ben, o desnivel, e se lle dixo, hai un proxecto, hai un proxectista, hai unha dirección de obra, claro, non pode estar tampouco o concelleiro aí encima, porque non é a competencia tampouco de estar botándolle a bronca eu o obrero, o encargado, terei que dicirlo o director de obra ou a quen sexa, ellos dicen. E entonces agora tamén estamos esperando a que saquen os dous e que o regularicen. Eu, a mí non me teñen que convencer dos pasos de peóns, e ademais sei do que falo, conozo a norma e sei do que falo cando falo de seguridade vial. Están empeñados con por pasos elevados altos, que é innecesario en sitios onde hai unha limitación de velocidade a 30 e tal, que con 6 centímetros de paso sobra, porque genera un efecto psicológico e al final chega. Están empeñados en pôr en algúns casos 12 ou incluso 20 cando vamos ao sitio, e entonces automáticamente hai que cambiarlos. Pasou tamén de urbanización, en Borreiros, se levantaron todos, si abriu incluso expedientes, houve empresas que tuveron que facer máis asfaltado, estamos moi encima. Eu falo con toda a tranquilidade do mundo, porque eu me enfado moito con isto. Collo cada berrinche, eu solo con cos das obras, que xa non me poden mirar diante. Cando vou a Sequeirós, 2 pasos xuntos a 20 metros. Entón digo, pero por que? Claro, son o alcalde, me dirán, mira, a mí non me contes historias, ti sabrás. Pois o primeiro paso, porque non nos lo deixa carreteras por donde tiña que ir, que era baixando a beira rúa, que pudera escoller o paso. Nos dice, no, para dentro, porque cando veñan vehículos non poden parar da carretera, cando veñan vehículos pesados, e nos los lanza para dentro.
co cual a xente baixa e cruza por a calle porque non vai a cruzar a 10 metros ao paso. Tampouco é un problema de educación, pero ao final pasa e non van abaixo, cruzan. Pero é que depois chegan os técnicos do Concello e non lle boto a culpa, para nada, e che dicen Sequeirós, camiño da Ponte das Ánimas, unha zona a protexer, hai un proxecto aí ademais no anterior goberno, estamos con esa obra, camiño real que vai por detrás da nave, sube por donde vive, para entendernos, Natalia, Pazo do Conde. Aí hai que facer un paso para que quede marcado o camiño real e que ademais ten que quedar claro de que aí hai que por outro. Entón, dicille, pero si temos unha a 7, 10 metros, da igual, eso lo manda a Xunta, isto mando eu. Hai que marcar ese camiño, se non informo desfavorable, tal, e entonces, claro, te encontras despois que eres alcalde, chegas ali e dices, hostia, pero 2 pasos xuntos, a xente non entende, elevados, a señalización mal, e o da obra non apareceu, abres de expediente e rezando para que non den quiebra e che deixe colgada a obra, e dá desgaste. E do cuartel, pois exactamente igual, son un pouco exigencias dos técnicos e que tampouco, bueno, vostede sabe o que estuvo dun goberno, non se pode facer isto así, isto asá, se non en forma favorable hai que negociar e hai que tragar, porque se non, ao final non faz nada. E son esas cousas que depois é o absurdo, 2 pasos, a xente non o entende. Estamos negociando con carreteras a ver se nos deixa por o paso da línea, porque eu de argumentolle, si en Xuntos, por exemplo, que é a mismo vial, ou en Penisco, que antes era unha vía, era a mesma, podemos, porque non podemos sair do camiño das Rasas? Pois que non. E, bueno, pásanos, manda carreteras. É como se me pregunta usted por que non poden salir os coches para arriba. Porque hai unha raya continua. E aí nós podemos intentar convencelos, pero estamos atados. E 2 pasos é eso. Vas a cambiar, vas a regularizar. O triste é que non se haya feito dun principio ou hayan feito mal. De feito, se se dá conta, non acabaron, porque se está encima. Pero claro, deixas de ir un día a obra, e cando chegas ás 6 da tarde, teñen o paso montado. E mal. E lle armas un Cristo, fale co director de obra, yo non sé nada, a mí mandou o jefe, e ala, pois ahora polo ben. Sí. Una más. Las tarjetas de estacionamiento de minusválidos, me gustaría saber qué pasa con ellos, porque hay algunos afectados que dicen que están retenidas y que lo que le dicen en las dependencias correspondientes, que es de la policía, es que no salen porque no tienen personal para poder hacerlas. ¿Es cierto? ¿Hay alguna pendiente? ¿Cómo está ese tema? Si es... Mire, o tema da policía é notorio, hai unha falla de efectivos, obviamente, 3 vacantes, algunhas baixas, que eu non vou entrar porque están dadas por un facultativo médico, e está mermada a situación, dá un procedimento, regula unha administración autonómica, tamén os prazos son os que son, non se pode, ten un problema de convocatorias e temos un problema de personal, non? E vamos a seguir tendo durante posiblemente 1 ano ou 2, que a mí xa me gustaría que fose menos. Ben é certo que despois hai unha serie de eventos onde hai que facer reforzos e tal, concretamente que a mellor hai unha patrulla de servicio e, claro, van facendo as labores de oficina e as labores de calle. Esa tarxeta que vostede me di, eu xa sei polo que mo di, porque me whatsappeou a interesada, levo unha semana esperando. Entonces me dicía, que levo unha semana esperando por a tarxeta. Eu, a ver, é amiga miña, querolle moito, me levo moi ben con ela, por exemplo, pero digo, joder, tampouco se pode esperar que a administración presentas un escrito e ao día seguinte che dá tarxeta, porque hai que pedirlle a copia da documentación do coche en algún caso, hai que pedirlle o certificado que emite o centro de Torre Cedeira, que ten problemas para utilizar o transporte público, hai que pedirlle unha foto, se cubre todo, se leva a alcaldía para que o alcalde afirme, se lle volva a dar, e unha semana, pois a mellor coincide que está en mínimos, e se dice, nos estamos dando moitas, pero que, claro, e iso, é facer un plan de seguridade por a volta ciclista, e controlar moitas veces eventos, as festas, e entonces
unha tarxeta, pois, ademais que as fai un determinado funcionario, ou funcionaria en este caso, que ten a súa práctica e sabe todo, e moitas veces librache 4 días e dices, esta semana, pois mira, hasta a semana que ven que chega, e a mellor se xuntan 2 ou 3, que non é o caso, e hai unha semana que seguramente se lle dará, se reúne todos os requisitos, porque moitas veces das tarjetas é un mundo. No, sin duda, yo no estoy diciendo que no se dé dentro de la legalidad. Yo estoy ojalá a administración fora eso unha semana, entonces cando moitas veces van ao urbanismo piden un papel calquera que pasan meses, pero todas as administracións hai que ter tamén a época estival, se lle vai a dar, non sei se lle deu xa desde hai 2 días ou 3 que falou comigo. Lo que sí, un ruego al concejal de Medio Ambiente, ya que tiene coche propio y dedicación, para que lleve un control y se dé una vuelta para ver muchos contenedores que están al revés del sentido para poder echar la basura. Muchos están pegados a los muros y con el lado de los talentos. Entonces sí es que hagan una pequeña revisión para poder corregir esos defectos. O concelleiro máis eu creo que soñamos xa cos contenedores, a verdade, digo do bo sentido, entre que son casi 800, entre que a carga lateral ten que porse o contenedor á dereita, non pode ser como antes. Entonces antes collían, perdón, a carga antes era traseira, estaba igual que estuvera un lado e outro, agora teñen que estar á dereita porque o camión colle por aí. Despois non pode estar moi lexo porque o camión non lle dá, despois non pode estar moi cerco porque invada a calzada e o arcén. Despois a tapa abre ao contrario, é dicir, son tan modernos que ao final están pensados pois moitas veces para que botes do contenedor por a parte de atrás. Iso quer dicir que cando tens un muro tens que separalo un pouco, entón hai que cambiar moitas veces as tapas, cambiar o contenedor. Despois volvemos ao de sempre, non? Eu aquí non o quero, a min tapamos caparate e tal, entón levamos con isto 2 meses, se levan cambiados, se buscaron alternativas, se reubican, e hai casos que tamén é certo, tamén hai que dicilo, que moitas veces marcamos o sitio do contenedor estratégicamente onde ten que ir e despois tamén perdemos o control. Quero dicir, non quero botarlle a culpa a nadie, pero despois aos que os coloca, pois moitas veces en vez de colocalos, eu teño fotos aquí mesmo diante da urbanización, pois deixa ao final o contenedor que sale 10 centímetros para fora da acera e ve un coche pega co espello. Tamén temos que darlle un proceso de tiempo aos operarios, porque claro, agora pasaron dun camión antes a un camión que parece unha nave espacial, leva sensores por toda parte, tamén necesita un pouco de tiempo para ir adaptándose a toda a ubicación dos contenedores e tal, pero sí que estamos todos os días. Eu pido calquer cousa, aparte hai un 900 e tal, non se chama, que mo digan, porque temos un problema ali onde vivimos nós, por exemplo, en frente a de Manuel, que os deixan, eu paso por aí todos os días, e se yo dixen a Brais, é que cando alguén vai por ali, agora non pode ir por o arcén, ten que salir a calzada, e casi non hai visibilidade. Entonces hai que avisar aos dos contenedores que por favor os peguen, que teñen sitio para atrás e que os poñan para atrás. Bueno, tamén é certo, e hai que dicilo, que os da empresa están facendo todo un estudio de todo o municipio, porque os contenedores estos se van a ubicar dunha zona, se lle vai a facer unha zona de asfaltado e para colocalos ben. E eso, temos o problema da carretera da Xunta e da Diputación, que temos que mandarlle todo un plano con a ubicación, co que queremos facer, para que nos lo autoricen, porque tampouco podemos chegar á carretera da Diputación ou da Xunta e meter ali a pala e botar un pouco de hormigón, porque non nos deixa o vigilante. Nos deixa, non, me presentáis todo, un mapa, ben, canto queredes, metros, medidas e tal, e para autorizar. E en ese traballo de campo están, por iso en algúns sitios tamén é certo que está un pouco así medio estaramelos aínda. Hai que... Otra pregunta. ¿Van a hacer algún proyecto, porque ahora ya no queda nada, para terminar de hacer la acera hasta Galiña, hasta lo que queda de la Guardia Civil a Galiña? Creo que es un trozo, sí, que prácticamente no queda nada y no, se debería de tener en cuenta.
Nos aí tiñemos un proxecto totalmente integral desde a entrada do cuartel da Guardia Civil hasta Correos, baixando todo por esa calle, ese camiño que hai, recuperábamos todo eso. Iso é unha obra de casi 800.000 euros, que entrábamos dentro de unha línea de subvencións da Diputación, que era dentro dos colexios seguros. Había unha serie de requisitos, tiña que haber unha guardería ou un colegio, tiña que comunicar co núcleo de población, non podíamos pedir ese proxecto en calquer sitio, tiñamos, e o único sitio que encaixaba para poder pedilo era por aí, porque comunicábamos varias cousas. Pedímolo e perdémolo, non chegamos aos puntos necesarios, era concurrencia, temos o proxecto. Entonces, como non o podemos conseguir, dentro do que é o plan Concellos, habilitamos unha pequeniña partida para facer a primeira entrada, entre outras pensando que a Guardia Civil tiña un problema de accesibilidade. Queren cerrar o acuartelamiento para reservar o espacio de aparcamiento e en ese caso incumplía. Entonces, aproveitando a accesibilidade, se levou a cabo esa obra e se fixe a primeira fase. E dunha serie de reinversións da baixa, de obras que nos foron sobrando unhas... Hai unha reinversión da propia obra na que se va a ampliar un tramo máis hasta la zona. E hasta onde chegue. E despois temos o seguinte problema, que a cesión do terreno aquel que temos, que estamos aí para que ceda. Sí. E entonces a idea é chegar hasta a carretera de Chaín e baixar a... pero pouco a pouco. Hai moita obra aínda tamén en marcha que non se pudo ejecutar porque levamos un par de anos de retraso, e así, o que pides hoxe, mentre subvencións e tal, a ejecutas. Falamos da carretera de Seidóns, por exemplo, segunda fase, e outras tantas. E en todas, donde metemos beira rúa e humanizamos, metemos separativos pluviales e fecales, ainda que costa moito máis e non se mira, pero temos que fixos en Emigrante, Plaza Paradela, en todos, porque o problema que tiñamos é que non hai separativos e ao final é un caos. E se está facendo tamén, por eso que do cuartel da Guardia Civil, e agora eu tiña a dúda, no, de a idea era esa, a ver se escapou a alguén, pero é raro que se escape ao arquitecto ou outro, está separado. Que máis? Y una última. El Concello de Gondomar, ante todo por igualdad y en colaboración con la Concejalía de Trabajo, solicitó alguna subvención para la contratación de mujeres de víctimas de violencia de género, en las que sacó la Xunta. Pois me pilla. Non... Ese é un tema que levan as técnicas. Eu sei que había varias líneas dentro desos 20 millóns de euros que daba o Goberno Central, concelleira, cos técnicos, se fixe unha serie de actividades, de cousas. Esta es de la Xunta. E eu, a verdad, non lle podo decir ahora mismo si o que hai aí, así de memoria no... Vale. Más. Sí, pregunte, eu encantado. Ademais hasta me ven ben para porme o día. Nada máis, damos por finalizado entonces. Venga, boas noites.